Pedir disculpas a todos ustedes, compañeros, de información por el retraso, pero he estado hablando con Carlos por la vivienda de los desamparados y creo que era de justicia escuchar las reivindicaciones e intentar buscar soluciones a la situación pues realmente tan preocupante que está pasando. Por eso la demora y por eso la carga. Empezamos entonces el pleno con el primer punto del día, valoración si procede del acta de sesión anterior del día 28 de noviembre de 2011. Hay una observación al acta. La página 11 aparece una carta na página 13, cando fai a referencia ao alcalde aos gastos que hubo de máis nestes últimos anos, as cifras non coinciden na suma total. Entonces, a ver, son na página 20 tamén e na página 35 tamén. Non é importante, pero bueno, son de caña. Gracias. Alguna emenda máis? Non? Entón, con esta inclusión das presidencias de SOE, aprobase por unanimidade. Ben. Punto 2, dación de conta das resolucións da alcaldía do mes de novembro de 2011. Resolucións emitidas pola Alcaldía durante o mes de novembro de 2011. 3 autorizacións de transmisión de licenza municipal de actividades, unha subrogación de licenza municipal de apertura, 2 concesións de licenza municipal de apertura, 2 informes favorables de concesión de licenza municipal de apertura, unha concesión de licenza provisional de actividade, 2 declaracións de caducidade do expediente de solicitude de licenza municipal de apertura, 7 concesións de licenza de primeira ocupación, 3 concesións de licenza de obra maior, unha concesión de modificado de licenza obra maior, unha concesión de licenza para segregación, unha desestimación de recurso de reposición, unha continuación, tramitación de expediente, modificación puntual, plan parcial do Sotero Castriño, 27 concesións de licenza de obra menor, 2 concesións de prórroga de obras, 6 inicios de expedientes sancionadores por infracción de horario peche do local, unha orden de arranxo e seguramento de fachada de inmoble, unha orden de terminación obras recollidas en licenza municipal, unha orden de realización obras para garantir seguridade, unha orden de realización obras para garantir salubridade, unha anulación de resolución, orde de limpeza de baixo, unha anulación de resolución multa coercitiva, 4 ordes de presentación de informe de ditamen de seguridade, 7 incoacións de expedientes de reposición da legalidade urbanística, un arquivo de expediente de orden, presentación, informe, ditamen, unha orden de adecuación obras realizadas, o amparo da louga, unha orden cumprimento e resolución desmontaxe de elementos de edificación, unha orden concesión prazo para legalización obras de muro, unha anulación de resolución, orden de limpeza de baixo, 2 ordes de limpeza total de maleza en predio, unha orden de imposición de sancións por expedientes de tráfico, 2 inicios de oficio de expedientes sancionadores de tráfico, unha autorización para instalación de carpas, 2 aprobacións de gasto de publicación anuncios no BOP, no EDOGA, 2 designacións de encargado en función, Servicio de Desenvolvemento Ambiental, 2 realizacións de trámite de audiencia a entregado municipal por falta de asistencia ao traballo, un recoñecemento e aboamento ou nómina de prestación de servicios en xornada nocturna, un recoñecemento e aboamento ou nómina, gratificación por festivos, un recoñecemento e aboamento ou nómina, prestación de servicios en domingo, un recoñecemento de obrigacións, ordenación, pagamento, aportación, plan de pensións, 2 interposicións de recursos de apelación, unha remisión de expediente ao xulgado contencioso, 5 ordes de sumación de restos, unha aprobación plan de seguridade e saúde de obras, 3 concesións de licenza para tenza de animais perigosos, unha baixa de inscripción no rexistro de animais perigosos, unha inscripción no rexistro de animais perigosos, unha delegación da Presidencia do Consello Local da Muller, 17 ordes de pago de facturas, 3 concesións de fraccionamento de débeda, 2 denegacións de fraccionamento de liquidacións en período executivo, 8 compensacións de débito e crédito, 12 recoñecementos de obrigas e unha incoación de expediente de reintegro de pagos por duplicidade de pago, en total 156. Gracias, secretaria. Continuamos co punto 3, que pasamos a toma de posesión do concelleiro don Ángel Benito Pérez de Orgambide.
Dase conta da recepción no Concello da credencial expedida pola Xunta Electoral Central a favor do concelleiro don Ángel Benito Pérez de Orgambide por estar incluído na lista de candidatos presentada polo Grupo Divil ás eleccións locais de 22 de maio de 2011 en sustitución e por renuncia de don José Luis Rivera Mayo. Asimismo, faise constar que presentou a correspondiente declaración de causas de posible incompatibilidade e actividade, así como a de bens patrimoniais. A continuación, de conformidade co disposto no número 8 do artigo 108 da Lei Orgánica de Réxime Electoral, o señor concelleiro debe tomar posesión e para adquirir a plena condición do cargo debe xurar ou prometer acatamento á Constitución. Prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro, lealtade ao rei, gardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, benvido á corporación, amigo Cholo. Seguimos co punto cuarto, aprobación definitiva se procede da modificación puntual do plan parcial de polígono P6 Trabanca da Viña. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Obras e Servicios en sesión celebrada o día 27 de decembro de 2011 do seguinte teor. Dase conta do informe favorable do Consello da Xerencia de Urbanismo de 29 de novembro de 2011 no que se propón aprobar definitivamente a modificación puntual do plan parcial do polígono P6 de Trabanca da Viña para regular os usos admisibles en base ao documento elaborado e documentación complementaria aportada. Remitir o expediente dilixenciado ao órgano autonómico competente para o seu coñecemento. Non habendo intervencións na Comisión Informativa, sométese o asunto a votación co seguinte resultado. Por unanimidade dos representantes dos grupos políticos municipais, acórdase informar favorable a aprobación definitiva da modificación puntual do plan parcial do polígono P6 de Trabanca da Viña para posibilitar a prestación dos servizos encadrados nos usos deportivo, educativo, asistencial e sociocultural de unha iniciativa privada con carácter de negocio ou mesmo por unha entidade pública sen que se teña que circunscribir estritamente a parcelas dotacionais. Bien, este es un asunto que ya ha venido en otras ocasiones, ya ha pasado varias veces por la Xerencia de Urbanismo y lo único que conlleva es, como decía la secretaria, habilitar más actividades a la parcela de polígono para encuadrar realmente y posibilitar una empresa también poder hacer cursos formativos en la nave que tiene ubicada. Ya ha habido votación favorable en la Xerencia de Urbanismo, veo que en la Comisión Informativa también, por parte del Grupo de Gobierno, no hay más que decir. Si hay alguna intervención por parte de algún grupo, si no pasamos directamente a votación. ¿Alguna intervención? ¿No? ¿Votos a favor de la proposta? Aprobada por unanimidade. Seguimos, entón, a aprobación do punto 5, aprobación se procede da corrección do erro existente na ordenanza número 2 do plan parcial de ordenación do lugar de Tomé Renza Faxilde. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Obras e Servizos en sesión celebrada o día 27 de decembro. Dase conta do informe favorable emitido polo Consello da Xerencia de Urbanismo en sesión celebrada o día 20 de decembro seguinte. Por don Juan José Dono Ríos, en representación de Galaitec SL, en relación co plan de ordenación do lugar de Tomé Renza Faxilde, solicítanse dúas cuestións diferentes que deben ser analizadas por separado. Por un lado, a posibilidade de considerar un erro que na ordenanza número 1 se indique que o retranqueo de 8 metros se refire aos viais exteriores e que na ordenanza número 2 se omita esta referencia, dicindo únicamente que o retranqueo os viais é de 8 metros, o que imposibilita materializar o aproveitamento urbanístico atribuído ás parcelas no plan parcial. E, por outro lado, a posibilidade de entender todas as distancias a viario, exterior, interior e colindantes como mínimas, coa finalidade de mellorar a ordenación prevista.
Con respecto á omisión da palabra exterior na ordenanza número 2 da vivenda illada, ao referirse ao retranqueo de viais, segundo o informe xurídico que figura no expediente, podería considerarse un erro ostensible, manifesto e indiscutible, e, polo tanto, susceptible a súa emenda por a vía do artigo 105.2 da Lei 30/92 de réxime xurídico das administracións públicas e do procedemento administrativo común. Con respecto a que todas as distancias a viario, exterior, interior e colindantes se entendan como mínimas, según o informe xurídico que figura no expediente, non tería encaixe na figura de erro material ou defeito que regula o citado artigo 105.2 da Lei 30/92. A súa vista, o Consello da Xerencia de Urbanismo informa favorable levar a cabo unha corrección de erro no senso de que o retranqueo de 8 metros únicamente se refire ao vial exterior na ordenanza número 2 do Plan Parcial de Ordenación do lugar de Tomé, Renza, Faxilde, e ao mesmo tempo informa desfavorable e non considera erro material que todas as distancias a viario, exterior, interior e colindantes se entendan como mínimas. Non habendo intervención, sometes este asunto a votación na Comisión Informativa co seguinte resultado: os representantes do Grupo Político Municipal do PP informan favorable, os representantes dos grupos políticos municipais do PSDG, PSOE, BNG, Esquerda Unida din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a corrección do erro existente na ordenanza número 2 do Plan Parcial de Ordenación do lugar de Tomé, Renza, tal e como figura no informe do Consello da Xerencia de Urbanismo de 20 de decembro de 2011. Bien, yo creo que ha quedado bastante clara la exposición, todos tienen sus expedientes, el informe y los informes jurídicos respecto a esta modificación. Solo como resumen decir que realmente esto afecta a una organización amplia que está distribuida de diferentes maneras. Una serie de viviendas están adosadas, otras están individualizadas, y realmente en esas parcelas donde se plantean viviendas individualizadas parece que es donde le afecta el planteamiento que se lleva hoy a aprobación. Cierto es que plantean dos casos diferentes, que uno, según los informes jurídicos y técnicos, debería tramitarse a través de una modificación puntual del plan xeral, como BOCO, y esta sí se puede, digamos, aceptar como un error de la actual ordenanza. Es lo que se planteó en la Xerencia de Urbanismo, así hubo dictamen en ese sentido, favorable en ese sentido, y es lo que se trae ahora al Pleno para intentar favorecer, sin hacer ningún tipo de incumplimiento, la primera parte como aceptarla y aprobarla como error, la segunda parte que lleva el trámite correspondiente. Lo que se trae de aquí es precisamente considerar esta primera parte y esta primera parte de la solicitud como error, y eso es lo que se ha planteado en la Comisión Informativa y lo que tiene el apoyo favorable del Grupo de Gobierno. ¿Alguna intervención al respecto? Señor Fajardo. Bueno, a primeira consideración que nos queremos facer é que isto non é un tema menor. Isto é un tema trascendente, porque esta organización non é unha organización calquera. Para dar un exemplo, esta aprobación inicial, a primeira vez que ven a pleno, ven en octubre de 2003, que extrañamente coincide no pleno tamén donde se aproba a tomada, a urbanización da tomada en Carril se aproba no mesmo pleno en que se aproba esta urbanización. E nós naquel momento, xa no 2003, fomos os únicos que nos opuxemos a estas dúas cuestións, os únicos desta corporación, e o planteábamos porque isto era urbanismo á carta. Outros xa estiveron a unha das cuestións. Isto era urbanismo á carta, e plantexábamos que entonces en Vila García, con este modelo de urbanismo, había pois un urbanismo para uns e un urbanismo para outros, e naquel momento nos opuxemos. E mirade se tiñamos razón, que despois, durante moitos anos, esta organización ocupou moitas portadas de prensa por un muro ilegal de 12 metros de altura que facía que asombraba aos veciños que convivían con ese muro. Tanto é así que durante 2 anos o Concello tuvo que estar tratando de sancionar a empresa por incumplir o que hoxe quere enmendar. E ese incumplimento ao final se transforma en unha muralla de 2 niveis, unha sanción de 3.000 euros e ora unha corrección de erro para que poidan materializar a edificabilidade, para que poidan materializar o lucro nun lugar donde posiblemente isto nunca tuvera que haber existido. E, por lo tanto, nos agora interpretamos como erro, porque o informe di que podería ser un erro, non di que sexe un erro. Interpretamos como erro porque é a forma máis fácil para que o promotor saque adiante estas vivendas,
e porque ademais este promotor insiste no Concello que é necesario sacarlo adiante porque xa ten algunhas vendidas e que polo tanto os compradores queren que se solucione o seu problema. Pero cando os veciños tuveron un problema porque estuveron cegados de visión por un muro de 12 metros, tardaron 3 anos en resolverlle o problema aos veciños e a resolución foi unha auténtica chapuza. Entonces eu digo, como é posible que haya estas dúas varas de medir? Cando teñen que resolver un tema de incumprimento flagrante, se lles multa con 3.000 euros a unha organización de chalés de lujo, se lles permite unha aberración de solución, pero ahora sí que asumimos que isto é un erro. Pois o sinto, pero esta organización se opuxo no seu día desde o inicio a esta urbanización. Nos opoñemos a este tipo de urbanismo e nos opoñemos a este tipo de decisións que fan cidadanos de primeira e de segunda, os veciños asolagados polo muro, que quedan asolagados polo muro, e os promotores urbanísticos aos que se lles di que é un erro, o que eu considero que non é un erro, e insisto que os informes técnicos non digan que é un erro, dicen que se podería considerar un erro. E eu entendo que o que se pretende aquí, en definitiva, é facilitar a edificabilidade a unha urbanización que as cesións que lle dá o Concello as fai no centro da urbanización para que en realidade sean cesións de uso exclusivo e excluyente dos propietarios desta urbanización de luxo. Por lo tanto, nós non entra no noso modelo urbanístico, no inicio dixemos que non, e neste momento creemos que non é verdade que sexa un erro e que en realidade o que se trata é de facilitarlle a promoción a un promotor privado. Moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Unha intervención máis. Señora Lorenzo. Grazas. Bueno, en primer lugar, menos mal que están as actas aí, non? Que ainda que falemos do ano 2003, están as actas recollidas por escrito e decir que o BNG votou en contra da urbanización da Tomada. Con respecto ao asunto que nos ocupa, ben, como xa tamén expuxemos no Consello de Excelencia de Urbanismo, onde xa se tratou este tema, decir que nós tamén temos certas dúbidas acerca do trámite que se lle está dando a esta proposta desta promotora. De feito, nos propios informes técnicos se fala de que no seu día se presentou unha modificación puntual deste plan parcial que no propio informe recolle quedou interrumpida. A nós nos gustaría saber o motivo de por que quedou interrumpida aí e isto non se sigue tramitando como modificación puntual de ese plan parcial, que para nós sería pois a vía máis correcta, tendo en conta que a mellora sustancial que esta corrección vai a supoñer en canto ao aproveitamento das parcelas afectadas por ese plan parcial. Por tanto, por razóns de seguridade xurídica e en aras de prudencia, este grupo considera que aprobar esta proposta por esa vía de corrección de erro prevista no artigo 105 da Lei de Procedimento Administrativo, que non nos parece o máis acertado e, por tanto, vai a manter a mesma postura que no Consello de Excelencia, que é a abstención. Moitas grazas. Gracias, señora Lorenzo. Sin ninguna intervención máis, entón pasamos entón a votación. Votos a favor, da proposta de aprobación se procede da corrección de erro na ordenanza número 2 do plan parcial de ordenación do lugar de Tomada. Votos a favor. Votos en contra, abstencións, queda aprobada o punto. Continuamos o punto número 6. Aprobación se procede da adhesión do Concello de García de Arousa á Asociación Galega de Conservatorios Municipais. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Obras e Servizos en sesión celebrada o día 27 de decembro de 2011. Dase conta da proposta da Alcaldía do teor seguinte: a Asociación Galega de Conservatorios de Música Municipais ten entre os seus fins a defensa dos intereses dos centros, así como consensuar e compartir elementos comuns a nivel de solución, razóns polas que esta Alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar como socio na Asociación Galega de Conservatorios Municipais, AGACON, vistos os estatutos da devandita asociación. Segundo, nomear como representante na citada asociación a Concelleira de Educación, dona Rocío Ana Llobo del Río. Terceiro, facultar a Concelleira de Educación, dona Rocío Ana Llobo del Río, para realizar a suscripción no libro de socios da asociación en cantos documentos sexan precisos para o desenvolvemento dos fins expresados.
Non habendo intervención, sométese este asunto a votación na comisión co seguinte resultado. Os representantes dos grupos políticos municipais do PP e BNG informan favorable. Os representantes dos grupos políticos municipais do PSDG, PSOE e Esquerda Unida din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstenense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a adhesión do Concello á Asociación Galega de Conservatorios Municipais. Ten a palabra a Concelleira de Educación, Rocío Allobo. Gracias, alcalde. Bueno, como ya ha explicado la secretaria, lo que consiste la Asociación Galega de Conservatorios Municipales, cuáles son sus fines. Yo lo que sí quiero añadir es que esto al Concello no le cuesta nada, no supone nada. Fuimos invitados por esta asociación a una reunión que se celebró en Melide el 25 de noviembre, donde ya hay 20 concellos que están asociados y donde la problemática, sobre todo, que es la más importante y por la que se realiza esta reunión, son debido a los momentos difíciles que pasan los concellos, los momentos difíciles que pasan también los conservatorios. Aquí se creó una comisión formada por un representante de cada provincia para tratar con todos los órganos supramunicipales la forma de poder financiar a mayores los conservatorios. El Concello de Vilagarcía va a ser representante por parte de la provincia de Pontevedra y también en esta reunión lo que se pretendió crear es la red de conservatorios de grado medio. Pues se parece ser que hay algunos concellos que creen que tienen que crear alguno más, que hacer alguno más, y ya eso es suficientemente amplio. Si mal podemos mantener los que hay, pues peor sería que hubiese más. Entonces eso es por lo que pedimos unirnos a esta asociación para luchar, para poder mantener el conservatorio municipal. Gracias. ¿Alguna intervención máis? Señor Fajardo. Nosotros non nos vamos a opoñer á proposta, pero é unha máis do maquillaxe político deste goberno. O Conservatorio ten un problema tremendo no noso Concello, un problema de medios, de recursos, de instalacións, de convivencia con outras actividades, e fronte á necesidade de decisións políticas que superen esta situación, bueno, tenemos aquí ao pleno para aparentar que estamos preocupados, adherirnos a unha asociación onde vamos a estudiar co conxunto de conservatorios esta saída. Non é verdade que van a facer eso. Aquí o que hai que ter decisión política no Concello para dar pasos de cara a solucionar a situación que ten o noso conservatorio. E tamén facer análise política da decisión no seu momento de facernos cargo de un conservatorio que lastra as nosas contas de unha forma tremenda e que non somos quen de financiar. Eso é así. E en cambio sí que nos ahorta vamos de prepotentes, entre comillas, que non se malinterprete, dicendo os demais concellos que non vayan a facer conservatorios que non poden manter cando nós temos un conservatorio que non podemos manter. Por lo tanto, apliquémonos o conto, é dicir, non podemos decirle a outros que non o fagas, que non o podes manter cando nós temos a situación, non? Entonces, nosotros non nos vamos a opoñer a esta circunstancia, pero para nós isto non é máis que unha maquillaxe da ineficacia sobre as solucións que se teñen que adoptar para o conservatorio, que está nunha situación absolutamente tremenda, insisto, en canto a medios, equipación, donde se están facendo as clases, profesorado, contratación, toda esa cuestión é un tema que temos que tratar. E aquí, pois, se trata de buscar unha saída para que, bueno, pois a ver se outros non o solucionan. Por qué? Porque temos un goberno esquelético en cuanto a decisión política e con moitos concelleiros que non son quenes, en realidade, levan adiante políticas decisivas e son mera correa de transmisión do que digan as dúas cabezas visibles do goberno, que son en definitiva quenes determinan a acción, e os demais pois se determinan ou se limitan a executar o que lle manda estas dúas cabezas visibles. Por lo tanto, veremos máis casos neste pleno de como en realidade falta imaginación política, falta capacidade de xestión, falta ideas, e o único que hai é apariencia. E vostedes son o goberno máis aparente dos últimos tempos, que aparenta que fai moitas cousas, pero despois é que non hai nada detrás deste goberno, absolutamente nada, nin capacidade de xestión, nin ideas, e sobre todo o que non hai é compromiso co programa electoral co que se presentaron a estas eleccións, e falaremos e abondaremos durante deste pleno. Por tanto, nós non nos vamos a opoñer, pero creemos que non hai nada detrás desto, e por certo, as reunións se van a realizar por toda Galicia, por tanto sí que hai coste para este Concello. Digo que quen vai ali se desplazará,
e non pagará do seu bolsillo. Se paga do seu bolsillo, perfecto. Eu me parecería unha iniciativa interesante, sobre todo porque o salario da liberación da persona que vai a representar o Concello sea suficientemente amplio para que pague do seu bolsillo o desplazamento. Señor Fajardo, para que se quede totalmente tranquilo, esta concelleira pagó todo de su bolsillo con su sueldo de concejala liberada. Puede quedarse tranquilísimo. ¿Qué dijo? ¿Alguna intervención máis? Señora Buín. Si, bueno, nos vamos a centrarnos un pouco no que é realmente o tema, non de si asociarnos ou non. A nós nos parece que asociarse, mancomunarse é positivo. Neste caso, como moi ben di a proposta, non vai ter un custe económico, salvo, como decía o compañeiro de Esquerda Unida, os viaxes. Eu aquí discrepo de Juan Fajardo no sentido de que, bueno, pode suceder como o tema da camelia, é dicir, eu veño de ir a unha reunión a Santiago fai, sí, o 11 do 11 foi exactamente ás 11 da mañá. En nombre da Asociación de Veciños na que traballo, para organizar o tema da camelia. A esa reunión estaba tamén invitado Vila García e lamentablemente non asistiu, pero si asistiron pois de moitos concellos que organizan. Entón non creo que o custe económico dos desplazamentos sea un problema como para non aprobar esta proposta, polo tanto nós estamos a favor. Gracias, señora Buín. Alguna señora García San Martín. Gracias, alcalde. Unha pequena intervención. Tamén imos aprobar a inclusión do Conservatorio de Vila García nesta rede, sempre, como decía o compañeiro, sempre positivo asociarse, ainda que, bueno, despois falaremos tamén máis adiante sobre o asociacionismo e o interese que demostra despois o goberno cando tenxe que xestionar o respeto que lle ten o tecido asociativo. Decir que sí, compartimos que agora mesmo a situación do Conservatorio é unha situación complexa, atendendo tamén as dificultades que están pasando todas as administracións. En este sentido, solicitarlle ao Goberno que xestione diante a Xunta de Galicia a posible incorporación do Conservatorio na rede galega, dependente da Consellería. Con isto conseguiríamos pois alixerar un pouco bastante o costo que lle supón hoxe en día ao Conservatorio de Vila García, que por outro lado, evidentemente, podemos estar orgullosos de ter ese servicio para os veciños e vecinas de Vila García, pero intentar buscar fórmulas de financiamento para que deixe de ser tan costoso para o Concello o mantemento deste servicio. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Pasamos entón a votación. Votos a favor desta proposta. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 7. Aprobación. Se procede da adhesión ao convenio de colaboración entre a Axencia Estatal de Administración Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias en materia de intercambio de información tributaria e colaboración na xestión recaudatoria coas entidades locais. Señora Secretaria. Dictamen emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda, Especial de Contas en sesión celebrada o día 27 de decembro. Dase conta do texto íntegro do convenio, as guías e protocolos existentes para a posta en funcionamento do mismo e o informe da Tesourería. A súa vista proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a adhesión ao convenio de colaboración entre a Axencia Estatal de Administración Tributaria e a Federación Galega de Municipios e Provincias en materia de intercambio de información tributaria e colaboración na xestión recaudatoria coas entidades locais. Segundo, facultar ao alcalde presidente para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo. Non habendo intervención, sométese este asunto a votación na comisión con seguinte resultado. Os representantes dos grupos políticos municipais do PP e BNG informan favorable, os representantes dos grupos políticos municipais do PSDG, PSOE, Esquerda Unida din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a adhesión do Concello ao convenio de colaboración entre a Axencia Estatal de Administración Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias en materia de intercambio de información tributaria e colaboración na xestión recaudatoria coas entidades locais. Gracias. Ten a palabra o concelleiro de Facenda, señor Pardal. Boas tardes, gracias. O convenio de colaboración entre a Axencia Estatal
da Administración Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias en materia de intercambio de información tributaria e colaboración na xestión recaudatoria coas entidades locais, asinado no mes de abril do ano 2003, ten por obxecto establecer un marco xeral de colaboración entre as condicións e procedimentos polos que se deba rexer o intercambio de información e colaboración na xestión recaudatoria entre a Agencia Estatal da Administración Tributaria e as entidades locais que se adhiran ao mesmo, preservando en todo caso os dereitos das persoas a que se refira a información. Os obxectivos propostos fruto da colaboración son o poder levar accións que poidan favorecer a actuación do Concello fora do seu territorio, posto que aqueles contribuentes que residan fora, tanto empresas como personas físicas, mediante este convenio se poderá actuar a nivel nacional embargando dereitos de devolución de impostos, subvencións ou calquera outra que lle pudera corresponder cun motivo de calquer impago que se poida producir dentro do Concello. Nada máis. Alguna intervención máis? Señor Fajardo. Facenda, para nós ideolóxicamente é contrario que pensamos, e vou expoñer por qué. Aquí o que se trata é que o Concello de Vilagarcía chegue un acordo coa Facenda estatal e demais para que se un veciño ou non veciño de Vilagarcía unha taxa ou imposto non a paga, se lle poda ir cando a Facenda ten que devolver o IRPF e descontar desa devolución e que lle ingresen directamente ao Concello. Por lo tanto, facilitar algo que parece normal, que todo o mundo pague os seus impostos e que non se escaquee ninguén. Pero nós ideolóxicamente dicimos unha cousa, porque este Estado e este Concello ten tantos mecanismos para recaudar ao veciño que hoxe non paga a tasa do lixo porque a mellor se quedou sin desemprego, pon en marcha tantos mecanismos para cobrarlle unha multa da grúa que non pagou porque se despistou, pon tantos mecanismos para que alguén que se quedou de desemprego non poida pagar unha tasa de cobre por vía de non devolución do IRPF, e non pon ningún só euro para tallar o fraude fiscal das grandes empresas. 23 das 26 empresas máis importantes deste país teñen diñeiro en paraísos fiscais. O grande fraude o fan as multinacionais e as grandes empresas. Aquí non se fai nada. Eso sí, articulamos mecanismos para que aquel veciño que se lle despiste o recibo da tasa do lixo podamos recaudalo canto antes. Por lo tanto, nós, por un criterio político de que aquí sempre pagan os mismos, que o fraude se persigue e se debe perseguir a todo o mundo, pero resulta que en este país solamente se persigue o fraude do autónomo, do pequeno empresario, do traballador, do parado, do pensionista, pero non se persigue o fraude das grandes empresas. E máis, vivimos nun país donde a Casa Real sabía que un deles defraudaba fai 5 anos, se quedaba con diñeiro no peto e o que fixo foi mandalo para Estados Unidos en vez de denunciarlo na comisaría. Bueno, pois as cuestións son as que nós ideolóxicamente nos fan ir en contra desta postura, porque isto que ir incidindo no mesmo. Vamos a perseguir, controlar aos de abaixo e vamos a deixar que os de arriba fagan o que lle dé a gana. O problema fiscal deste país non son os pequenos veciños. O problema fiscal deste país son os paraísos fiscais e como as grandes empresas do IBEX 35 defraudan a facenda pública. Por lo tanto, nós non estamos en contra de que se cobre a todo o mundo os seus impostos, pero queremos que realmente se articulen mecanismos para que todo o mundo pague impostos e que non pague impostos só o pensionista, o parado e o traballador. E nese sentido, para deixar clara a nosa posición ideolóxica, vamos a estar en contra deste acordo. Alguna intervención máis? Non, ben, pasamos entón á votación do punto 7 da aprobación. Se procede a adhesión do convenio de colaboración entre a Agencia Estatal de Administración Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias en materia de intercambio de información tributaria e colaboración na xestión recaudatoria coas entidades locais. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións non hai? Queda aprobada a proposta. Seguimos co seguinte punto número 8. A aprobación se procede da adhesión do acordo de disolución do Consorcio para o Servizo contra Incendios e Salvamento da comarca do Salnés e a súa integración no Consorcio Provincial.
Ditame emitido pola Comisión Informativa de Obras e Servizos en sesión celebrada o día 27 de decembro. Dase conta da proposta da Alcaldía do teor seguinte. Polo Pleno do Consorcio para o Servizo contra Incendios e Salvamento para a Comarca do Salnés, en sesión celebrada con data 22 de setembro de 2011, adotouse acordo de inicio de procedimento para a disolución do Consorcio e a súa integración no Consorcio Provincial. Segundo establecido no artigo 151 en relación co 143 da Lei 597 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, expuxose ao público de bendito acordo mediante a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra de 31 de outubro de 2011. Con datas 4 e 18 de novembro de 2011 foron emitidos os informes favorables pola Deputación Provincial de Pontevedra e pola Dirección Xeral da Administración Local, respectivamente. De acordo co establecido no artigo 143c da devandita Lei da Administración Local de Galicia, o acordo de disolución someterase aos plenos dos concellos consorciados que deberán adoptar o acordo correspondente pola maioría absoluta do número legal de membros que integren a corporación. Téndose previsto que a integración no Consorcio Provincial se produzca con data 1 de xaneiro de 2012, esta Alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: adherirse ao acordo de disolución do Consorcio para o Servizo contra Incendios e Salvamento para a Comarca do Salnés e a súa integración no Consorcio Provincial. Non habendo intervencións, na Comisión sométese o asunto a votación co seguinte resultado: os representantes do Grupo Político Municipal do PP informan favorable, os representantes dos grupos políticos municipais do PSDG, PSOE, BNG, Esquerda Unida din que se manifestarán no Pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a adhesión ao acordo de disolución do Consorcio para o Servizo contra Incendios e Salvamento da Comarca do Salnés e a súa integración no Consorcio Provincial. Muchas gracias, secretaria. Ben, todos sabemos a existencia actual da distribución dos consorcios comarcais de bombeiros, a intención de integrar, reorganizar deste tipo de consorcios aquí na comarca de Salnés. Tamén todos coñecemos que hai un consorcio que está dividido en dúas bases, unha operativa principal en Riadumia e outra subsede aquí en Vilagarcía. Ben, a intención é de cada xeito a intentar mellorar a coordinación e o funcionamento destes consorcios, atendendo tamén a actual situación de crisis económica onde se pensa que esta reestructuración vai abondar en as dúas facetas, non? Digamos, unha primeira de optimización dos recursos económicos e unha segunda de, dentro de eso tamén, a mellora e ampliación das garantías dos diferentes concellos con esta nova distribución dos consorcios provinciais. Hai nese expediente informes tanto da Diputación de Pontevedra como da Administración da Xunta de Galicia, da Administración Xeral, da Administración Local, de forma favorable a esta nova distribución. Penso que García, pois, dentro desa distribución vai sair, pois, beneficiada, a igual que os diferentes concellos da comarca do Salnés, e supoño que realmente xa non teño tanto coñecemento dos restos e funcionamento dos restos dos consorcios que actualmente están operando na provincia de Pontevedra, pero entendo que con esa vontade se fai esta estructuración ten que ser sometida en cada uno dos concellos que están afectados por este consorcio. Se non lembro mal, hoxe tiven por a mañá ainda unha reunión no Consorcio de Bombeiros, somos o penúltimo concello que xa aprobou nos seus correspondentes plenos, que ten que ser por maioría absoluta, se non me equivoco, pois a aprobación, só que me parece que o Concello de Grove, que ao ter o pleno o mes que ven, vai ser o último que se adhiera a esta proposta. Por parte do Goberno local, pensamos que é positiva a iniciación, é positiva a distribución, e por iso, xa na Comisión Informativa, como agora no pleno, vamos a votar favorablemente esta proposta. Alguna intervención dos portavoces dos grupos? Señor Fajardo. Nosotros vamos a votar a favor da proposta, pero queremos facer algunhas puntualizacións. A primeira é que nosotros, estando de acordo en que os consorcios sean provinciais e máis plantexando que deberán ser autonómicos, o que sí que non podemos compartir é que a xestión sexa privada e que ao final sean privatizados servicios tan importantes como os bombeiros. E aquí se genera un feito diferencial ao respecto de outra comarca desta provincia. O Consorcio do Deza é público, íntegramente público, e é precisamente quen
encabeza a oposición a introducilo no Consello Provincial e a privatizalo un alcalde do PP que é Crespo de Lalín. Por tanto, nós estamos de acordo en Consorcio Provincial, pero exiximos que sexa público e ademais exiximos que o xerente deste consorcio sexa unha persona do sector, unha persona das emerxencias, unha persona con certa capacitación ou polo menos coñecemento do que se está falando cando se fala de emerxencias. E resulta que aquí o xerente se toma con criterio, digamos que, de premiar un resultado electoral, porque o xerente do consorcio vai a ser o portavoz do PP na Illa de Arousa, igual que anteriormente o xerente da comarca era o que foi no seu día alcalde do Grove, dixo de serlo, o enchufaron no consorcio de bombeiros e agora volve a ser alcalde. Bueno, estas cousas se recondan moito aquela cousa que había por aí que era o IPESPO, onde iban colocando a xente que non sabía onde colocala hasta que tiña unha liberación política, non? Entón, estas cousas son as que nos fan perder credibilidade sobre estas decisións. Entón, nós estamos de acordo, provincial, sí, público, tamén, e o xerente que sea unha persona do sector, un profesional. E unha pequena reflexión política tamén. Neste país temos un problema. Eu estou de acordo e recibín chamamentos estes días para asinar, e vou asinar para que a perrera comarcal non sexa privatizada. Non parece lóxico, non? Que sea privatizada un sitio onde se van a atender animais. E a reflexión que fai toda a xente é que se o fai unha empresa privada vai a primar o beneficio económico da atención aos animais. E parece lóxico. E hai moita xente movilizándose para eso. E eu digo, temos un problema. Por que non facemos a mesma reflexión para os psiquiátricos públicos ou privados? Por que non facemos a mesma reflexión para os consorcios de bombeiros públicos ou privados? Ou é que a empresa privada vai a intentar non sacar beneficio das emerxencias? Esa é a reflexión. E eu lle digo á cidadanía, de acordo, a perreira pública, pero as miñas emerxencias, a miña seguridade ante un incendio tamén a quero pública. E esa reflexión a fago para que se tome nota e sobre todo para que se entenda que sempre dicen, no, que estos de esquerda non queren todo público. Hombre, aí hai un alcalde pouco sospeitoso de ser de esquerdas, ten coincidencia co alcalde deste concello no gusto pola moda, pero que di que público o seu consorcio quere manter público e quere que continúe público. Bueno, pois nós neste caso dicimos o mesmo que o señor Crespo, queremos que o consorcio provincial sexa público, íntegramente público. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fajardo. Alguna intervención máis, señora Buín? Sí, decía que desde o BNG entendemos que a xestión deste servicio público, como outros tantos, deberá ser en base a un sistema de empresa pública onde estivesen integrados a Xunta, a Diputación e os concellos, pero sempre cunha xestión pública non privada. Aquí, lamentablemente, optouse por outro sistema que fomenta a aparición de chiringuitos, non? No caso que nos ocupa unha empresa como Celta Prix, que curiosamente vende despedir 2 operarios en Porriño e aos poucos días o isto sí, sin dar ningún tipo de explicación, o que levou a xente que traballa no servicio no Sanés a poñerse en folga, e curiosamente poucos días despois contrata para as mismas plazas a 2 persoas que non tiñan superado as probas físicas. Isto é realmente preocupante. Este modelo evidentemente non é o noso. Vostedes teñen a maioría, van sacar adiante, pero desde logo nós non podemos estar a favor da privatización, da mercantilización e do desmantelamento dos servicios públicos básicos. Por eso nos imos abster. Gracias, señora Buín. Señora García. Gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, por aclarar o tema da canceira de Meis, sí que houve unha proposta para xestionar o que foi da Protectora de Animales de Cambados, que precisamente a única empresa que se presentou a ese concurso para xestionar esa canceira, pero é un kit case simplemente para aclararle ao señor Fajardo. Dende logo eu tamén asinei e tamén non entendo esa postura do presidente da Diputación en da Mancomunidade de entregarlle esa xestión agora mesmo a unha empresa privada. Con respecto ao tema do que estamos a debatir ahora mesmo, pois incidir un pouco no que dixeron os meus predecesores no seu turno de intervención.
asistimos á desaparición dun chiringuito que no seu momento serviu de catapulta para o exalcalde do Grove, Miguel Ángel Pérez, e que agora mesmo facémoslo desaparecer, pero ao mesmo tempo seguimos facendo o mesmo uso partidista deste tipo de organismos, colocando o voceiro do Partido Popular no Concello da Illa como xerente, utilizando unha vez máis, como fai o Partido Popular, esta creación de órganos, organillos, chiringuitos e demais, como ben dixo tamén antes o meu predecesor Fajardo, como no seu caso o IPES, pois o organismo que dende que vostede deixou de cobrar desapareceu, non sabemos que facía, nin que fixo, nin nada. Entón, bueno, evidentemente nos compartimos a desaparición deste organismo intermedio, porque, insistimos, o único que facía era servir aí para colocar aos representantes do Partido Popular que estaban na oposición na comarca. Imos aprobar a inclusión no Consorcio Provincial, pero, de logo, tamén defender e abogar para a xestión pública dun servicio tan fundamental como o Servicio de Bombeiros. Mais nada e moitas gracias. Muchas gracias, señora García San Martín. Pasamos a votación, en la que si estamos a falar de creación de chiringuitos, bueno, pues non creo que aquí ningún dos que o dixeron podan falar moi alto na súa labor de xestión nas administracións das que tuveron responsabilidade, pero bueno, eso é un matiz que podíamos facer un longo debate. Entón pasamos a votación. Votos a favor da proposta, votos en contra, abstencións. Queda aprobada a proposta. Ben, seguimos. Vamos a plantexar, xa falado con diferentes grupos. Agora entramos nuns puntos que son todos de índole económico, que van, si os grupos teñen a ben, a producirse un debate conxunto dende o punto número 9, que a aprobación se procede de reconocimiento extrajudicial de créditos, o 10, que a aprobación da modificación da ordenanza fiscal número 2, taxa por recogida de lixo, o número 11, que a aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 3, taxa por licencias de actividades e instalacións, o punto número 12, que a aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 5, taxa do cemiterio municipal, o punto número 13, que a aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 8, taxa por licencias urbanísticas, o punto número 14, que a aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 9, taxa por recollida e retirada de vehículos da vía pública ou terreos adxacentes e almacenaxe dos mesmos. Punto número 15, aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 13, impostos sobre construcións, instalacións e obras. Punto número 16, aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 14, imposto sobre incremento de valor dos terreos de naturaleza urbana. Punto número 17, aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 16, taxa por utilización das instalacións existentes nos mercados deste concello. Punto número 18, aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 20, taxa por ocupación de terreos de uso público con mercaderías, materiais, entullos, valados, grúas e andamios. Punto número 19, aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 21, taxa por ocupación con postos, barracas, casetas de feira, espectáculos ou atraccións localizadas en terreos de uso público e industrias ambulantes e rodaxe cinematográfico. Punto número 20, aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 31, taxa por servicios especiais ou transportes. Punto número 21, aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 32, taxa pola utilización da Escola Municipal de Música. Punto número 22, aprobación se procede do Orzamento Xeral do Concello e da Fundación Pública de Servicios Deportivos Municipais para o exercicio de 2012, no que se incluye a relación de postos de traballo correspondente á amortización de postos, bases de execución e plan de mellora de saneamento económico financiero. Como decía, todos estes puntos, dende o número 9 ao número 22, vanse producir, vanse producir cun debate conxunto donde terá intervención cada un dos grupos políticos e as réplicas correspondentes, e posteriormente, no fin do debate que teñan entre todos os grupos da corporación, producirase a aprobación, se procede punto por punto de cada un deles. Despois se explicará a secretaria no último punto, no número 22, no último punto deste bloque, por
producirase tamén a aprobación separada de diferentes puntos incluídos no mesmo, de acordo? Entón, secretaria, si damos como vas a facer de dictamen de todas as xuntas. Bueno, vou facer un resumen así alixerando un pouco. Os ditames emitidos pola Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas en sesión celebrada o día 27 de decembro de 2011. Con respecto ao recoñecemento extrajudicial de créditos, acordouse aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 2/2011 das facturas comprendidas na relación número 926 por importe de 198.935,66 euros con cargo ás aplicacións orzamentarias do orzamento do exercicio 2011 a favor dos acreedores e contías individualizadas que figuran na citada relación e nos informes de intervención. Con respecto á ordenanza fiscal número 2 da tasa por recollida de lixo, ditaminouse a modificación das tarifas do artigo 6 da ordenanza fiscal número 2 actualmente en vigor, tomando como referencia a tarifa L, clave 12, xa que dos 22.151 recibos dos que consta o padrón fiscal, 19.824 corresponden a este tipo de uso. A tarifa pasaría dos actuais 8 euros mes a 8,52 euros mes e na mesma porcentaxe incrementaríanse o resto das tarifas. Esta ordenanza entraría en vigor a partir do 1 de xullo de 2012. A ordenanza fiscal número 3 da tasa por licenzas de actividades e instalacións introduce unhas modificacións no articulado, pero non introduce ninguna modificación de tarifas e serían de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte á súa publicación. Dase nova redacción os artigos 2, 3, 4, 6 e 9 e o artigo 8 na redacción actual queda suprimido e actualízase para dar cumprimento ás directivas europeas. A ordenanza fiscal número 5 da tasa por cemiterio municipal incrementase un 3,10% e será de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte da súa publicación. A ordenanza fiscal número 8 da tasa por licencias urbanísticas incrementase tamén un 3,10% para o 2012, o tipo impositivo pasa do 0,67% ao 0,69% e engádese no artigo 6 tarifas derivadas da tramitación de instrumentos de planeamento urbanístico e xestión urbanística. Estas tarifas serían de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte á súa publicación. Con respecto á ordenanza fiscal número 9 de tasa por recollida e retirada de vehículos da vía pública ou terreos adxacentes e almacenaxe dos mesmos, se propón tamén un incremento no 3,10% e sería de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte ao da súa publicación. A ordenanza fiscal número 13 do imposto sobre construcións, instalacións e obras, o incremento do 3,10% e un tipo impositivo pasa do 3,03 ao 3,12%. Será de aplicación tamén no ano 2012 a partir do día seguinte á publicación. A ordenanza fiscal número 14, imposto sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana, hai uns porcentaxes actuais, unhas novas porcentaxes e o mesmo ocorre cos tipos. Os novos tipos serán entre 1 e 5 anos, pasa do 23 ao 24, ata 10 anos pasa do 22 ao 23, ata 15 anos pasa do 21 ao 22 e ata 20 anos pasa do 20 ao 21%. Tamén será de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte á súa publicación. A ordenanza fiscal reguladora das instalacións existentes nos mercados deste Concello supón un incremento do 3,10% e sería de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte á súa publicación. A ordenanza fiscal de tasa por ocupación de terreos de uso público con mercadorías, materiais, entullos, valados, grúas e andamios sufre un incremento do 3,10% e sería de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte á súa publicación. A ordenanza fiscal número 21 por ocupación con postos, barracas, casetas de feira, espectáculos ou atraccións localizadas en terreos de uso público e industrias ambulantes e rodaxe cinematográfico supón un incremento dun 3,10% e sería de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte á súa publicación. A ordenanza fiscal número 31 da tasa por servicios especiais ou transportes proponse un incremento do 3,10% e un engadido tamén no artigo 5 proposto polo Servizo Municipal
de xestión de emerxencias e protección civil. Esta ordenanza tamén, as tarifas novas serían de aplicación no ano 2012 a partir do día seguinte á súa publicación. A ordenanza número 32, reguladora do precio público pola utilización da Escola Municipal de Música, supón un incremento dos precios, pasaría a 10 euros mes para a linguaxe musical e para a música en movimento e 15 euros mes nos supostos de ensinanzas instrumentais. E así nas outras asignaturas. Esta ordenanza entraría en vigor para o curso 2012-2013. A postura dos grupos políticos foi nas ordenanzas: os representantes do grupo político municipal do PP informan favorable, os representantes dos grupos políticos municipais do PSDG, PSOE e BNG din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense. Os representantes do grupo político municipal de Esquerda Unida informaron desfavorablemente todas. Con respecto ao orzamento xeral, están desglosados todos os apartados que compoñen a documentación, e a proposta que ven ao pleno sería a seguinte: amortización de 17 postos, prazas do cadro de persoal que se indican na proposta, e ao mesmo tempo declarar a extinguir 7 prazas, postos que se produciría a súa vacante durante o ano 2012. Desta amortización se desprende unha reducción estimada de 616.000 euros, 10,12. No capítulo 1 de gastos de persoal para o ano 2012, así mesmo no momento en que se produzca a vacante por xubilación, procederá a amortización das 7 prazas citadas. O apartado número 2 sería aprobar o cadro de persoal e a plantilla e a relación de postos de traballo do Concello coas súas retribucións que se unen como anexo á proposta. As retribucións mantéñense as fixadas na Lei de Orzamentos do Estado para o ano 2011, establecemos as pagas extraordinarias conforme o disposto na mesma, así como as retribucións do personal laboral conforme o convenio colectivo do persoal ao servicio do Concello e o acordo plenario de equiparación salarial. O punto número 3 conleva a aprobación inicial do orzamento consolidado do Concello e da Fundación para o exercicio 2012, que ascende a cuantía de 24.037.225,03 en gastos e en ingresos a mesma cuantía, no que se inclúe o anexo de inversións referido únicamente aos traballos de redacción da revisión do plan xeral. Así mesmo, aprobase inicialmente as bases de execución do orzamento para o exercicio 2012 xunto co Plan de Saneamento Económico Financiero 2012-2014, no que se inclúen, entre outras, medidas relacionadas coa xestión dos recursos humanos que foron obxecto de negociación coas organizacións sindicais a través da Mesa Xeral de Negociación Conxunta, tal e como consta nas correspondentes actas das sesións celebradas ao efecto. Esta mesma tarde entregouse aos portavoces os cambios que se introduciron en ese apartado, que supoñen unha reducción con respecto ao que estaba no propio plan de saneamento. Mantéñense os mesmos enunciados, pero se reduce a concreción dos mesmos. Por último, expoñer ao público o orzamento xeral do Concello para 2012, previo anuncio no boletín da provincia durante o prazo de 15 días, durante os que os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións ante o pleno. O orzamento considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaran reclamacións. Na comisión acordouse remitir o anexo de personal aos voceiros dos grupos políticos, foi remitido o día seguinte da comisión, e únicamente o señor Fajardo Recouso pregunta se vai haber convocatoria para negociar de novo a súa proposta de orzamento 2012. Non habendo máis intervencións, sométese a votación co seguinte resultado: os representantes do grupo político municipal do PP informan favorable, os representantes dos grupos políticos municipais do PSDG, PSOE e BNG din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense, e o representante do grupo político municipal de Esquerda Unida informa negativamente. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a aprobación do orzamento xeral do Concello e da Fundación para o exercicio 2012, no que se inclúe a relación de postos de traballo coa amortización, bases de execución e plan de mellora e saneamento económico financiero, con esa reducción que se entregou esta mesma tarde aos voceiros. Nada máis. Gracias, señora secretaria. Me permite una pregunta á secretaria, por favor. Primeiro, disculpar por non habela feito na comisión, pero detectei unha cousa que me extrañou ao respecto dos presupostos da Fundación. A interventora delegada di que teñen que ser aprobados previamente no Consello Colexiado competente. Entonces quería preguntar se foron aprobados nese Consello Colexiado
e se non, si pode haber algún problema por non haber sido aprobados previamente. Aquí se nomearon representantes nese... Bueno, se nomearon, pero non chegaron a constituirse. Hai uns estatutos que se van a aprobar hoxe definitivamente, e a partir de aí empezará a nova organización da Fundación. Ao non haber ese trámite, traense directamente ao Concello, pasaron pola Comisión Informativa e traense ao Pleno do Concello, que é o órgano competente para a aprobación. Entonces, pero mentres non se aprobaran os novos, eu entendo que seguirían en vigor os anteriores. Non sei, é unha dúda a mellor xurídica que... Non chegaron a constituirse, por lo tanto non están en vigor a nova corporación. E a culpa de que non se constitúa é... Vale, gracias. Moitas gracias, atendida a su excedencia. Hoxe, último pleno do ano 2011, traemos unha gran cantidade de propostas, de documentos, as máis importantes no que se soe producir ao longo do ano, como é el presupuesto del 2012, el plan de saneamiento que realizamos de una forma, como decíamos, con rigor, por exigencia legal, pero también por rigor y por responsabilidad. La modificación de 12 de las 42 tasas, ordenanzas que hay que fijan tasas y precios, y realmente van a regular y van a condicionar lo que es la acción de gobierno del próximo año, y en el plan de saneamiento que van a condicionar también la acción de gobierno de los próximos 3 años. Y lo traemos en tiempo, no en tiempo y forma legal, como ya dijimos que iba a ser imposible en la toma de posesión, pero sí creo poder decir de forma muy clara que ni los más viejos, o por decirlo de otra forma, antiguos también del Concello, recuerdan un año en donde los presupuestos se hayan aprobado en el propio año que realmente tienen que ir. Yo creo que por las indagaciones que hemos hecho, siempre los presupuestos se aprobaban en el año siguiente, en curso ya y muy adelantado el año de ejecución de los mismos. Nuestro objetivo, cuando accedimos al gobierno, era un objetivo fundamental de poner en orden la situación económica del Concello, evidentemente base fundamental para desarrollar la futura acción política. Hacerlo con rigor, hacerlo con seriedad, hacerlo con responsabilidad e intentar, digamos, ir cumpliendo poco a poco los compromisos que entendíamos en nuestro programa electoral. El primero era, pues, ver realmente esa fotografía, esa radiografía de la situación económica que teníamos en el Concello, para a partir de ahí empezar a plantear y a estructurar el saneamiento económico necesario para hacer una política austera pero responsable, e intentando también satisfacer en la medida posible todas las necesidades de los vilagarcianos. En esa fotografía la conseguimos presentando en tiempo y forma, también yo creo que por primera vez en muchos años, la cuenta general del 2010, que nos dio realmente esa radiografía de la situación económica del Concello. Y a partir de ahí, de esa radiografía, empezamos a elaborar con profunda intensidad, agradeciendo, como ya hicimos en épocas, en momentos anteriores, a los departamentos económicos del Concello, intervención, rentas, tesorería, que han trabajado, tesorería y secretaría, pues muy duro para claramente poder cumplir las exigencias y los compromisos de este gobierno a la hora de plantear y presentar estos documentos. El plan de saneamiento debemos entender que es no solo, como decía antes, una exigencia legal, sino que creo que una intención de compromiso y de responsabilidad de cara a todos los ciudadanos. En estos momentos de crisis, en estos momentos donde hay que optimizar al máximo los recursos económicos, yo creo que realmente deben ser lo más transparente posible esas actuaciones, esas acciones mostradas a los grupos políticos, mostradas a los sindicatos, negociadas también de forma muy intensa con todos, para que esas medidas sean lo más apoyadas posibles, para que también tengan entrada fuerte en lo que es el general de la ciudadanía. Y para comprender el porqué de ese plan y ese presupuesto, debemos conocer el porqué llegamos hasta aquí y cómo estamos en este momento. La situación es difícil, lo presentamos ya en su momento, pero creo que es conveniente poner en antecedentes, en este pleno de hoy, cuál es la situación. Difícil, caracterizada por un fuerte desequilibrio financiero, una ausencia casi total de autofinanciamiento, un creciente endeudamiento con las entidades financieras, lo que anula también la capacidad crediticia de esta institución, y la existencia de una notable deuda fuera del presupuesto pendiente de reconocimiento, que hoy llevamos parte de ello en este pleno.
Como consecuencia de ello, y resumiendo una serie de índices que marcan la situación económica del concello, nos enfrentamos a un coeficiente de endeudamiento del 101%, el ahorro neto negativo de menos 1,7 millones, un remanente líquido de tesorería negativo de 3,8 millones, lo que disminuyó en un 223% desde el año 2009, en 2 años disminuyó un 223%, y unas facturas registradas y pendientes de pago a fecha 2 de diciembre, este mismo mes, de 4,6 millones de euros. Y por último hay que tener en cuenta pues, los gastos de personal que ascendieron del 2010 a 10,7 millones, superando en más de medio millón de euros lo que son los gastos corrientes totales de este concello. Por eso el plan de saneamiento, evidente la necesidad y evidente que tenemos que presentarlo, porque la situación no puede continuar así. Y por ello este gobierno, de una forma coherente, responsable y valiente, asume una serie de compromisos con la corporación, compromisos con la ciudadanía, compromisos que van seguro a crearnos muchísimas tensiones, muchísimos momentos de diálogo, de entendimiento, de concienciación a muchos colectivos que difícilmente van a entender esta reducción del casi 22% del presupuesto en su quehacer diario de sus actividades. Pero es necesario hacerlo. Cuando hablamos en tú a tú con la gente lo entiende. Cuando a lo mejor llega el momento de que le afecta a ellos personalmente lo entiendan menos. Cuando vayamos convenciendo, cuando vayamos explicando que son todas las áreas que afectan al presupuesto, todas aquellas actividades que engloban pues el día a día de Vilagarcía, deportivas, sociales, culturales, de ocio, todas ellas se van a ver afectadas realmente por este plan de saneamiento que va encaminado a intentar sanear y corregir la situación económica del concello. ¿Cómo conseguirlo? Bien, actuando sobre la política personal que decimos lleva el 43,7% del presupuesto total, lo que lleva 10.470.000 euros, el capítulo primero de personal, lo que es la plantilla de trabajadores del concello. 10.470.000 euros. Aplicando, como bien decíamos, propuestas que llevamos y que negociamos con los sindicatos, unas con más aceptación, otras con menos, y que van a reducir el coste de presupuesto en aproximadamente 616.000 euros. Tenemos que abordar e intentar gestionar la estructura de la plantilla para intentar minimizar lo que son el pago de horas extras. Podemos decir, a modo de resumen, que entre el año 2009 y 2010 aproximadamente se han pagado horas extras 800.000 euros en este concello. ¿Eso qué quiere decir? Porque hay muchos servicios de concello que se están prestando a través de esfuerzo y trabajo de los funcionarios del concello, y que nosotros apostamos que con la plantilla a 2 de diciembre de 371 trabajadores prestando servicios en el concello se puedan hacer una serie de trabajos, una serie de turnos, una serie de modificaciones en la plantilla que puedan establecer y continuar prestando servicios sin que sea tan costoso para el concello y que es costoso para todos los ciudadanos además, ¿no? Influir también en políticas de recaudación e inspección, favoreciendo y potenciando estos servicios de forma que podamos tener ingresos haciendo cumplir la legislación, las diferentes legislaciones y normativas que están en marcha. Hacer hincapié en la política económica y financiera, hacer un estudio exhaustivo de todos los servicios y todas las instalaciones que tiene patrimoniales del concello para sacarle el mayor rendimiento posible, favoreciendo el uso en lo más posible a todos los habitantes y a todos los vecinos de Vilagarcía. Pero es cierto que hay aproximadamente 23 casas de cultura en Vilagarcía, hay muchas instalaciones deportivas, hay otras instalaciones culturales que yo creo que realmente están con una posibilidad de un mejor rendimiento, de un mejor uso más racional, que podamos todos disfrutar sin que realmente todo el coste suponga realmente déficit económico y que realmente las arcas del concello cada vez se van viendo más vacías. Incremento de los ingresos a través de la revisión de las ordenanzas fiscales, como aquí vemos también, y otra serie de medidas que creo que también han sido ya valoradas, algunas actualizaciones de ordenanzas. La mayoría de ellas se ciñen solo a la actualización del IPC. Muchas de ellas estaban sin actualizar desde hace varios años, otras requieren, y así adquiriremos el compromiso de una revisión, de continuar con esa comisión de estudio y valoración que se puso en marcha en el mandato anterior para revisar a fondo el contenido de las ordenanzas, pero ahora estamos aplicando sencillamente una actualización
que en los últimos años nos ha producido y ha mermado, digamos, la capacidad de ingresos del Ayuntamiento precisamente por esa congelación, de la que creo todos somos responsables. Antes nosotros en la oposición, otros partidos en el gobierno, pero todos creo que somos responsables a lo mejor de haber optado por esa opción de congelación de impuestos que ahora vemos claramente afecta de una forma muy negativa al concello. Y el presupuesto que llevamos también hoy al Pleno lo hacemos con un concepto diferente. Entendemos que hay dos formas de hacer un presupuesto. Aquel donde gobiernos que fijan los gastos que quieren tener, los gastos que quieren asumir y adecúan los ingresos o equilibran, porque el presupuesto no deja de ser eso, una previsión de ingresos y una previsión de gastos. Y una forma de hacer lo que es, yo voy a decir, voy a gastar y voy a intentar hacer todos los servicios lo más posible siempre a costa del concello y voy aumentando los gastos y tengo que equilibrar los ingresos. Pero a final de año los gastos los voy a hacer, pero los ingresos me van a quedar por aquí, con lo cual voy a empezar a incurrir en déficit. Nosotros, visto la situación y esa radiografía económica, optamos por la segunda forma de elaborar un presupuesto. Vamos a prever, vamos a saber más o menos, fijándonos por los ingresos recaudados el año anterior, qué ingresos vamos a poder recaudar y vamos a fijar los gastos a esos ingresos. Yo creo que es lo que hacen cada uno de ustedes en sus casas. En función de la nómina que tienen, en esa función ustedes gastan. No creo, un mes o un día podemos gastar por encima de nuestras posibilidades. Durante 4 años estamos seguros que no. Y esa es la forma, la mentira idea que tiene este gobierno de hacer y de elaborar este presupuesto. Habrá errores y habrá aciertos, habrá partidas que puedan ser mejorables y criterios para apostar en ellos y para intentar modificarlos siempre con la idea de la mejora. Pero entendemos que la situación actual lleva a esa situación. Tenemos, y queremos mostrarle esta fotografía del presupuesto actual que presentamos. Esta tarta, que se llamaba así, estos diagramas, presenta lo que decía antes, el personal del concello, el 43,7%, 10.470.000 euros. Los servicios básicos que estamos obligados los ayuntamientos de más de 20.000 habitantes como Villagarcía a servir por ley a los diferentes ciudadanos, el 34,2% que llevan 8.204.000 euros. Esta otra triangulito de la tarta es la obligación que tenemos de hacer frente a los préstamos en su parte principal y a los intereses generados por los mismos, y nos lleva un 11,8% del presupuesto, 2.816.000 euros. Y este amarillo es lo que nos queda para todo el resto de los servicios que el ayuntamiento presta a sus ciudadanos. 2.400.000 euros, el 10%. ¿Y esto qué tenemos que hacer? Digamos, bueno, ¿cuál es el resto? Los servicios básicos son, pues, alumbrado, pues es saneamiento, son servicios sociales, es deporte, es emergencias, es protección civil. Pero nos queda por atender cultura, juventud, industria, comercio, turismo, empleo, mayores, igualdad. Todo eso, señores, y señoras, con este triangulito de la tarta. Solo a modo de ejemplo, para el año 2012 planteamos 2.473.000 euros para todas estas actividades. En el presupuesto último aprobado, solo en el capítulo de cultura había 1.395.000 euros. Con lo cual, si seguimos manteniendo esos importes, tendríamos aproximadamente 1 millón de euros para 7 u 8 áreas tan importantes como industria, turismo, comercio, empleo, juventud, mayores, igualdad, etc. Eso es la situación actual, ese es el criterio del actual gobierno. Austeridad, responsabilidad, coherencia, valentía, porque realmente sabemos que pocos, y después en las posiciones que dan mis compañeros, pocos ayuntamientos afrontan este plan. Y lo tenemos que afrontar porque tenemos una diferencia con el resto de los ayuntamientos. La mayoría de los ayuntamientos afrontamos una crisis, y el resto de administraciones también, diputaciones, comunidades autónomas, gobierno central. La crisis está en todos los lugares y en todos los concellos y en todos los hogares. La diferencia que tiene Villagarcía respecto a otros ayuntamientos es que tiene una deuda negativa que arrastra muy grande. La mayoría de los ayuntamientos que hemos consultado y hemos consultado sus cuentas han cerrado los años anteriores con saldo positivo. Y el concello de Villagarcía ha cerrado el año anterior con un saldo negativo de casi 4 millones de euros. Y ahí está la diferencia. Tenemos que ajustar mucho, ajustar todo, implicar a toda la ciudadanía, apoyarnos todos
para intentar hacer las mismas cosas con mucho menos recursos. Eso, señores, es trabajo de todos. Nosotros, 21, somos los representantes de todos ustedes. Nosotros optamos por esta propuesta, una propuesta a un plan de saneamiento, a unos orzamentos y a una revisión de ordenanzas que quieren corregir la situación económica del concello. Situación heredada, cierto. Situación a la que tenemos que buscarle solución a nosotros, cierto, entre los 21. Y espero por ello que los grupos aquí presentes opten por apoyar este plan de saneamiento, estos presupuestos, como medida de responsabilidad, de coherencia respecto a lo que ellos mismos han gestionado y que ahora mismo todos tenemos que sacar adelante. Muchas gracias y le paso la palabra al concejal de Hacienda, señor Pardal. Muchas gracias. En primer lugar, expondremos el tema del expediente de reconocimiento extrajudicial de crédito, el primer punto que teníamos, en donde se presenta un expediente por importe de 198.935,66 euros, que se compone de 93 facturas y el 62% representan facturas de colaboración cultural con la Fundación CaixaNova y que suman un importe de 124.000, y el resto son facturas diversas que, o bien debido a que provienen de expedientes de gastos de ejercicios anteriores y que se recibieron durante el año 2011, o bien porque provienen de expedientes de gastos realizados en los ejercicios entre el 2008 y el 2010 y que no estaban conformados por los servicios municipales correspondientes por diversos motivos y estaban sin tramitarse, siendo imposible, por lo tanto, la aplicación al orzamento correspondiente. Por lo tanto, voy a falar en galego. O expediente que se trae espérase que se poida aprobar por este pleno para poder recoñecer este crédito extrajudicial. En canto aos orzamentos, para non afondar demasiado nos antecedentes, o alcalde acaba de expoñelos dunha forma resumida, e quizás non vale a pena afondar demasiado, é algo coñecido por todos, creo eu, en canto á situación do remanente de tesorería, en canto ao resultado do orzamento foi negativo en 1.354.000 euros, o déficit orzamentario que tamén foi negativo en 1.413.000, que tamén había sido negativo nos dous últimos exercicios anteriores de igual forma, que o aforro neto tamén é negativo en 1.700.000 euros, tendo en conta a anualidade teórica de amortización dos préstamos, é que actualmente, se collemos o período entre enero do ano 2011 a xuño deste mesmo ano, situamos o aforro neto en 2.800.000 euros, o cual sitúa o porcentaxe en un 12% negativo. O volumen de endeudamento, que no seu momento se fixou no 101%, é dicir, cando se presentou o expediente de ICO era a cifra a que se alcanzaba, unha vez que se fixe unha amortización parcial do expediente ICO, deuse reducido o volumen de endeudamento ao 90%, ao 90,2%, que actualmente é o que temos. E ademais deso, hai que subliñar a existencia de facturas recoñecidas, de facturas que están recoñecidas pendentes de pagamento por un importe de 4.600.000 euros aproximadamente a data de principios deste mes de diciembre, ademais de 1.600.000 euros en facturas pendentes de recoñecemento, dos cales pois anteriormente citábamos o expediente de recoñecemento extrajudicial por un valor de casi 200.000 euros, non? Polo exposto, o orzamento para o ano 2012 deberase aceptarse de que esta situación enmárcase dentro dun plan de saneamento e reequilibrio a 3 anos,
o cual se presenta de forma conxunta a fin de acadar os obxectivos de aforro neto positivo, estabilidade orzamentaria, diminución do coeficiente de endeudamento, situando ao final do período que ahora mesmo se plantea a 3 anos, é dicir, no ano 2014, en torno ao 80%, a disminución progresiva do remanente líquido de tesorería negativo para gastos xerais, que fará posible que pouco a pouco as facturas pendentes de pagamento se poidan ir regularizando. Entonces, desta maneira, os orzamentos aquí presentados foron elaborados tendo en conta os seguintes aspectos. Por un lado, a previsión dos dereitos a liquidar para o exercicio 2012, como antes tamén mencionaba o alcalde, os compromisos de achegas de outras administracións públicas, institucións e empresas, a valoración do cadro do persoal, os compromisos adquiridos con terceiros, a cuantificación das necesidades de bens correntes e servicios e a valoración da carga financeira para o exercicio 2012. Establecendo unha comparativa xeral entre o orzamento que se presenta e do ano 2009, podes apreciar que o orzamento de gastos sofre unha variación dun 20,5%, pasado de 30.143.000 euros a 23.964.000 euros. Entrando xa en un detalle por capítulo de gasto, diremos que no capítulo 1, os gastos de personal, que representan un 42,9% do orzamento de gastos e ascenden a cuantía de 10.290.500, prodúcese unha reducción neste capítulo de 1.447.434,10, que representa un 13,8% con respecto ao orzamento do ano 2009, debido fundamentalmente ás medidas xa tomadas con motivo do Real Decreto 8/2010 de 20 de maio, no que se establece unha reducción da masa salarial do sector público nun 5% de media nos empregados públicos e da amortización de 24 prazas no cadro de persoal, das cales 17 están vacantes na actualidade e quedan 7 que quedarán vacantes ao longo do ano 2012 con motivo de xubilación de diversas persoas. Polo tanto, as medidas que se pretenden adoptar con respecto ao persoal non levan consigo o despedimento de ningún membro nin a reducción da xornada. A amortización das 17 plazas propostas supón unha reducción no capítulo 1 de 510.000 euros e as 7 plazas que poderán quedar vacantes ao longo do ano por xubilación supoñen unha reducción engadida de 106.000 euros, o cual sumaría un total de 616.000 euros por este motivo. Noutro orden de actuacións, prodúcese unha disminución considerable nas gratificacións dos funcionarios e nas horas extra do persoal laboral con respecto ao orzamento 2009 na cuantía de 94.452 euros, que representa un 46,5% menos, ademais de suprimir as bolsas para facer fronte aos custos de contratación de funcionarios por acumulación de tarefas e para cubrir necesidades urxentes e inaprazables de persoal. En canto a capítulo 2, gastos en bens correntes e servicios, a cuantía consignada no orzamento 2012 para este tipo de gastos é de 8.892.268 euros e representa o 37,1% do orzamento, e redúcese en 1.173.270 euros, o que representa unha minoración do 11,66% con respecto ao orzamento do 2009. Se o capítulo 2 representa un 37,1% do orzamento, como decía anteriormente, para gastos, os gastos fixos e de obrigado prestación representan un 34,2% de todo o orzamento, é dicir, representan o 90% de todo o capítulo 2. Destaca o incremento con respecto ao orzamento do ano 2009 do crédito a sectores básicos para a ciudadanía, como servicios sociais, nos que se produce un incremento do 31,4% con respecto ao orzamento do ano 2009, facéndose unha previsión inicial de 553.352 euros
frente aos 421.190 consignados no orzamento do ano 2009. Creas, ademais, un grupo de programa específico, o 321, denominado Educación Escolar, dotando de 392.842 euros, no que se incluen os gastos de mantemento e funcionamento das instalacións da Escola Infantil de Carril, da Liña Azul e da Escola Infantil Municipal. En canto aos alugueres, non se dota crédito algún para as oficinas do ARI, cuya cuantía ascendía a 28.320 euros ao ano, xa que se trata de optimizar o patrimonio municipal e desta maneira impulsar a utilización dos locales de titularidade municipal en lugar de pagar alugueres. Dentro deste capítulo de gastos se reduce ao mínimo determinados gastos que podemos denominar voluntarios, como festexos, protocolos, publicidade, etc. No capítulo terceiro de gastos financieros, os gastos financieros recollidos neste capítulo refírense ás consignacións de xuros, gastos e comisións dos préstamos contratados polo Concello. Representan 1,7% do orzamento e diminúen en 366.209,22 euros, que representan o 48,1% con respecto ao último orzamento aprobado. É dicir, representan unha minoración do 48,1%. Toda vez que a medida de amortizar dous préstamos por importe de 560.263,12 euros foi aprobada no pleno do 28 de novembro deste ano, se conseguiu diminuir a carga financeira para o exercicio 2012 por importe de 315.195 euros, ademais de reducir os gastos financeiros para os exercicios 2013 e 2014 na cuantía de 303.495 euros. En canto ao capítulo cuarto de gastos, transferencias correntes, dicir que este capítulo representa o 7,1% do orzamento de gastos e diminúe con respecto ao último orzamento aprobado en 356.301,64 euros, o que representa o 17,23%, unha disminución do 17,23%. Neste capítulo inclúese os créditos por achegas do Concello a diversos axentes receptores, sendo o seu destino operacións correntes. No capítulo cuarto recóllense as subvencións nominativas que se detallan nas bases de execución do orzamento para o exercicio 2012, diminuindo con respecto ao 2009 nun 48% e alcanzando a cifra de 185.600 euros. Tamén se recolle nas bases de execución dos orzamentos a distribución de 7.875 euros en concepto de subvencións en especie para cada unha das parroquias do Concello, coa finalidade de financiar as comisións de festas, as actuacións de grupo de gaitas, coros, etc. Dentro deste capítulo se recolle a transferencia á Fundación Pública de Servicios Deportivos Municipais por un importe de 980.000 euros, experimentando unha disminución con respecto ao último orzamento aprobado de 34.594 euros, é dicir, unha disminución do 3,4%. Dentro deste capítulo tamén se encontran as axudas de lactancia infantil, emerxencias sociais e as axudas aos nenos da Escola Infantil Municipal, manténdose as axudas. En canto ao capítulo sexto, inversións patrimoniais, dicir que representan o 0,3% do orzamento total de gastos por ano 2012, diminúen en 3.302.265,04 euros, o que supón unha disminución do 97,82% con respecto ao orzamento do ano 2009. Dada a situación económica actual do Concello e o número de obras pendentes de rematar, algunhas financiadas ao 100% polo Estado e outras financiadas parcialmente como Arousa 21, na que xa están na súa fase final de execución e forman parte da anexo de inversión de exercicios anteriores. As obras en fase de execución correspondentes á luz salgada non se consignan no anexo de investimentos por ano 2012, pois este proxecto xa foi financiado cun préstamo que xa foi tamén ingresado e que tamén formou parte
do anexo de inversións de exercicios anteriores. A cantidade consignada neste capítulo é de 73.429,05 euros, que comprende únicamente a obra plurianual Plan Xeral de Ordenación Urbana Municipal, o cal figura no anexo de investimentos para o ano 2012. En canto ao capítulo octavo, transferencias de capital, é dicir que representa o 0,1% do orzamento para 2012, que disminúe en 54.000 euros e representa unha reducción do 64,29% con respecto ao ano 2009. A cuantía consignada neste capítulo é de 30.000 euros e ven a complementar a cantidade consignada no capítulo cuarto de gasto, que por un importe de 85.900 euros correspondentes á axuda de emerxencia para gastos correntes, sendo consignada neste capítulo octavo destinada únicamente para o pago de hipoteca. No capítulo de activos financieros, dicir que representa o 0,6% do orzamento para este ano 2012 e non sofre ningún tipo de variación con respecto ao último aprobado. Os activos financieros están constituídos por anticipos ao persoal, constitución de depósitos, de fianzas e de adquisicións de accións. A cantidade consignada, como dixen, segue sendo exactamente a mesma. En canto ao capítulo 9, pasivos financeiros, indicar que representan o 10,1% do presuposto para o ano 2012, que se incrementa na cuantía de 720.151 euros, que representa un incremento do 42,37% máis que o orzamento do ano 2009. Decir que neste capítulo 9 recóllese o crédito de gastos para a amortización do capital da débeda. Hai que ter en conta neste capítulo un feito moi importante, como é o caso do préstamo concertado con la Caixa en relación ao proxecto Luz Salgada, o cal foi concertado o 25 de maio do 2006 con un período de carencia de 60 anos, que dito período de carencia finalizou o 25 de maio deste ano 2011. Non, 60 meses, non 60 anos, perdonad. Son 60 meses de carencia, son 5 anos de carencia os que tiña o préstamo. Finalizou o 25 de maio deste ano 2011 e que a partir de xuño deste ano 2011 digamos que habrá que amortizar capital nunha cuantía de 50.000 euros mensuais, o cual representa unha cuantía anual de en torno aos 600.000 euros, o que supón que estes 600.000 euros con respecto á cantidade que se incrementa este capítulo sexa xa o 83% do incremento que se produce. En canto ao orzamento de ingresos, decir que este sofre unha variación de igual maneira que o de gastos do 20,5%, pasando de 30.143.934,09 a 23.964.605,03 do orzamento para o ano 2012, e que supón a reducción dos ingresos de 6.179.329,06 euros. O capítulo 1 de impostos indirectos supón o 34,8% do orzamento de ingresos para o ano 2012 e diminúe en 85.332,45 euros con respecto ao último aprobado, e representa unha diminución do 1,02%. Dentro deste capítulo encuádrase o imposto de ben inmobles, imposto de actividades económicas, imposto de vehículos de tracción mecánica e o incremento do valor dos terrenos de naturaleza urbana. O imposto de bens inmobles, a previsión é de novas altas no padrón derivadas de novas altas de inmobles, rehabilitación con ampliación destes que viñan tributando dunha maneira irregular por falta das declaracións ás que a lei obriga e que poñen de manifesto a situación axustada á lei do inmoble, o imposto sobre actividades empresariais, o número de novas altas no padrón municipal tamén fai que se incremente a previsión de ingresos para o exercicio 2012, en canto
o imposto de vehículos de tracción mecánica e do imposto por incremento do valor de terreos de natureza urbana, a previsión de ingresos por esta vía vense reducidos, a pesar de que se prevé incrementar a tasa que antes citaba a secretaria. En canto ao capítulo 2 de ingresos, impostos indirectos, dicir que representan o 3,7% do orzamento de ingresos para o exercicio 2012, que diminúe na cuantía de 974.577,42 euros, que supón unha diminución do 52,68% menos con respecto ao último aprobado, que os ingresos encadrados neste capítulo proveñen fundamentalmente do imposto sobre construcións, instalacións e obras, o ICIO, e da inspección do propio ICIO. O ICIO prevese que diminúa por motivo da crise económica de forma moi considerable por ano 2012, de forma que se reduce nun 84,4% con respecto ao orzamento do ano 2009. Nembargantes, prevese tamén a actualización deste citado imposto dentro das tasas que se levan hoxe tamén ao pleno. No capítulo 3, tasas e outros ingresos, manifestar que representan o 26,1% do orzamento de ingresos para o 2012 e que se incrementa en 301.672,11 euros, é dicir, un 5,6% con respecto ao orzamento inicial do ano 2009, que este capítulo 3 adquire un peso maior neste orzamento frente ao detrimento que sofren os outros capítulos, pois mentres no ano 2009 representaba o 19,79% do orzamento, pasa agora a representar un 26,1%. Como medida para o exercicio 2012 contempla a actualización das tasas que anteriormente se citaba e que ahora non vou a volver outra vez a repetir, porque xa foron expostas. Inclúese un novo concepto de ingreso derivado da inspección de tributos que afecta a tasa por expedición de licencias urbanísticas e supón que a inspección dun 1,5% do volumen de facturación de empresas suministradoras se vai a encadrar na que se ven a denominar inspección, ocupación, subsolo, uso público. Abres unha conta nova precisamente para encuadrar os ingresos que proveñan desta medida. Se introduce un incremento da tasa de lixo para o ano 2012, que tamén antes se exponía a secretaria, que non vou volver a repetir, é decir que tamén que por parte do Servicio de Recaudación do propio Concello se prevé unha maior previsión dos ingresos debido ao esforzo que se vai a facer en este sentido, tanto en sanción de tráfico, de recargas por constexemento, como recargas executivas. En canto ao precio da Escola de Música, incrementarase tamén de sair adiante a reforma que hoxe se trae tamén a este pleno, pasando así ao capítulo 4 de transferencias correntes, dicir que representa o 34,3% do orzamento de ingresos para o ano 2012, que diminúe con respecto ao ano 2009 en 1.736.490 euros e que representa unha disminución do 17,43%. A estimación de ingresos das transferencias a recibir por parte de outras administracións está basada nas cuantías xa concedidas ou ben en cantidades similares a recibidas no exercicio pasado, e fundamentalmente a reducción que se produce provén por un lado do Fondo de Cooperación Local, que pasa de 1.165.803 euros recibidos no ano 2010 a 1.051.353 euros que se prevé recibir no ano 2012, o que representa unha reducción do 9,7%, e se temos en conta con respecto ao ano 2009, que é o último orzamento aprobado, supondría unha reducción do 20,8%. Por outro lado, a participación nos impostos do Estado pasa de 6.800.000 euros a 5.931.531 euros, é dicir, redúcese esta aportación en un 12,8%.
Pasando ao capítulo cuarto de ingresos, que son ingresos patrimoniais, decir que representan o 0,24% do orzamento de ingresos para o ano 2012, que diminúe en un 86,43%, é dicir, en 367.326,82 euros con respecto ao último exercicio aprobado. Os ingresos patrimoniais teñen o seu origen nos xuros por contas correntes, rendas de inmobles e outros canos por concesións de bens e servicios municipais. En canto ao capítulo sétimo, transferencias de capital, decir que representan no orzamento de ingresos para o ano 2012 o 0,2%, que se reduce con respecto ao ano 2009 en 1.424.276 euros, é dicir, unha reducción do 96,38%, polo que as obras recollidas no anexo de inversións para o ano 2012 son, como se citaba antes, o Plan Xeral de Ordenación Municipal, dotándose a subvención da Xunta de Galicia para o financiamento deste. En canto ao capítulo 8 de activos financieros, decir que representa o 0,6% do orzamento, que non sufre ningún tipo de variación con respecto ao ano 2009, e nel se recolle a estimación de reintegro de anticipos a personal. No capítulo 9, pasivos financieros, non se consigna ningún tipo de cantidade orzamentaria, xa que non se prevé acudir a endevedamento, xa que o actual está moi por enriba do coeficiente do 75% imposto pola lei, e precisamente unha das medidas incluídas no plan de saneamento vai encaminhada a pasar este porcentaxe de endeudamento do 90,2% actual hasta alcanzar o 80% no exercicio 2014. En canto ao anexo de inversións, facer un pequeno resumen, simplemente dicir que se trata solamente das inversións correspondentes ao Plan Xeral de Ordenación Urbana, que é unha obra plurianual, que o que se consigna no orzamento precisamente é o correspondente ao exercicio 2012, e que son financiados con recursos afectados procedentes de subvencións da Xunta na cuantía de 53.420,40 euros. Por outro lado, en relación ás bases de execución do presupuesto, indicar que as modificacións que se producen son as seguintes. Na base cuarta establecese unha nova estrutura orzamentaria aprobada pola orden 3.565/2008 de 3 de decembro, establecendo unha clasificación por programa a nivel de grupo de programa e unha clasificación económica a nivel de concepto ou subconcepto. A base número 11 modifícase incluindo un novo concepto de ingreso que se citaba antes cando se expoñía o que é o orzamento, denominado inspección a ocupación subsolo de uso público, con motivo do que supón a inspección do 1,5% do volumen de facturación de empresas suministradoras. En canto á base número 20, que regula en relación coa xestión dos vales de compra, digamos que se regula non permitindo o fraccionamiento dunha compra en varios vales por un importe inferior a 150 euros. Introdúcese a base 22 bis, ao abeiro da Lei 15/2010 de 5 de xullo, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Se reformula a base número 27, actos de xestión relativos aos ingresos, en relación ao trámite para a devolución de avais e fianzas, o cal en primeiro lugar terá que dirixirse aos departamentos de contratación ou urbanismo para que se emita informe e despois se siga co procedimento en outras instancias. No capítulo terceiro inclúese a base 31 bis sobre a implantación da fiscalización limitada previa nos expedientes de gasto, así como no capítulo segundo da base 26 en relación coa fiscalización previa en dereitos de ingreso, o cal dá cumprimento ao acordo plenario de data 25 de maio do ano 2009.
Se modifica tamén a base 35 referente ao aplazamento e fraccionamento de débedas, establecéndose as condicións en canto a garantías para aprazamento ou fraccionamento, así como os criterios de apreciación da capacidade económica do obrigado ao pago aos prazos de fraccionamento máximos en base á cuantía, así como a cuantía mínima para determinar o fraccionamento. Se recolle na base 38 as directrices do Real Decreto 8/2010 de 20 de maio en canto ás retribucións do personal funcionario, no que sinala a Lei 39/2010 de Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2011, en donde se aplica a reducción do 5% que xa foi aplicada tamén neste exercicio pasado. Se modifica a base número 41, incremento de retribucións do persoal, adaptando a nova lei orzamentaria o complemento específico. Modifícase a base 43, gastos de locomoción, dietas e indemnizacións por racións de servicio regularánse de forma xeral polo establecido no Real Decreto 462/202 de 24 de maio. E modifícase a base 45, axudas e subvencións públicas en relación ao orzamento de 2009 en canto á nova relación de subvencións nominativas, así como se introducen subvencións nominativas en especie ás agrupacións culturais e veciñais das parroquias pola organización de festas parroquiais mediante a contratación de actuacións culturales, musicales ou artísticas. Pasando xa ao plan de saneamento financiero, dicir que como consecuencia da situación de partida na que nos encontramos, en donde se volve a incidir no mesmo que pasaba co tema do orzamento, o forte desequilibrio financiero, a ausencia de autofinanciación, o crecente endeudamento, o remanente líquido de tesorería, a existencia de débeda fora do orzamento. En consecuencia, como consecuencia de todos estos parámetros, é necesario a redacción dun plan de mellora para poder aplicarse dentro e realizarse durante os próximos 3 anos, con medidas correctoras que deberán interactuar en 3 ámbitos diferentes. Por unha parte na xestión dos recursos humanos, por outra parte na inspección e na recaudación municipal e por outro lado no ámbito financiero e orzamentario. O diseño do plan de saneamento faise seguindo os seguintes aspectos: por un lado os obxectivos do plan, por outro lado as medidas concretas a adoptar e por outro lado o escenario que se obtendría de aplicar estas medidas. Os obxectivos do plan de mellora e saneamento son os seguintes: por un lado a recuperación do aforro neto negativo, situando no ano 2014 no 0% dos recursos ordinarios liquidados. En segundo lugar, a disminución do endeudamento a longo plazo con entidades financieras, situando no ano 2014 no 80%, a reducción do déficit de forma progresiva, pasando a unha situación de superávit no ano 2014 do 10,5%. En cuarto lugar, a reducción do remanente líquido de tesorería negativo para gastos xerais, de maneira que finalizado o exercicio 2014 se sanee al menos nun 25%, ao que agora mesmo existe, é dicir, ao que agora mesmo nos encontramos antes de poñer en marcha o plan. Para acadar estes obxectivos que nos fixamos, debemos de tomar varias medidas correctoras. Por un lado, as relacionadas coa xestión dos recursos humanos, como se falaba antes, co tema da amortización das plazas. Por outro lado, a realización dunha auditoría de recursos humanos da entidade local. Por outro lado, unha reestruturación dos diferentes departamentos do Concello, reducción ao mínimo de horas extraordinarias, non acudir a contratacións temporais de persoal agás en casos
foi motivados e de urxencia, e unha organización xeral dos recursos humanos. Por outro lado, nas relacionadas con medidas de carácter financiero, dicir que unha boa parte, digamos, como consecuencia da amortización realizada por dos dous préstamos do BBV, digamos que se conseguiu unha reducción importante, digamos que daqui ao ano 2014 se podría de alguna maneira amortizar 300.000 euros máis no ano 2013-2014, digamos que eso en sí xa sería unha medida, ademais da propia amortización natural que se vai ir producindo dos préstamos que xa agora mesmo existen, pois iría reducíndose hasta cadar a cuantía que se estima de 80%. Por outro lado, habría un recorte dos gastos en bens e servicios correntes que influirían ou que tendrían que incidir sobre a reducción na facturación en concepto da telefonía móvil, da luz, do gas, dos carburantes, reducción do número de subvencións ás diferentes asociacións e entidades culturais, optimización do patrimonio, aplicación dunha política de austeridade no gasto, establecer un control sobre as compras, creando unha central de compras, modificación dos contratos por prestación de servicios en aqueles casos que sexa posible para buscar unha reducción de entre un 10 e un 15% al menos, mellorar a fiscalización dos servicios prestados polas diferentes empresas concesionarias, reducir ao mínimo os gastos en kilometraxes, dietas, etc., e reducción ou eliminación de gastos que se poden obviar. En canto ás medidas para incrementar os ingresos, en canto aos capítulos 1, 2 e 3 propónse unha subida do imposto por incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana e do resto das tasas que hoxe traemos a este pleno. En canto ás transferencias correntes, realización de xestións para intentar obter das entidades públicas outorgantes as máximas subvencións posibles con destino a financiación de gastos correntes da entidade local. A efectos de facer un seguimento e avaliación deste plan de seguimento, crearase unha comisión técnica de seguimento dentro da área económica financiera do Concello, baixo a presidencia do concelleiro responsable da área de Economía e Facenda, a cal estará formada pola tesoreira municipal, pola interventora municipal, polo técnico de rentas, polo técnico de administración financiera e polo recaudador ou recaudadora municipal. Teránse en conta para a evaluación deste seguimento, por un lado, o aforro neto a 31 de diciembre do exercicio anterior, o coeficiente de endeudamento a longo plazo a 31 de diciembre tamén do exercicio anterior, o remanente líquido de tesorería, o saldo da débeda viva de carácter extraorzamentario, o coeficiente de endeudamento total, a estabilidade orzamentaria a estabilidade orzamentaria a 31 de diciembre do exercicio anterior. De non cumplirse ningún destes coeficientes, ningún destes indicativos e destes obxectivos operativos, deberá producerse a redefinir o plan, o obxectivo, e así como revisar, se é preciso, e modificar aquelas medidas que mellor sirvan ao obxectivo perseguido. Polo tanto, esta é, dunha maneira un pouco máis resumida que puden facer, o plan de saneamento que se propón, con aquelas medidas tanto na procura do aforro do gasto como naquelas que se poden influir para conseguir un volume maior de ingreso. E nada máis, gracias. Moitas gracias, concelleiro. Pasamos entón agora as intervencións dos diferentes grupos, como ven sendo norma, tamén empezando por grupos de maior representación. Señor Fajardo. Bueno, eu polo ben de Vila García, se falamos de grupos de menor ou maior representación, lle cedo a palabra ao voceiro de Ibil. Realmente ao voceiro de Ibil non vai intervir. Vale. Nosotros
queremos empezar esta explicación da nosa contraproposta planteando que hoxe se perpetra o maior fraude electoral da historia democrática de Vilagarcía. Un fraude electoral que ten dúas vías. A primeira é un goberno en minoría que regala un posto no Senado para obter unha maioría absoluta no pleno que lle permita facer as políticas regresivas que hoxe demostra cunha proposta de tasas e impostos absolutamente regresiva. Pero perpetran ese fraude electoral porque ademais incumplen o programa electoral co que se presentaron as eleccións, porque hoxe nunha das decisións máis importantes do goberno van a incrementar as taxas do conxunto de cidadanos de Vilagarcía por encima do IPC nun número moi importante delas. E eu digo, eso no programa electoral do Partido Popular non aparecía en ningún sitio. E máis, durante os últimos anos conxelou as tasas co voto unánime desta corporación, este Concello, e con resposta ao señor Tomás Fole, que consta nas actas dicindo que a situación económica, pois claro que chamaba a esa conxelación, e que acaso a situación económica mellorou para que a día de hoxe sean capaces de decir que hai que subir taxas. Pero o seu primeiro punto do programa electoral decía facer máis con menos, e hoxe incumplen o seu programa electoral, porque hoxe presentan un orzamento e unhas taxas que son en realidade facer menos facendo pagar máis os conxuntos de vilagarciáns. Porque non é certo que nos suban unha parte solamente as taxas co 3,1% do IPC. Non é certo. A subida é do 8,83% do que terían que pagar os vecinos de Vilagarcía coas tasas anteriores. ¿Por qué? Porque de sus propios cálculos se traduce que estas tasas supoñían 3.392.000 euros e pasan con su incremento a 3.600.000. É dicir, un 8,83% por encima. E iso se dá ademais no momento en que un goberno tamén do color político do Partido Popular vai aprobar o venres a conxelación do salario mínimo. E eu digo, como é posible que vostedes incrementen o IPC as tasas e na media 8,83% cando ademais vostedes conxelan no Estado o salario mínimo, cando os salarios deste país de Vilagarcía non están na situación de incrementar o IPC, pero vostedes eso lles dá absolutamente igual, pero non só eso, vostedes incrementan as taxas de tal forma que lle incrementan igual a unha persona que cobra 500 euros como a persona que cobra 5.000. E poño un exemplo que é o resumen da súa proposta, un resumen que deixa as claras a política reaccionaria deste goberno, porque falaron de recortes e de austeridade, pero eu non escoitei ningún recorte sobre o seu salario. E digo, poño o exemplo da taxa do lixo. A taxa do lixo só ten unha bonificación do 50% para aquelas persoas de familias de 3 membros que cobren o mes menos de 841 euros. É dicir, unha persona, unha familia de 3 membros que cobre 842 euros ten que pagar íntegramente o lixo, que pagará o mismo que paga o señor alcalde cun salario bruto mensual de 4.300 euros. Esa é a xusticia social das súas taxas e impostos. Vostede, 4.300 euros mensuais brutos, unha familia 841 pagan o mismo polo lixo. Eso é injusto, reaccionario e regresivo. E nosotros nos opoñamos e decimos, non é o momento de un orzamento reducido, porque ese orzamento reducido non incentiva a creación de emprego. Si temos en Vilagarcía máis de 4.000 desempregados, creen vostedes que con un orzamento sin inversións, con un orzamento sin plans de emprego, con un orzamento que reduce el 50% o que se vai a destinar a emprego en Vilagarcía, son capaces de reducir os desempregados? Non é certo. Este orzamento está pensado solo para darlle unha excusa político á incapacidade do goberno. Este orzamento está pensado para que a única excusa que escoiten os vecinos cada vez que veñen aquí, que non hai cartos, sexa unha excusa que está nos papeles. Vostedes levan articulando unha estrategia de goberno de durante 4 anos que lles permita decir aos veciños cando veñen a reivindicar aquí algo necesario que o problema é que non hai cartos. E nese problema involucran o goberno anterior. E aí eu estou de acordo. O goberno anterior fixo do desmán do gasto un elemento e unha forma de facer goberno. E nós, naquel momento, xa o denunciamos e non entramos naquele goberno porque sabíamos que non tiña ningún criterio que fixera necesario
que a nosa aportación pudera servir para cambiar o rumbo, porque non tiñan intención de cambiar o rumbo. Pero eso non quita que vostedes agora gobernen e teñen que tomar decisións e teñen que facer algo para generar emprego, para actividade económica. E fíxense vostedes que nunha situación que a crisis ataca perfectamente de forma máis descarada ás mulleres, os mozos e os pensionistas, vostedes reducen o gasto social ao 50%, por moito de que diga o señor responsable de Facenda, o gasto en igualdade o 20,58%, en maiores o 25,07% e en xuventude o 53,4%. Precisamente os sectores máis afectados pola crisis son os que vostedes empezan a presionar e a reducir as capacidades para que saigan desas situacións necesitadas. E nos decimos, vostedes son un fraude. Primeiro, non teñen proposta, non teñen idea, reducen orzamento e incumpen sistemáticamente o seu programa electoral. Porque vostedes decían no seu programa electoral que nos 100 primeiros días iban a ter unha reunión con todos os agentes económicos deste Concello para reactivar a economía e para generar emprego. Como van a generar emprego con este orzamento? Como van a generar emprego cando os parados deste Concello, que cada vez son máis, lle siguen incrementando as taxas deste Concello? Como van a generar emprego cando no seu plan económico e financiero falan de seguir incrementando os impostos sin ter en conta os niveis de renta? E eu lle pregunto, ademais, como con este tipo de orzamento e con ese plan económico financeiro van a sacar adiante un programa electoral que decía algo así como que iban a facer novos parques públicos de caucho ou a praia fluvial? Para cando a primeira pedra desa praia fluvial famosa con estes orzamentos? Existen vostedes na mentira, no fraude electoral continuo, e non lles basta con incumprir, insisto, o seu programa electoral, senón que ademais compran as maiorías. E vostedes insisten na fraude da súa incapacidade para gobernar e se están convertindo no goberno do hinchable. Vostedes, cando hai un problema, solucionan con un hinchable. Que hai problema na playa, hinchables na playa. Que hai problema no comercio local, hinchables na Plaza de Galicia. Que non sale a infancia, hinchables en Fresdega. Hinchen dunha vez o orzamento municipal e sean capaces de xenerar emprego, e non só para os que manexan os hinchables. Eu lle insisto, é necesario que asuman dunha vez por todas que hai que empezar a traballar, e vostedes fan calquera cousa menos traballar. E ademais vostedes lle fan un auténtico atraco ás entidades deste Concello. Este Concello, si ten algo de bo, é que a súa xente é xente que traballa de forma altruista polo conxunto de vilagarcianos. As entidades culturais, as deportivas e as sociais se caracterizan en Vilagarcía pola súa capacidade para axudar os demais. E vostedes aquí lles meten a tixeira dunha forma brutal. Son capaces de reducir ao 50% as aportacións a entidades benéficas, xa non digo os clubes e xa non digo as asociacións culturais. Eso sí, unha sola empresa privada recibe tanta subvención como o 50% das entidades benéficas. Ese é o seu modelo, é o seu programa, de acordo, pero ustedes terán que explicar cando máis xente dorme na rúa, cando máis xente ten dificultades para chegar a fin de mes, como son capaces de cortarlle a financiación a estas entidades benéficas. Castigan, polo tanto, estas asociacións, castigan o traballo da xente, como unha persona que altruistamente dá o seu tempo para facilitar os medios de vida aos vilagarciáns vai a seguir facendo ese traballo cando vostedes lle están atacando directamente a súa línea de financiamento. Decía que isto é excusa para non facer nada, porque eu voto en falta algunha iniciativa que permita generar emprego. Nós votamos en falta e creemos que é o momento de un orzamento que permita esas cuestións. E para eso lle damos alternativas suficientes. Nós queremos falar de tasas e impostos. Nós queremos falar non de incrementarlle o IBI a contribución a todos os veciños igual, non. Nós queremos falar de que os veciños que teñen única vivenda terán que pagar menos, pero os que acumulan 3, 4, 5, 6, 10 vivendas vacías en Vilagarcía terán que pagar máis. E para eso hai mecanismos que xa están funcionando outros concellos para sacarlo adiante. Tenemos que falar no imposto do lixo, como é posible que non se bonifique unha familia de 842 euros brutos ao mes e non se faga nada para cobrarlle o lixo a aqueles que generan grandes cantidades de lixo. Porque neste concello unha familia casi paga o mesmo que o supermercado Freud polo lixo. Casi paga o mesmo. E iso é injusto. Eso é injusto e insolidario. E nos decimos,
a través de esas circunstancias se consiguen recursos para generar emprego e para generar actividade económica. E nos decimos, como é posible que vostedes plantexen agora esa subida tan brutal da taxa de utilización, do precio público de utilización da escola de música? E que vostedes queren excluir aos veciños da educación musical? Por que non toman unha medida máis proporcionada e fan que a taxa sea proporcional aos ingresos desa xente? Porque aquí a regresión da bonificación vai máis atrás. Vostedes incrementan o 150% esa taxa, pero en cambio lle bonifican solo o 50% ás familias de 3 membros que cobren menos de 760 euros ao mes. Unha familia de 3 membros que cobre 760 euros ao mes brutos non está pensando en levar o seu fillo á escola de música, está pensando a ver debaixo de que puente vive. En que mundo viven vostedes? Están fora da realidade. E ademais nos inventan aquí toda unha serie de circunstancias de ingreso e falta de ingreso, pero non dicen outras cousas. Non dicen, por exemplo, que unha das cousas que máis suben son ese crédito, como ben explicou o señor Pardal agora, que ten que ver con que hai que empezar a amortizar parte de luz salgada. Por que vostedes se negaron a devolver a parte que non se gastou? Se gasto, si supón $500.000 de euros máis a partir de ahora, por que non falaron deso? Porque iso, claro, non era público, pero é preferible ter ese carto aí sin devolver para non saber o que hai que facer, pero en cambio reducirlle as aportacións a entidades benéficas. Como se pode entender que vostedes plantexen un incremento do 150% que van a recaudar de multas? Eso está no orzamento de ingresos. Incremento do 150% das multas de tráfico. Cuidado que o recorte vai a donde vai. Agora entendo por que se queixa alguna compañera da corporación que nos últimos meses leva máis multas que en toda a súa vida laboral. Esas circunstancias son as que nos levan a pensar que vostedes non teñen proxecto para Vilagarcía, porque xa o que é de risa, o que é absolutamente de risa, é o plan económico financeiro para os vindeiros anos, que se basa en algo moi sencillo. Ese gran traballo que fixo o concelleiro de Facenda di algo así como: vamos a forrar coa amortización de plazas e a partir de ahora vamos a gastar menos en luz e en teléfono. Pero non di a verdade, porque as cifras que ele utilizou para decir que o gasto corrente baixaban eran con respecto ao que estaba no orzamento de 2009, pero non o que realmente se gastou no 2010, porque se gastaron 9.194.000 euros e vostedes plantexan agora 8.892.000 euros de gasto corrente, por lo tanto un 3,3% de reducción. De cada 100 chamadas de teléfono vostedes van a eliminar 3, de cada 100 veces que encenden a calefacción van a eliminar 3. Eso é o seu plan económico financeiro. Esa é a realidade. Non hai nada detrás deste goberno. É un bluff de goberno. Un bluff que se sostenta, insisto, no salario de algún senador que permite ter maiorías absolutas. E nos lle decimos, estános a tempo de rectificar. E nos queremos un orzamento con inversión, con capacidade para generar emprego, con capacidade para que os máis necesitados teñan cartos no bolsillo e non llos quitemos. Porque fíxense vostedes, este goberno que se di tan práctico no económico, para superar o déficit do lixo, non pensa en mecanismos alternativos, pensa en sacar directamente máis diñeiro do bolsillo ao Vilagarcía para darlo á empresa concesionaria. Por que non actuamos sobre o canon de Sogama? Por que non actuamos sobre a reducción en orixe da basura? Por que non actuamos aí? Porque non interesa, porque vostedes non teñen idea política e porque ademais incumplen de forma sistemática o seu programa electoral. Nosotros decimos que non é o momento dun orzamento de recortes, porque vai na liña do que o seu gurú Mariano e o seu gurú do Fondo Monetario Internacional, do seu ministro de Economía, que era alto directivo de Lehman Brothers, o primeiro banco que quebra nesta quebra mundial. Orzamento regresivo, menos gasto público, e iso vai a facer que salgamos da crise en Vilagarcía? Non, verdade, todo o contrario. E vostedes ademais en Vilagarcía van facer que os vilagarcianos paguen 60 millóns máis de pesetas o ano que ven de taxas do que estaban pagando hasta agora. Nosotros lle plantexamos, hai tempo para o acordo, hai tempo para falar con a Esquerda Unida e para incrementar o capítulo de ingresos de dúas formas. Insistimos, revisando todas as tasas e impostos de tal forma que os que teñan capacidade económica neste Concello que os hai paguen máis. E a segunda cuestión, de forma clara, sendo capaces de articular novas tasas para os que sacan grandes beneficios do noso Concello.
e unha vez que teñamos encima da mesa esas melloras, entenderemos ou miraremos onde se gasta. Porque eu lles pregunto, cun orzamento como esta, sin un peso de inversión, que van a facer con ese suposto centro de día de desamparados? Deixalo aí, valeiro, que o pudran. Que van a facer que a casa do Dr. Carús? Que van a facer cando teñamos que levantar Rei da Viña, que xa se cae a trozos a pesar de que leva un ano levantado? Que van a facer con todo eso? Ou é que van a esperar, e aí está outro dos trucos, a que veña o señor Louzán e con ese criterio tremendamente xusto agora que o goberno PP Vilar García empeza a poñer cartos en Vilar García cando non o puxo en 20 anos? Ese é o seu criterio. É o momento que o digan dunha forma clara. E nosotros seguimos insistindo. Hoxe se perpetra o maior fraude democrático deste Concello. Incumplen o seu programa electoral e, ademais, lle pedimos de novo o acordo de goberno que permite que teñan maioría absoluta. Estuveron 3 anos repetindo no anterior goberno que querían un acordo de goberno BNG-PSOE. Nós tamén o queremos. Pero tamén queremos o acordo de goberno que fai que vostedes teñan maioría absoluta para saber en base a que teñen un goberno. Porque é dificilmente entendible nun país democrático que unha persona xa este no Senado en base a un acordo e que ayer estuveran todavía limando flecos dese acordo. Non vai a ser que haya algo que non coñezamos e non vai a ser que nos botemos as mans á cabeza cando empecemos a ver os resultados dese acordo. Insistimos, orzamento antieconómico, lesivo para os vilagarciás, que pensa solamente en detraer déficit a costa de que os veciños paguen máis. E o seu facer máis con menos, que foi o seu lema de campaña, se convirte en vos vamos a quitar máis dinheiro do vosso bolsillo para dar vos menos servicios. Moitas gracias. Muy bien, señor Fajardo. Lo que a modo de resumen, porque no voy a hacer la réplica, lo que demuestra es que no usa calculadora, ya no se acuerda de lo que es sumar y restar, porque estamos diciendo que disminuimos un 21% el presupuesto, 6 millones menos el presupuesto. Evidentemente, si se hace lo mismo, ya estamos haciendo más con menos. Y lo que demuestra también es que de toda la documentación, que tanto esfuerzo, lo cual yo creo que no respeta, le ha llevado a todo el grupo municipal y en concreto al concejal de Hacienda, no se ha leído ni una página. Ni una página. Ha cogido el programa electoral del Partido Popular, las elecciones, ha cogido la primera página de ese partido, la primera frase, y de ahí ha hecho un discurso como es habitual. Señor Casalcamp, gracias. Ben, a miña reflexión vai a ir nunha dirección ben diferente a larga intervención do concelleiro e tamén quizá o tono mellor non entendido do outro compañero que me precede. Abarco dunha reflexión que traslade á cidadanía pois que a veces os números depende como se queiran ver. Vostede facía unhas alusións iniciales a unha serie de porcentaxes que un momentiño despois le correxía o propio concelleiro. Por exemplo, vostede falaba do 101% do nivel de endeudamento desde hoxe, cando el falaba do 90%. Bueno, esta é unha anécdota que non ten maior importancia e eu tampouco lle quero dar. Solamente que quero engarzar con algo que sí que ten que ver con unha cuestión de fondo. Vostede, pois, en estes momentos, por estrategia política, pode entenderse, que demostraría a cidadanía unha eficiencia que pasa porque se presente pois un proxecto de orzamento e consecuentemente se somete a aprobación antes de rematar o ano. Vale, aí está, hai que reconocerlo. Pero eso choca coa eficiencia e posiblemente aí colisiona o que é a rapidez frente á perfección. Non pasaría probablemente nada desde o punto de vista de efectividade, desde o punto de vista da aplicación do orzamento, en que vostede houbera aceptado a petición que lle fixemos os grupos que non formamos parte do goberno, no sentido de datarnos dun maior tempo precisamente para que estes pequenos detalles, como esa anécdota, insisto, anécdota que lle contaba, pois non tiveran, é dicir, ni siquiera que poñerse en evidencia, é dicir, porque ahora mismo estamos convencidos de que este orzamento, polas circunstancias económicas que van a vir, vai a ser necesario en momentos non moi lonxanos volver a axustalo e modificalo, que ahora mismo estamos tamén nun tempo político que non podemos esquecer, é dicir, que pasará en términos orzamentarios si dentro de poucos días, un mes, este goberno que acaba de estrenarse no ámbito do Estado por decir incrementar o IVA, por exemplo, do 18 ao 21%. Pois eso representa nada menos que un hachazo de 600.000 euros, casi 600.000 euros, para
ao capítulo de gastos. Por tanto, non parecía imprudente agardar algún tempo, tendo incluso en conta que mañá están anunciadas os acordos sobre unha serie de medidas. Pero bueno, está aí. Por tanto, nós, en ese sentido, o único que lle queremos fazer ver é que as cousas sempre son relativas. Igual que sucede na presentación do propio documento, que agora falaremos. É dicir, vostede está utilizando as referencias do ano 2009, último orzamento aprobado por esta corporación. Pero ese orzamento tivo axustes nos tempos posteriores. E concretamente, en este ano 2011, é dicir, recorde que en febreiro nos adoptamos a decisión, a corporación, non o goberno anterior, porque senón non tiña maioría, de reducir determinadas partidas precisamente para encaixar unha parte do que xa era o resultado negativo de tesorería do exercicio 2009 en ese momento. Ben, eso non ven agora reflectido, por tanto, por exemplo, vostede pode dicir que en comparación co ano 2009 a partida de deportes decrece en unha serie de cifras e, sin embargo, se vostede a compara con ese axuste que se produciu en febreiro este ano 2011, sí que crece de unha forma, bueno, máis ou menos clara, non? É dicir, os números dependen moitas veces como se vexa. E a última referencia en ese sentido vai en relación a reiterada alusión que se ven facendo o resultado negativo de tesorería próximos 4 millóns, que é unha cifra que está aí e que non se pode obviar. Pero vostede sabe, porque aquí o temos visto, que o peso cualitativo que determina eses 4 millóns de resultado negativo ven dado polos 3 millóns que se ten considerado de deuda de difícil cobro, que contrasta que incluso co que os criterios da recaudación municipal, no sentido de que esta recaudación é eficiente, ten un altísimo grado de recuperación, por tanto, obxectivamente, esos 3 millóns teñen que acabar aflorando. En definitiva, que as cousas non son exactamente tan negras, nin ao contrario. Os números permiten usar interpretacións con dinamismos distintos. Pero vamos ao que vamos, que as propostas que temos aquí encima, e vamos, como diría Jaco do Estripador, por partes. En principio, evidentemente, a primeira das cuestións que queremos someter así nunha reflexión rápida e de proposta é a relacionada coa proposta que se fai de incremento de tasas. Primeiro, temos que recordar que todos somos corresponsables por unanimidade da decisión que no seu día foi xusta e indiscutible, amparándonos naquel momento na situación que vivían as familias, que sigue sendo exactamente igual, de conxelar tasas e impostos. Por tanto, temos unha responsabilidade compartida. E dentro desa filosofía, o BNG que quere sempre apostar por unha liña donde os ingresos das administracións se produzan en base a sistemas de recaudación que permitan non só, é dicir, recaudar per se, sino ademais utilizar como mecanismos de redistribución de renta, corrixindo así desigualdades, é sensible ao momento e, por tanto, tende a man no sentido de comprender que se poda plantear neste momento unha subida de tasas. E en ese sentido, sí que estamos dispostos a compartir ca proposta do goberno, pero, en efecto, vemos nela aspectos que non son, ao noso criterio, asumibles desde o punto de vista da xusticia tributaria. Hai, digamos, como un conxunto de tasas e impostos ao mayoritario que colleu unha referencia IPC. Vale, non timos outro referente, parécenos que o IPC é unha referencia de asumible. Ahora ben, que IPC? E aí é onde nos mantemos a primeira proposta alternativa. Bueno, no seu momento, quen fixo o traballo, tomou unha referencia, 3,1. Se facemos un pouco de historia, pode ser que incluso fora unha referencia que en ese momento fora a de, digamos, consideración. A 30 de setembro, o IPC interanual estaba no 3,1. Bueno, eu non quero creer que este goberno tiña estas propostas elaboradas en setembro ou en outubro e que as atrasou 2 meses e medio para ahora incardinalas nun conxunto de, digamos, de propostas. Eu creo que non foi así, salvo que o goberno se autoconfese ahora un pouco nesa estrategia. Por tanto, para nós, como BNG, o xusto en estes momentos, a nosa proposta para compartir
está en fixar o incremento desas tasas en relación ao IPC conocido que para nós sería o que se consolidou como interanual a 30 de novembro. Por tanto, a nosa proposta para compartir, e en ese sentido é o que lle queremos propoñer ao resto da corporación, sería aprobar o incremento desa referencia de tasas co IPC a 30 de novembro. Non vamos a coñecer en estes momentos, a non ser que esta decisión se houbera adoptado dentro de uns días, tampouco sería moi poucos días, porque os IPC sempre tardan algún tempo en coñecerse, pois o anual. Hai dúas taxas que se saen desto. Unha é a taxa, vamos a simplificar as expresións, a taxa de recollida de lixo, e outra é, digamos, a proposta que se fai da, digamos, utilización da Escola Municipal de Música. A nosa primeira reflexión respecto á taxa de recollida de lixo como proposta alternativa, xusta e creo que asumible por nós, pero tamén pola cidadanía, é entender que en efecto en estes momentos, en términos reales, si se producen evidentemente un déficit no que a xestión dese servicio entre costos e recaudación. Pero tamén sabemos todos que o servizo no sentido dos costos e incluso do documento económico que avala esta proposta inclúe aspectos que non teñen nada que ver co que é o servicio puramente recollida de lixo, senón que van máis alá, que é os servicios de limpeza e as amortizacións correspondentes e elementos que se utilizan na limpeza que baixo o noso criterio, e creo que de todos, ten que ser asumido no marco dos impostos que se recaudan a nivel municipal. É necesario para nós e para que sea xusto ter claro cal é a parte correspondente á recollida de lixo e cal é a outra parte que corresponde a esas servicios básicos que ten que prestar o Concello cos seus impostos. Cos impostos que se reciben ben por recaudación directa, ben porque se transfieren da comunidade autónoma ou ben porque se transfieren dos impostos estatais. Para eso, tindo en cuenta ademais que a proposta que se fai non se ten, digamos, un equilibrio entre gastos e ingresos, é dicir, sigue se tendo déficit, e tamén considerando que todos somos corresponsables nestes anos da decisión unánime de habela conxelado, nós creemos que o xusto, o que pode aceptar, en este caso o BNG, na aprobación da taxa, e o que tamén entendería a cidadanía, é que adoptáramos un acordo idéntico ao resto, é dicir, incrementar esta taxa tamén no IPC a 30 de novembro, e asumir o compromiso político de que a Comisión de Tasas e Impostos que se creou no seu día para meter unha revisión en profundidade a todas en esa línea que vimos mantendo, creo que unánimemente como acordo todos os grupos, e por tanto nese momento ver, unha vez que se explore, bueno, pois o que é a parte correspondiente ao costo específico do recollida de lixo e a parte que non corresponde ao recollida de lixo, senón a outros servicios de limpeza, e tamén despois de explorar total e absolutamente os campos de aforro desta tasa. Por tanto, nós timos unha proposta alternativa que entendemos xusta e demais. E respecto á Escola Municipal de Música, sin entrar moi a fondo a consideracións en relación a isto, a nosa proposta alternativa que está en estas emendas que eu lle din aos portavoces tamén, a alcaldía e a secretaria para que recolla, a consideración que facemos é que a taxa non ten efectividade hasta o segundo semestre do ano, é dicir, durante o período que vai desde agora hasta xuño, que corresponde ao curso escolar 2011-2012, xa non ten sentido, entre outras cousas, porque xa están cobradas, non? E entón, nós creemos que é un obxecto perfectamente de discusión, de valoración, en definitiva, de posta en común, tanto polos grupos como pola comunidade escolar. Nos parecenos que é fundamental que a comunidade escolar non se vexa asaltada por unha iniciativa de tipo político que lles condicione, é dicir, a súa continuidade nuns estudios nos que levan ao mellor tempo. E por outro lado, tamén creemos que hai que poñer na balanza, é dicir, calquer incremento con melloras en calidade e prestación de servicio. En definitiva, que isto pide tempo para que o acordo que se produzca sea xusto. E hai un elemento máis, e con eso acabo a reflexión, porque a proposta alternativa tense aí. Nós o que pedimos en ese tema é que quede sobre a mesa, que non se adote acordo agora e que, por tanto,
se traiga con tempo suficiente como para que se trate antes de iniciar o curso siguiente e que ademais esta se vexa por analogía en relación a do Conservatorio de Música, porque ahora o que parece chocante é que nas previsións de ingresos, é dicir, a Escola Municipal de Música dobla ao Conservatorio, cando antes se puxo en evidencia que o Conservatorio, polas súas características, ten un déficit incluso superior ao da Escola de Música. Por tanto, o que entendemos xusto en esta materia é que agora se deixara sobre a mesa co compromiso, por a nosa parte, por suposto, xa de antemán, de abordar ese tema, poñelo en común e traelo con valentía política pois en 2-3 meses con tempos de abondo. Eso sí, con ese traballo previo para que a comunidade escolar teña tamén algo que dicir en relación a isto. Esta é unha parte dos asuntos que veñen neste conxunto, digamos, de o que podemos chamar paquete económico. Nos asuntos que teñen que ver xa co orzamento, que se sería a segunda parte, por un lado, bueno, pois este ano, como habíamos comentado na Comisión Informativa, decidiuse facer un redactado común. Ahora a Alcaldía, que cousa que agradecemos, pois acepta sometelos a votación independiente, porque os asuntos e as nosas valoracións son diferentes a uns a outros, e con toda probabilidade a nosa postura de acordo ou desacordo sea tamén diferente. Entón, empezando, digamos, polo tema de investimentos, no tema de investimentos, bueno, pois, en principio temos que facer dúas reflexións que tampouco son máis que dúas reflexións, é dicir, que nadie as saque de contexto. A primeira reflexión, que xa no seu día planteamos así nunha reunión entre os portavoces de Alcaldía, é que, bueno, estamos razonablemente preocupados con un compromiso adoptado tamén por unanimidade nesta corporación en relación á realización da obra de soterramento, digamos, por a rúa do que o regato da Florida, por chamalo así. Entonces, bueno, no seu momento hai unha serie de xestións na dirección de que en os primeiros meses de 2012 podría licitarse a obra e iniciarse, e ao Concello a priori pois podríalle corresponder aportar entre 300 e 500.000. El alcalde facilitoume a información, facilitounos porque a compartiu co resto dos portavoces, dentro do que podría ser, digamos, a postura de Augas de Galicia, que aplicaría a reducción sobre o proxecto inicial en favor do Concello, pero ainda así, bueno, pues habría que ter aí unha aportación, unha achega de 300.000, que se non existe dotación orzamentaria, pues crea unha situación moi complicada, ás pensas, obviamente, do que pode ser a posibilidade que se deriven recursos de luz salgada se se consiguen salvar eses recursos que están aí ahora mismo no candelero. Insisto, preocúpanos, non dicimos máis, chócanos, insisto na palabra chócanos, porque isto xa ten así un pouco máis de comidilla política, que adoptándose por parte do alcalde, na medida que forma parte do grupo mayoritario de xestión na mancomunidade, a decisión de incluir no presuposto da mancomunidade uns 800.000 euros para a compra compartida dos terreos para ampliación, entre comillas, do Hospital do Salnés, e dos que Vilagarcía tería que asumir prácticamente a mitad dos 400.000, non se teña ninguna previsión orzamentaria. A verdade é que, aínda que se poda facer un financiamento a conta da Caixa de Anticipos da Diputación, a obra ten que estar dotada orzamentariamente. Non pode facerse unha achega para un investimento real sin que teña a súa consignación presupuestaria, máis alá de que o financie a Caixa de Anticipos ou non. Por lo demais, a Caixa de Anticipos, por lo que se comentaba desde o punto de vista de quen é o seu responsable, só faría a chega para a parte correspondiente a chamada fase 1. É dicir, non hai moita coherencia en Cambados na mancomunidade para este ano 2011, perdón, para este ano 2012 que entra, se aproban 800.000, redondeando, e aquí non se dota a parte correspondiente. Bueno, queda aí o chascarrillo. Nós, de todas formas, imos compartir a proposta de gastos plurianuais, por tanto, nada que obxectar en esta cuestión, máis alá destes dous aspectos que comento. Non vamos compartir porque choca ca nosa filosofía política a proposta en cadro de persoal, e non o facemos por dúas razóns que van incluso máis alá do que o marco de negociación laboral. De entrada,
un goberno que neste momento teña sensibilidade social á crise non pode cargarse oportunidades de traballo. Podríamos estar dispostos incluso en ver con este goberno, é dicir, unha solución que permitira manter un cadro tal como estaba definido porque era necesario, e quero recordar aquí que hai estudios técnicos que o avalaban, e as propias horas extras que se teñen comentado aquí son unha demostración palpable da súa necesidade, e sin embargo ahora pois parece que non se encontra outra vía e entón se vai a cortar xa non as persoas que evidentemente aceptamos que nadie se vai ver afectado nun despedimento ou en que se vai ver violentado, salvo os casos dos digamos os tres que na lista figuran como excedentes voluntarios, que eu non sei hasta que punto realmente, é dicir, non teñen ese direito, e nada que non teñan unha preferencia ao seu retorno. Pero bueno, é un aspecto no que non queremos entrar, salvo que alguén o queira suscitar. Nós entendemos que a sensibilidade pola creación de emprego nun estado con un 22% de paro e máis de 5 millóns de traballadores parados é seguir apostando por xenerar emprego desde o sector público. Pensemos en unha cousa, estou facendo un razonamento ademais con moita responsabilidade. O decreto que en principio estableceu esas drásticas medidas en materia de función pública impoñía reposición cero, recordamos, por tanto, non podemos incrementar desde ese ano prazas. Se ademais facemos unha amortización en este caso de un número de plazas como as que ahora mismo se establece no catálogo, evidentemente nós vamos a ter que manter, por lo menos durante a vixencia, e agardemos que nas próximas medidas non se sigan esa línea. Moito me temo que probablemente sea unha das líneas por onde se conduzcan as materias de tipo económico e laboral. En definitiva, que a solución pasa por apostar polo mantenimento do emprego para darlle oportunidade á cidadanía. Por tanto, choca que a nosa filosofía, deixando unha cousa clara, é dicir, este goberno ten todo o dereito do mundo a presentar a súa proposta, é dicir, eso é indiscutible. Segundo, é un goberno que en estes momentos pois define nun proxecto orzamentario unha filosofía de goberno. O orzamento ten, digamos, unha obrigación, vamos a poñer así trampas, limitada, é dicir, todos sabemos que en un momento determinado este pleno ten capacidade para facer modificacións orzamentarias, que o propio goberno en sí, o alcalde especificamente, ten unha determinada capacidade para facer traspasos, por tanto, facer tamén modificacións. En definitiva, que tampouco se pode ver un orzamento no sentido corsé, de decir, aquí se non pon máis que C non se pode, non, hai fórmulas afortunadamente que permiten. Pero aquí hai unha definición política, aquí hai, digamos, unha carta de navegación, hai unha folla de ruta, e este goberno tira en esa materia por unha vía que, entendéndoa, non pode compartirse desde a posición que representa o BNG. E de hecho, claro, entendéndoa, non se pode compartir. Por tanto, nós, en materia do cadro de personal, sí que non podemos compartir esta proposta. No que atixe ao plan de saneamento, pois eu quero deixar claro unha cousa, o plan de saneamento non é un talismán que vai a resolver, crear unha situación de milagro. En definitiva, é un documento. É un documento tamén cunha filosofía. É un documento que ten, evidentemente, uns obxectivos que habrá que, seguramente ir revisando con certa periodicidade. Nos creemos, que este plan ven obrigado polos, digamos, as normas. É un plan que ten que en esta ocasión ir acompañando, rompe un pouco a filosofía do que era o deseño que o legislador estableceu para estes instrumentos. É dicir, como todos sabemos, a propia norma impón a presentación dos planes de saneamento no período siguiente ás liquidacións orzamentarias. É dicir, que por lógica este plan non había que presentalo ahora cos orzamentos, sino no momento en que se liquidou o orzamento de 2010. Porque iso crea un problema que eu xa teño comentado nos términos xa máis técnicos que políticos, e que esta reflexión tamén a quero deixar aí no aire en un
un aspecto técnico. É dicir, é difícil entender un plan de saneamento que omite os datos correspondentes ao ano en curso que xa ten 12 meses prácticamente consolidados. É dicir, este plan de saneamento fai un estudio riguroso, eu quero tamén deixar claro o reconocimento ao traballo técnico feito polo personal de intervención, máis concretamente pola súa interventora. Supoño que algo terá tamén que ver o concelleiro, pero bueno, eu o reconocimento fago yo máis expreso á interventora e o equipo de personas que colaborara con ela. Pero aínda así, e eu creo que se vai a compartir comigo, é difícil entender no sentido de o que pode ser a corrección dos datos puramente numéricos como estudiamos 2008, 2009, 2010, proyectamos para 2012, 2013, 2014 e no medio hai como un buraco negro que é o 2011. O 2011 vai ter un peso e posiblemente vai a ter un peso moi grande no que é o conxunto desta situación que de alguna maneira se describe. Pero bueno, eu non entro aí, é máis, tendo desde aquí unha man ao goberno nesta materia, no sentido de que se ben na filosofía nós non podemos compartir este plan de saneamento, si vamos a adoptar unha postura de abstención positiva para que eso sea un elemento máis que contribuya en positivo a que, digamos, é dicir, o goberno poda cubrir as súas formalidades ante a administración do Estado. O que non vamos a compartir, porque tamén marca unha diferencia insalvable, é a proposta orzamentaria. A proposta orzamentaria, a filosofía, igual que no cadro de personal, é a de gobernos antagónicos e, por tanto, para nós, para o BNG, non se aposta, e en eso coincidimos coa intervención inicial, e non vou incidir moito, no que ten que ser a estrategia de un goberno. E un goberno que se precie como un goberno eficiente e un goberno sensible á situación social ten que apostar pola vía de máis ingresos, non pola vía de apostar pola de recorte de gastos. De administrar a base de Teixeira é unha filosofía, pero é unha filosofía non moi activa, é unha filosofía pasiva, unha filosofía de dicir, solo teño isto de ingreso, ou me teño que adaptar ao gasto. Vale, é unha forma de administrar, pero non é a forma de administrar que fai un grupo de esquerda, e bueno, logo virá vostede a mellor coa historia, vostede gastaron o que xero, sei que sei quanto. Bueno, evidentemente. A cuestión é que no gasto nos ingresos nos achamos de menos algúns aspectos que aquí se teñen planteado, por exemplo, a contundencia na acción frente ás empresas de telefonía móvil que tiñan para nós unha previsión de ingresos cercanos aos 140.000 euros, que teñen por aí, pois como fan sempre en litigios, e que, sin embargo, creo que o goberno ten aí unha bolsa tremendamente importante de ingresos que seguramente non o está traballando coa contundencia coa que se debe. Pero sobre todo no gasto. No gasto, a filosofía que mostra este goberno e que impide que nós podamos compartir esta proposta está precisamente en algo que tamén, en ese sentido, define un pouco a esquerda política frente ao modelo político que vostede representa. E é a sensibilidade co actual momento de crisis que soportan as familias, especialmente as familias máis necesitadas. E vostedes, a hora de plantear os datos, intentan xogar ante a opinión pública, pois intentando facer ver que non se tocan aspectos de benestar social, que en definitiva os números son iguales ou incluso, poño outra vez aspas, mellores cos anteriores, pero a cruda realidade dos números demostra que en efecto sí que se utiliza Teixeira con contundencia. E curiosamente, como sempre nas decisións, as áreas hai nas que salen mellor ou peor paradas, esta comparativamente ca de deporte, por exemplo, e é simplemente unha comparación, non unha crítica, pois sale razonablemente mal parada. En definitiva, aí en materia de benestar social, é dicir, hai un abismo entre a proposta que vostedes representan e a que non representamos. Pero tamén hai outro elemento que contradice o que é a nosa visión do que ten que ser a xusticia no ámbito territorial, é dicir, a aposta polo ámbito periférico, que vostedes chaman rural, é o ámbito periférico da cidade, que sempre acaba recibindo
menos prestacións, que sin embargo mantén a mesma carga impositiva que o centro, e que agora, bueno, pues en materia de o que toda a línea de colaboración coas entidades sociales, os seus propios, digamos, ámbitos de o que pode ser, é dicir, a lúdicos, é dicir, vense, pois, moi reducidos en relación á trayectoria que se seguiu nestes últimos anos, e, por tanto, en ese sentido, creemos que sí que se produce unha xusticia acusada, que ademais vai a ter incluso outro colafón no aspecto da previsión que se ten neste momento para o que a mellora, reparación e actuación nas estradas do ámbito do medio rural. Bueno, aquí se podría ahora botar un discurso largo e tendido de crítica a aspectos do gasto no presuposto, pero ao final todo redúcese a unha cuestión, é dicir, este goberno ao final é un goberno do Partido Popular que aplica aquí os mesmos criterios e as mesmas filosofías e a mesma línea que aplica nos outros ámbitos institucionales, e evidentemente, decir, hoxe ten a confianza da cidadanía, nós democráticamente vamos a asumir a responsabilidade que representa formar parte, pois eso, de unha corporación democrática, pero nunca podremos compartir esta filosofía porque aí nos separan de forma acusada. E como última referencia, se me permite, ao marxen ou dentro, como queira entendelo, hoxe temos aquí un grupo de personas que representa a Federación Galega de Cultura Marítima. Vostede e todos nós salimos convencidos, bueno, vostede non sei, nós salimos convencidos do pleno onde se había planteado este tema, que se iba a arbitrar unha solución no marco orzamentario de 2012 para facer xusticia con esa débeda que nós entendemos existe con eles. E máis, eu, por razóns obvias, non me mantive no debate correspondiente á amortización voluntaria do crédito da entidade bancaria na que eu, como ben sabe, traballo, pero a miña compañera Ana recordoulle ese día que xa no orzamento de 2011 existía unha partida de 27.000 euros denominada xestión do territorio, perdón, é dicir, se non recordo mal a denominación era accións de xestión do territorio, que estaba precisamente pensada para participar nese encontro. É dicir, no propio orzamento de 2011 existían recursos, tomouse a decisión de utilizalos para a amortización do préstamo, pero en realidade puderon ir noutra dirección. En definitiva, señor alcalde, en esa materia eu quero pedirlle que dé unha voltiña ou algo máis, que apelolle a ese criterio que vostede considero ten sobre as cousas que deben ser xustas e encontre a fórmula que en principio resolva pois unha situación que está aí e que nos afecta a todos, e vai a contar co apoio do BNG en esa dirección. Concluindo e resumindo, porque estas intervencións, cando se misturan tantas historias, acaban sendo longuísimas, inda que un non o pretenda. Nas propostas económicas nos estamos dispostos a compartir costo político co goberno desde o punto de vista do que é o noso planteamento da xustiza. Non entenderíamos que o goberno non tuvera sensibilidade suficiente para entender que os incrementos do IPC hai que facelos sobre incrementos coñecidos, consolidados, non sobre incrementos potenciales. Segundo, ese mesmo criterio tamén creemos que se debe aplicar no tema da taxa de liso, porque a situación de incremento nin vai resolver o déficit, nin é xusta e da que somos todos corresponsables. Apelamos tamén a ese sentidiño común que nos debe guiar para que no que é a tasa da Escola Municipal de Música, de usos da Escola Municipal de Música, nos demos un tempo que é posible, que non crea trastorno e, por tanto, poda quedar encima da mesa para ser abordada despois de facer unha proposta que ademais é extensiva tamén ao tema do conservatorio. Evidentemente compartimos coas anécdotas que ao final non teñen máis importancia o tema relacionado cos gastos plurianuais. Non podemos compartir, por máis que vostedes non o entendan, a proposta en materia de cadro de personal e a filosofía que conleva.
vamos a facer un esforzo desde o punto de vista político para que, en definitiva, sea tamén algo que desde o punto de apoio, aínda que non necesiten, non deixe de ser, pois ante as administracións as que vai dirixidas, un elemento máis no tema do plan de saneamento, deixando claro que moi pronto vai a ter que volver aquí para a súa revisión. E finalmente non podemos compartir a proposta, digamos, orzamentaria que nos presentan, porque vai en contra do que é a nosa maneira de entender a sensibilidade social nun momento como este, donde as familias soportan unha grave crisis. E con isto a miña primeira intervención finaliza. Moitas gracias, señor Castro Antón. Señora César Martín. Por favor, Francisco. Gracias, señor alcalde. Vale, venga, gracias. Bueno, en primeiro lugar, que pasamos por alto creo que o resto dos que me precederon, nos imos aprobar o recoñecemento extrajudicial de crédito, que creo que é o primeiro punto que se vai someter a votación. Respecto ao resto dos puntos, no tema das tasas, evidentemente non as imos apoiar, porque entendemos que estamos nun momento, sobre todo Galicia, no peor momento da crise económica que está a sufrir todo o mundo, pero en Galicia agora mesmo é acuciante a situación. En Vilagarcía concretamente estamos vendo que están pechando empresas constantemente, estamos vivindo o peor momento da crise económica que lle está pasando factura a moitísimas familias deste pobo. Entón non podemos compartir que nun momento de crise se lle suban as tasas aos veciños. Entendemos evidentemente moito menos subidas como a subida da Escola de Música, que supón máis dun 300%, ou subidas como a de recollida do lixo, que vai máis alados ese 0,5%. Non entendemos que en un momento de crise, un momento de dificultade das familias, vostedes aposten por cargar de máis aínda por riba as familias máis perjudicadas. Nos plantexamos en todo momento priorizar o gasto social. No seu documento, que dende logo non compartimos, porque non compartimos a política económica que evidencia este goberno con este documento, evidenciase baixadas sustanciais en materia de seguridade, paz, igualdade, persoas maiores, xuventude, fomento de emprego, cultura, bibliotecas e acción social, que parece que aquí alguén, non sei como veu os números, pero evidentemente sufre un recorte con respecto ao que se gastou. E temos que ter en conta que o incremento de persoas usuarias de servicios sociais no ano que ven vai ser exponencial, porque estamos vendo como están pechando empresas, como as dificultades das familias cada vez son maiores. Entón, toda a previsión que se pode facer vai ser curta, coa importante demanda que se vai a ver e a percibir no Departamento de Servicios Sociais. Non compartimos evidentemente tampouco o recorte bestial que se lle mete ás entidades benéficas, que suplen moitas veces as carencias da administración. As entidades benéficas que prestan axudas de alimentos, axudas de farmacia, suplen pola súa inmediatez esas axudas inmediatas de emerxencia, como pode ser un pago da luz, un pago de vivenda, un pago de alimentación para o día seguinte, xente que non ten que darlle de comer aos seus fillos ao día seguinte. Entidades como Cruz Vermella, entidades como Cáritas, Amigos de Galicia, Clube de Leóns. Bueno, Clube de Leóns, curiosamente non sabemos por qué, creo que é a única que se mantén, pero lle meten vostedes un sablazo bestial ao comedor social, que non solamente o comedor, son a cantidade de paquetes de alimentos que se reparten habitualmente dende Cáritas, 3/4 do mismo co albergue, que dificilmente vai se poder manter o albergue municipal, co recorte que lle acaban de meter. Non podemos compartir, dende unha forza de esquerda como a nosa, o gasto, o recorte bestial que se está facendo ao gasto social neste documento que vostedes nos plantexan. Nos plantexamos nese sentido unha proposta, e quizáis tamén vou facer un pequeno parón no discurso referente aos orzamentos, e vou falar da actitude que tivo este goberno en todo este proceso de convocatoria, de entrega de documentación, convocatoria tarde, mal e arrastro, entrega de documentación tarde, mal e arrastro, e desde logo ausencia absoluta de negociación, porque vostede só tuvo a deferencia de chamarnos o día antes das comisións informativas, 2 horas antes, debía ser porque lle peligraba o pacto de goberno, entrou o medo, e tiña medo que non se aprobaran os presupuestos, e chamounos, curiosamente, solamente a 2 portavoces. Creo que aquí hai un representante importante, dun número importante de veciños de Vilagarcía como portavoz de Izquierda Unida, pero vostedes a eles non contan con eles, nin os chaman, nin os chamaron. Sí, eso que fan vostedes, como teñen as súas relacións personais, parece que son tensas, pero vostedes faltanlle respeto totalmente aos seus votantes, que non teñen a diferencia de chamalos. Pero é máis,
Quedamos en facerlles unha proposta o pasado martes ás 6, 7 da tarde que salimos da alcaldía. Pasamos unha proposta por correo electrónico onte ás 4 menos cuarto da tarde dicíndolle cales eran as nosas propostas para poder aprobar este orzamento, e a día de hoxe ás 8:09 non tiven ninguna, nin sí, nin non, nin tal vez, nin volvemos a miralo. Ninguna. Vostede pediume, presente unha proposta. Así yo fixen. Cal é a resposta a nosa proposta? Non o sabemos a día de hoxe. Neste momento mesmo non o sabemos. Cal é a nosa proposta? A nosa proposta iba porque vostede recortara en limpeza, recollida de lixo. Que pasa? Que vostede non pode recortar en eso, todo o contrario, ten que incrementar porque fixo bandeira atacando o anterior goberno co tema da limpeza. Entón, por cumplir de alguma maneira, non quedar mal diante da ciudadanía, aplícalle unha subida bestial de casi o 7% na tasa da recollida de basura e da limpeza para vostede quedar ben e decir que fixo os deberes. Sube Parques e Xardíns. Por que subimos a partida de Parques e Xardíns? Non será que estamos pagando o incremento que lle vai supoñer a este concello asumir a xestión de Cesdega? Para aí tampouco hai recorte. Hai recorte en terceira idade, en muller, en educación, en fomento de emprego. Pero subimos en limpeza e subimos en xardíns. Pedimoslle tamén que recortara en órganos de goberno, onde vostedes tamén suben exponencialmente. Así como no documento do anterior goberno non había 0 euros consignados para gastos de kilometraxe, vostedes incrementan o gasto en kilometraxe do equipo de goberno non 1500%. Si dio aquí, non o digo eu. Se ten algunha dúbida, se yo paso. 1500%. O sea, a mí non me falen vostedes de austeridade, está aquí. Ten algún documento que me pasaban vostedes por correo electrónico, non sei se houve algún erro polo camiño, pero non sei, teño órganos de goberno. Que ya pasa? Sigo. Esa era a nosa proposta. Plantexábamos un incremento sustancial que chegaba case ao 26%, incrementando a partida sobre todo para axudas de emerxencia, que vai a ser do que máis vai ter demanda este goberno nos vindeiros anos, porque veremos ás portas dos servizos sociais a cantidad de xente que se vai a amontonar, porque a situación é moi mala, e nós estamos no peor momento da crise, pese que algún presidente da Xunta dixo que iba a acabar co paro fai 3 anos que en 45 días, pero vemos que as tasas de paro se están disparando en Galicia e en Vilagarcía. Entón, a nosa proposta pasaba por aí: recortar alumado público, xa non por aforro, tamén por aforro enerxético, non por aforro económico, por aforro enerxético. Non o tiveron en conta. Non tiveron en conta absolutamente para nada, ni siquiera tiveron a deferencia de contestarnos. Eso é o seu talante de diálogo, de transparencia, que se lle enche a boca falando, pero os feitos demóstranse andando. E vostedes están demostrando que non lles interesa absolutamente nada, porque xa chegaron a un acordo dunha forma así entre os trapicheos que se introduxeron estes días na prensa, a compra que fixeron co posto do Senado anterior concelleiro de Ivil. Resolveron o seu problema, que era o medo que non lle aprobáramos os presupostos. Olvidouse ata de contestarlle a esta portavoz que lle mandou un correo electrónico onte ás 4 menos 4 da tarde. Esos son exemplos da súa transparencia, do seu diálogo do que tanto fala, e que evidentemente todos os que estamos aquí diante sabemos que queda simplemente en eso, en palabras. E as palabras levas ao vento. Non podemos compartir, dende logo, este orzamento, non compartimos a subida das tasas, de ninguna maneira, entendendo a situación na que estamos. No que respecta ao plan de saneamento, tampouco compartimos a amortización de plazas no SPAZ, ou en materia de seguridade cidadana, que tamén se eliminan postos de traballo que afectan directamente a policía local, en contra do que dio o señor Rajoy, que dixo que iba a manter todos, iba a recortar todos, menos en as forzas e corpos de seguridade de Estado. Vostedes aquí non comungan con que dio o señor Rajoy, que amortizan plazas correspondentes á policía local. Entón, non compartimos a subida das tasas, non compartimos o documento do presuposto, porque entendemos que o que vai facer é perxudicar máis aos que menos teñen. A nosa proposta pasaba por incrementar nun 26% o orzamento dedicado a axudas de emerxencia, incrementar ata o nivel do anterior orzamento as axudas a entidades como Cruz Vermella, Cáritas, e incrementar tamén en 71.000 euros, creo recordar que era a nosa cuantía que lle plantexábamos, para procurar manter, porque vostede mételle un sablazo bestial, si yo mete as ONGs, as asociacións de veciños, culturais, juvenis, deportivas, etc., é bestial o recorte que lle mete. Plantexábamos incrementar aí
con esas diferencias que facíamos para, de alguna maneira, contribuir ao mantemento do tecido asociativo de Vilagarcía que vostede está ponendo en serio perigo. Desa cuantía tamén, que nos decíamos que podía dedicar a entidades, podía vostede utilizar tamén para facer frente ao pago, ao vergoñento pago que temos ainda pendente con esta xente, que nos teria que caer a todos a cara de vergoña, e poder afrontar ese tipo de gastos. Por eso, por todo eso, xa lle digo que, primeiro, porque non compartimos a esencia nin a política económica que ten o goberno municipal, non compartimos, dende logo, de ninguna maneira, de ningún xeito, o procedimento que tivo vostede a hora de traer isto a pleno, non o compartimos, e xa lle deixemos no seu día, porque a documentación chegou tarde, mal e arrastro. Sí, no seguinte punto da orden do día tamén o imos a ver, pero bueno. ¿Por qué funcionamos así? Funcionamos a golpe de titular. Mañana montasenos un Cristo no outro lado e de repente toda a nosa atención está posta en eso. Pois agora mesmo, como vostede mesmo me recoñeceu, ven precipitadamente a traernos isto a pleno porque lle interesaba traerlo a pleno antes de final de ano para decir eu rematei o ano facendo os deberes. Pois non falten os deberes desde o momento que vostede presenta un orzamento que perxudica aos máis necesitados desta vila, gravándolle máis todavía aos veciños e recortando as axudas en servicios sociais no momento que estamos a vivir. Nese sentido queda clara a nosa intención de voto en todos estes puntos. Esta primeira intervención. Muchas gracias, señora García San Martín, por su positiva postura. Señor Pardal, tiene usted turno de réplica. Iniciamos un turno de réplica. Bueno, entendemos que se quiere responder, yo creo que por alusiones y por argumentos. Iniciamos un segundo turno. Señor Pardal. Sí, vamos a ver. En principio, prácticamente dunha forma xeral, polo resto dos grupos, maniféstase de que o orzamento o que fai, o sea, neste momento a reducción do orzamento non é o que máis contribuye á xeración de emprego. Sin embargo, nós consideramos que realmente o que si destrui emprego é non pagar as facturas aos proveedores. Automáticamente, se non se pagan facturas aos proveedores, as empresas teñen que pechar, polo tanto a destrucción de emprego é inmediata, co cual un dos obxectivos prioritarios, desde logo, é que os proveedores deste concello poidan cobrar as súas facturas. Eso xerará empleo, porque permitirá que as empresas que suministran servicios ou bens a este concello poidan cobrar e poidan manter o emprego. En caso contrario, evidentemente poderse destruirase. Eso por un lado. Por outro lado, en canto ao IPC que se aplicou, digamos que tomamos como referencia o IPC do último pleno que participamos, o pleno do mes de novembro, levamos a subida das tasas da auga, era o 3,10. Tuvemos en conta tamén o IPC que se realizou, que o IPC, a media do IPC anual, que é en torno ao 3,2. Polo tanto, tuvemos en conta, por outro lado, de que xa no pasado, no ano 2003, habíase exposto por parte do señor Castro de que sería conveniente incluir un acordo corporativo de forma que se tomase o IPC interanual a 30 de xuño como IPC para que non estuvese saltando de cada vez que se levase unha cousa de que fora un IPC, de que fora outro. Digamos que isto o 27 de 10 de 2005 volveuse, na sesión que se celebrou a siguiente, volveuse a incidir en este extremo, dicindo que había, aínda non quedaba reflectada na acta, si se había manifestado por parte de todos os membros de que si estaban de acordo en que eso fora así, de que se tomase un IPC para que realmente non houbera que estar saltándose entre uns e outros. Ahora ben, de todas maneiras, o que está claro é que o porcentaxe que se aplica é un porcentaxe de referencia. Xa digo, nós tomamos esa referencia
porque era, por un lado, a que máis axustaba a media do IPC anual e, por outro lado, que era a que habíamos levado a pleno con maior cercanía. Pero xa digo, é un valor de referencia, é o 3,10, é un valor de referencia que se utiliza, que é, xa digo, máis cercano ao IPC e que corresponde co IPC precisamente da medida que acabábamos de levar en ese mes de novembro. Evidentemente, o traballo de elaboración do orzamento, o traballo de elaboración dos plans de saneamento e demais non se fai en 15 días. Evidentemente, este traballo xa se empezou a facer cando se estaban baraxando esos datos. Entonces, xa digo, é un valor de referencia que se toma, é aquel que consideramos que deberíamos utilizar para este incremento destas tasas. Podía ser outro, pero é o que se toma como referencia. En canto a que o incremento das tasas é demasiado elevado, bueno, evidentemente, se se hubieran feito antes os deberes, como se suele dicir, pois ao mellor non tiña que ser tan elevado, ou sí, é dicir, a cuestión é que realmente levanse pois desde o ano 2008 en algúns dos casos, outros incluso desde o ano 2001 sin actualizar ningún tipo de tasa, o sea, de actualizalas, o sea, ningún tipo de tasa non. Algúnas das tasas desde o ano 2001 están sin actualizar, outros desde o ano 2008, co cual os IPCs acumulados son todos moi superiores. Estamos falando de IPCs acumulados en algúns dos casos de prácticamente o 9%. É dicir, o que non queremos é que de alguna maneira se vexa que o que ahora se eleva como o 3,1% se algo totalmente desmesurado, porque é que se subera feito a actualización progresiva, evidentemente non teríamos o desfase que ahora temos. Pero como evidentemente tamén somos conscientes da situación delicada na que se está vivindo, pois non podemos tampouco actualizar de golpe todo o IPC acumulado que leva cada unha das tasas sin repercutirse ao longo de todos estes anos. Entonces, a tasa que se utiliza é como se fose solamente a representativa do exercicio 2011, unha tasa de referencia que se toma como cual. Se hubiésemos tomado a do mes de outubro sería o 3,2, se hubiésemos tomado a de noviembre sería a do 2,9, como citaba o señor Castro, e se hubiésemos tomado outra, pois sería superior. O que pasa é que, xa digo, pois tomamos como referencia esa do 3,10, que é a interanual de xullo a xullo. Por outro lado, en canto ao tema da escola de música, decir que realmente o déficit que presenta en poder realizar as enseñanzas que se fan é tremendamente alto. É algo coñecido, é recoñecido por todos. A cuestión é que, polo que se ve, independientemente que en algún momento, se somos conscientes que chegou a haber algún tipo de iniciativa que non fraguou, si vemos que realmente, e creo que hai que recoñecer, que 5 euros ao mes para poder desarrollar unha enseñanza por un profesional é unha cuantía ridícula. Nos entendemos que, claro, que fose gratis sería todavía moitísimo mellor, pero o que está claro é que o servicio que presta, o precio público que se cobra é realmente baixo. Con eso é imposible que un profesor, unha persona especializada, poida, xa non digo máis, independientemente do resto dos custes que poida ter, xa solamente o que é o custo do profesorado, é imposible mantelo, partindo dese punto de vista. Ora ben, que o incremento dos 5 euros aos 15 euros poida ser exagerado, nós realmente evaluámoslo, tuvemos en conta os precios que se están baraxando nas escolas de música do noso contorno, e son tremendamente máis altas, pero tremendamente máis altas. Entonces consideramos que como primeira medida, desde logo, non é algo tan exagerado como para que nos sitúe
no precio máis caro de todo o contorno, nin siquiera ao mesmo nivel das escolas de música que temos no noso contorno. Polo tanto, de exagerado, desde logo non vemos nada. Vemos algo que se axusta un pouco máis a unha realidade, aínda que evidentemente habrá que seguir no empeño de sanealo. E precisamente esa é unha das medidas que levamos no plan de saneamento. É dicir, a medida non se vai a quedar só en que pase de 5 euros ao mes a 15 euros. Evidentemente hai que seguir traballando, hai que evitar que ese custe que ahora mesmo temos se siga producindo dunha forma desmesurada. Habrá que axustar, habrá que mirar que realmente se poidan tomar en consideración aspectos que permitan optimizar moito máis os recursos dos que conta a Escola de Música para que ese custe, na medida posible, se conteña máis. En canto ao tema de carácter social, que tamén, pois, dunha forma generalizada, se contempla como que realmente se reduce dunha forma tremenda, todo o mundo establece que hai unha reducción moi grande, cando é todo o contrario. Todo o contrario. O servicio de axuda no fogar aumenta un 50%, o tema de emerxencia social aumenta tamén, en xeral, o que son a totalidade da área incrementase en un 17%. Entonces non sabemos realmente onde está a disminución da área como se está manifestando. Outra cousa moi diferente é que poida haber determinadas partidas ou determinadas cousas, como por exemplo as cantidades destinadas a entidades sociales que si sufren unha reducción de en torno aos 70.000 euros no seu conxunto, pero que evidentemente na nosa labor está en que na nosa labor de goberno está en que realmente esas cantidades, ese desfase que ahora mesmo hai orzamentario deses 70.000 euros, na medida en que realmente o plan de saneamento se poña en funcionamento, se poidan ir conseguindo rebaixas en determinados custes que ahora mesmo temos, desde logo nós temos o compromiso de que na medida que eso se reduzca se vaya incrementando precisamente en esas áreas que ahora mesmo quedan máis desfavorecidas, como por exemplo son as axudas a entidades sociales, para que non se vexan afectadas precisamente nese recorte deses 70.000 euros que falaban na súa totalidade. En canto a algúns dos temas que comentaban por parte do PSOE, para priorizar, digamos de alguna forma para poder conseguir un consenso en canto ao orzamento, plan de saneamento, a proposta que recollía de rebaixar o lixo, pois evidentemente levaríanos de alguna maneira a un incumplimiento dun contrato, porque a mesma cuantía hai que ter en conta que a mesma cuantía ten unha actualización do servicio todos os anos. É dicir, as empresas e todos se actualizan todos os anos, o que se hai a mesma cuantía significa que se conxela todo tipo de incremento e o IPC aplícase de forma normal sempre. Ahora ben, entonces realmente o baixar esa cantidad en a cuantía que se describe levaría o incumplimento do contrato a todas luces. En canto ao tema da reducción do alumeado público, evidentemente dentro do plan de saneamento contemplamos que poida ser unha medida que se poida desarrollando. O que non podemos contemplar nun orzamento é que se reduzca unha cantidade sin ninguna base previa, porque automáticamente nos estaríamos inventando a cifra. Como se falou desde o principio, as cifras están todas avaladas ou sostidas por cada un dos departamentos que interviñeron na redacción e na procura dos datos para confeccionar o orzamento de ingresos. Xa digo, o pilar fundamental para despois desarrollar
o orzamento de gastos. Polo tanto, non nos podemos basear en suposicións en canto a que se xa pagamos, xa temos constatado unhas cantidades de que vayamos a reducir 100.000 ou 20.000 ou a que sea, simplemente porque temos unha boa voluntad. A boa voluntad terase que demostrar despois e ver realmente se é verdad, porque é o que nós tamén queremos, se podemos reducir ese 10, ese 15 ou o porcentaxe que sea. O noso interese é ese. Evidentemente vamos a traballar na procura de que sea así. No plan de saneamento está recollido, é unha das medidas que está aí posta. Ora ben, non podemos dotar un orzamento cunha cantidade inferior, pois porque sí. Entendemos que non. E despois, por outro lado, en canto ao tema de parques e xardíns, pues non entendemos realmente onde está o incremento, porque desde logo nós, no que é a partida por completo, baixa un 49%. Entonces non sabemos exactamente onde está. É dicir, o orzamento no ano 2009 era de 1 millón e pico de euros, pasa a ser ahora no orzamento que se presenta de 519.000, é dicir, non entendemos onde está o incremento. Pero bueno, en principio a cuestión é que a partida non se incrementa porque, xa digo, é algo que non o temos contemplado así. Despois creo que non me queda nada máis. Bueno, nada máis entonces, simplemente eso. Seguimos co turno de intervención, señor Fajardo. Bueno, unha vez que o señor Pardal non contesta a ninguna das planteamentos de Esquerda Unida, entendemos que non hai argumentos para contestar, non estamos no correcto. É un orzamento que non responde a ningún criterio de xeración de emprego e de sacar a os ciudadanos dos problemas, pero que as verbas do señor Pardal son lesivas. Como vostede pode decir que 5 euros é ridículo e como é ridículo hai que incrementarlo a 15 euros? Eu vou facer unha conta moi sencilla. Por certo, o incremento de 3,1 das taxas e impostos, me gustaría que vostede comprobase cantos salarios desde o Concello subiron o 3,1, incluso do lugar onde vostede é responsable de persoal. A ver se subiron o 3,1%. Ou dos funcionarios deste Concello, se subiron o salario 3,1%, por tanto, o IPC é unha referencia, evidentemente, pero non se pode utilizar cando interesa. Pero eu fago a cifra. Vostede dixo, e de verdade que é lesivo, e hasta molesto para unha persona de esquerda escoitar a ben decir que 5 euros é unha cifra ridícula e, polo tanto, subimos a 15. Mire, na escola de música, unha familia de 3 membros que brutos cobre 761 euros ten que pagar esa taxa. 3 membros, 760 euros, 30 días, significa que cada membro desa familia ten diariamente para o seu gasto 8 euros. E con 8 euros ten que comer, cenar, desayunar, porque temos esa costumbre de comer 3 veces ao día, vestirse, pagar o aluguer, a auga, e destes sacar 15 euros para ir á escola de música. ¿A vostede lle parece razonable o que acaba de decir? ¿Lle parece razonable? Vostede utiliza o discurso que aquí tamén utilizaba Gago cando decía que era unha subida que non tiña ningún sentido. Se vostedes acaban de aprobar a consideración do salario mínimo 641 euros e a taxa significa máis do 4% do salario mínimo, sexan coherentes. O que pasa é que vostedes están fora da realidade e non entenden que neste Concello hai moita xente que vive co salario mínimo e con menos desa cantidade, e hai moita xente que, insisto, é absolutamente demencial que se diga aquí que non se beneficia ninguna familia de 3 membros que cobre 760 euros brutos. Claro, lle fago outra vez a mesma reflexión. Esa familia con 760 euros paga o mismo que o señor alcalde que con 4.300 euros brutos. Esa é a reflexión que eu lles fago. E non decimos, como se xenera emprego? Facendo investimentos. De onde sacan os investimentos? De recaudar os cartos de que ten diñeiro. Está claro que unha familia desa cantidad non pode pagar a escola de música, pero que non pode pagar o mesmo o fillo de un parado que o fillo de un multimillonario para a escola de música municipal. E iso é o que nos lle plantexamos, nosa alternativa. Fagamos unha taxa progresiva, poñamos un precio e bonificacións por salario, pero vostedes non queren falar deso. Por qué? Porque vostedes queren que o que poida pagar teña servicios educativos de calidade e que non o poida pagar non. Que en poida pagar teña calidade de vida e que non o poida pagar non. E vostedes están excluindo a unha parte da población de Vilagarcía de un montón de circunstancias. E as súas explicacións
implicacións son tremendas. Vostede me dice que para que se xenere emprego o que hai que pagar é as facturas. Mire, para que non se perda emprego en Vilagarcía, que ten iniciativa política. E vostedes van a deixar que se perdan 60 postos de traballo en Vilagarcía porque unha empresa non ten terrenos para colocar litografía, pero lle van a regalar a outra terrenos públicos para colocar un hotel, un aquapark, o que faga falta. Esas son as cuestións que generan emprego. Para generar emprego en Vilagarcía habrá que falar de por que en Vilagarcía están pechando as empresas máis importantes e aquí o Concello non fai absolutamente nada. Ni unha sola xestión, ni unha iniciativa. Así se genera emprego. Se genera emprego quitándolle de bolsillo cantidades económicas aos veciños que deixan de gastar no comercio local. Se teñen que pagar máis tasas, non van a gastar no comercio local. Por tanto, os argumentos se poden ir en contra de vostede dunha forma moi sencilla. Pero a mí me gustaría saber por que vostedes dicen que o incremento é pequeno e vostedes manteñen, por exemplo, un incremento de 6.000 euros sobre o salario da asesora do alcalde. 6.000 euros se incrementaron o salario igual que lle fixeron o goberno anterior e vostedes o mantiveron, pero aí non hai que axustar o peto. Ese incremento de 6.000 euros se mantén no orzamento porque é xusto, non vai a ser que non poida pagar a tasa do lixo ou a escola de música. Por tanto, aquí hai insolidaridade absoluta e un orzamento regresivo e ningún solo argumento que manteña que este orzamento é o necesario. E me poderán vostedes explicar como, habendo reducido de unha forma tan importante servicios sociais, culturais e colectivos, lle manteñen o seu concelleiro Estrela o incremento en deporte cando na partida de deporte lle reducen ás entidades deportivas as aportacións. Aquí hai cousas que non se entenden, hai cousas que non se entenden, sinceramente. Por tanto, merece unha explicación máis importante que esa de que tomamos unha referencia é que o 3,1 porque nun pleno se dixo pero non está na acta. Hai que ser un pouco máis rigurosos. Se dixo pero non está na acta. O que está na acta e o que se dixo. E naquel pleno, eu estaba naquel pleno e son consciente do que se dixo e eu non dixen que se atopase esa cuestión. Porque nese pleno eu dixen que o IPC era unha referencia que a mí non me valía porque, por exemplo, no IPC se introduciron para o cómputo as operacións de cirurxía estética e non cousas que se compran todos os días. E iso sí que se dixo no seu pleno tamén. Por lo tanto, vostede cando faga unha reflexión faga en base ao que digo o papel e non outras cousas. Insistimos, un orzamento regresivo que castiga e penaliza os que máis necesidade ten en Vilagarcía e que non garantiza en ningún caso que a xente de Vilagarcía vai a ter máis facilidades para superar o ano que ven, pero que ademais se contradice coas políticas económicas que o seu goberno fai, se contradice no sentido de que vostedes conxeran salarios, reducen salarios, función pública, conxeran salario mínimo, pero a cambio sí que lle suben o IPC. Si vostedes toman referencia ao IPC, que o tomen para todo e non só para o que interesa, pero sobre todo a súa segunda reflexión é lesiva cando vostede ningunea 5 euros. Hai moitos veciños en Vilagarcía que non poden levar 5 euros no seu peto todos os días porque non os teñen e vostedes parece que non se enteran. Hai moita xente en Vilagarcía, decenas de personas que durmen ao raso. Hoxe mesmo, cando saíamos de aquí, veña comigo a estación de autobuses e ensino ali 10 personas dormindo ao raso todos os días. Eso da igual, non? Porque, total, que problema hai? 5 euros os ten calquera. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fajardo. Señor Gastalatón. Eu vou a tratar dúas cousas, é dicir, estamos xa na fase final e, bueno, parece que a veces non hai no goberno ese sentidiño, creo eu, necesario a hora de ver as cousas desde un criterio de xusticia. E aí vai a primeira consideración en relación ao índice que se toma. Cando se fai a proposta, esta proposta ten unha argumentación e falase da subida do IPC, vale? Daquela non pode ser un IPC ou unha referencia calquera. Bueno, podíamos decir, subimos un 4%. Bueno, pues subimos un 4% porque é unha proposta. Habría que tamén buscarlle, polo menos, unha xustificación. Pero se decide facelo en función do IPC, vale. É un índice que está aí, que permite que se tome esa referencia porque se entende que aínda dentro das consideracións que antes se fixeron, que podo compartir, pois pode ser unha referencia árbitro. Pero non podemos tomarlo así sin unha base en función de algo. Entonces, ahora, concelleiro, tens que perdonar, pero non me parece que sea justificable decir, bueno, tomamos unha referencia dun IPC que saliu por aí que era o, pois poñamos por caso o interanual a 31 de xullo, porque coincidiu co incremento da tasa de suministro de auga potable que como ven imposta por un contrato
é dicir, que no seu día foi o fruto dunha concesión, xa ten establecido claramente, é dicir, o incremento da taxa é interanual correspondente a 31 de xullo, pero esta non, e o lógico é facelo no momento coa referencia que se coñeza e que sea máis xusta para a cidadanía. Daí que nos tendamos la má, e é difícil entender que o Partido Popular se poda pechar en banda non asumindo esta emenda no sentido de decir, bueno, pois vale, somos tan cercos en términos políticos que, é dicir, despreciamos a xusticia dunha proposta que é a reciente, a incuestionable, a do 30 de novembro, simplemente por manter contra vento e marea a nosa cuestión. Bueno, vale, que quede claro en todo caso que é o Partido Popular o que non está pola labor dos acordos. Esa é unha parte que corresponde ao tema de taxas, no que, digamos, hai que deixar claro en relación as afirmacións que facemos en materia de benestar social, é dicir, que aquí se collen os datos que a un lle convén para facer a comparativa que lle produzca ante a opinión pública un determinado efecto, pero non esquezamos o que foi a historia do que en principio a xestión activa en este campo de benestar social. É dicir, este goberno que está ahora xestionando trouxo no mes de agosto unha proposta de modificación de créditos precisamente para implementar partidas de benestar social. O goberno anterior utilizou 200.000 euros do plan E2, é dicir, por chamarlo así, para incrementar o gasto da partida de benestar social. Eso está aí. Eu que quería conocer a estas alturas, aínda sabendo que se produciron fenómenos como a non inclusión de novos usuarios en determinados servicios, cal é o verdadeiro gasto, porque ese é o que determinaría en este momento, é dicir, esa cifra de reducción que nos dicimos que se produce e que o concelleiro non quere reconocer. Pero, máis alá de esos 70.000, pero da igual, é dicir, nos sentamos, vemos os datos e eu creo que en esa materia queda claro. En calquer caso, é dicir, as diferencias xustifican plenamente que nos manteñamos en estes momentos, é dicir, a defensa, a ultranza de esa necesidade, pidindo sensibilidade para o problema que representa para as familias a grave crise económica que se soporta, e eso é nada máis. En calquer caso, volvo ao primeiro e pecho, é dicir, eu teño unha proposta aí, bueno, agora tocalle ao goberno local pues decidir si acepta ou non acepta toda ou parte dela. Gracias, señor Castro Ratón. Señora García Martín. Gracias. Bueno, un pouco incidir no asunto que acaba de aclarar o meu antecesor no turno de intervención. Estamos falando de unha reducción con respecto que se gastou en servicios sociais no exercicio anterior. Redúcese un 8,7%, porque vostede, claro, é moi fácil decir, non, é que incrementamos con respecto ao presupuestado, pero non, e máis aínda nun campo tan delicado como este, temos que ir a ver o que se gastou. O que se gastou, evidentemente, a situación económica en 2009, cando se fixo o orzamento, non é a que temos agora mesmo, e non é previsiblemente a que imos ter ao longo deste ano, onde o incremento de persoas usuarias de servicios sociais vai se disparar, e redúcese un 8,7% con respecto ao que se gastou. Entón, claro, podemos interpretar os datos como que iramos, pero aquí estamos falando de gasto social que se reduce considerablemente. Noutras partidas, o que falábamos antes, tema de xardíns e limpeza, claro, se reduce, o sea, vostedes con respecto ao que se gastou, aquí sí que nos podemos retraer ao que se presupostou. Limpeza, o sea, xardíns non é un servicio básico, fundamental á cidadanía, como son os servicios sociais, que estamos falando de pagos de aluguer, de pagos de alimentación, de lactancias infantís. Podemos reducir. Por que non podemos reducir aí en xardíns? Porque senón non podemos acometer o gasto que vai supoñer de incremento o Moncho, por favor, o asunción de Cesvega por parte deste Concello. Con respecto ao alumnado público, evidentemente, claro, eu non fixe un cálculo estimativo, pero sí podemos retrotraernos ao que estaba presupostado, empezar a traballar en medidas de contención e de aforro enerxético. Unha realidade, non estamos facendo cada un de nos nas nosas casas, poñendo bombillas de baixo consumo, apagando, non temos necesidade de ter
todo o alumnado público encendido, aí sí que se pode reducir. O que non se pode reducir son axudas fundamentais para o día a día das persoas, e onde estamos metendo a cizaña máis importante. Insisto, nós fixemos unha proposta que pasaba por incrementar orzamento en servicios sociais para facer frente ao que se nos ven en riba, porque se nos ven situacións moi delicadas de moitas familias en este pueblo, moitas familias que están incrementando as listas do paro e que van a incrementar o número de usuarios en todas as ONGs, e seguimos baixando. Entón non podemos compartir un orzamento que neste momento tan delicado económicamente lle recortemos os que máis o necesitan, e non o podemos compartir. Pois máis nada, moitas gracias. Ben, moitas gracias. A postura do Grupo de Goberno, señora Rodríguez Arias. Sí, gracias, señor alcalde. Concisa e rapidamente, simplemente facer unhas valoracións de tipo político, porque levamos escoitando toda a tarde valoracións de tipo económico e afirmacións de determinados portavoces que a verdade é que non deixa un impasible. Sobre todo non deixa un impasible escoitando determinadas intervencións de concelleiros que foron responsables do anterior goberno e que a verdade un queda pensando se é lóxico a súa postura ou simplemente se ven obligados a vir aquí a este pleno e argumentar determinadas cuestións, pois porque non lle queda máis remedio que maquillar determinadas situacións, números que o mellor non queren que se volvan a repetir e que os cidadáns escoiten o que aconteceu neste concello. Porque miren, o que non están de acordo coa realidade, os que queren ocultar a realidade son vostedes. E min, se vostedes queren enganarse, a vostedes mesmos o poden facer, pero a cidadanía non a poden enganar. E min, aquí neste momento hai un presuposto, hai un plan de saneamento e hai unha proposta de incremento de ordenanzas. Por qué? O vostedes o saben, pola situación económica que vostedes deixaron neste concello, e o saben. Os datos están aí, e os teñen vostedes, teñen a información, por si cando estaban no goberno non coñecían o que acontecía económicamente neste concello. E este goberno o que quere facer é poñer orden sobre a situación económica que nos atopamos neste concello. Por que? Por capricho? Non. Porque poñer orden económico é cousa da dereita, según vostedes, non é nin cousa da dereita, nin da esquerda, nin do centro. É que se non se poñe orden na situación económica deste concello non se pode facer nada máis, nin atender os que necesitan unha asistencia social, nin atender a escola de música, nin atender a educación. É que non se pode atender a ningún departamento máis. O primeiro, poñer orden da situación económica, e vostedes o saben, e ademais non é un capricho deste goberno, e vostedes o saben, é unha exigencia legal, tal e como están os números neste momento en Vilagarcía, todos os parámetros negativos, e vostedes saben o que di a lei e o que exixe neste momento nesta situación económica. E cal é a primeira consecuencia? Pois ter que presentar un plan de saneamento con estes orzamentos. E que este goberno que acaba de entrar, polo seu capricho, cando podía contar con 30 millóns de euros para gastar e para vender o seu programa, reduce porque lle apetece reducir drásticamente ese orzamento. É que claro, que é a filosofía, é que o Partido Popular fai un presuposto con eses números. Por que a súa filosofía? É que a esquerda tiña outra filosofía cando facía os orzamentos. Claro que tiñan vostedes outra filosofía cando facían os orzamentos, e a filosofía que vostedes tiñan era: eu gasto e logo xa asustarei os ingresos, xa maquillarei os ingresos para justificar eses gastos. E o que ten que facer agora este goberno é dicir: cal é a previsión dos ingresos, porque non podemos pasarnos desa previsión e axustar os gastos aos ingresos, e vostedes o saben, e a situación actual das arcas municipais é a que é, e por iso nos preguntamos, e seguramente que moitos cidadáns se preguntarán, se é lóxico o que pasou neste concello, o que aconteceu, se é lóxico que se este falando dos datos tan negativos que se estén falando, das facturas que se deben, que están recoñecidas e as que faltan por recoñecer, do resultado negativo da liquidación da conta do 2010, do que pasou dos gastos excesivos que se facían neste concello. É lóxico falar diso e, mentras tanto, estar exento de responsabilidade por elo? É lóxico vir aquí, cando vostedes estiveron no goberno, criticar as propostas deste goberno, e vostedes están libres de toda a responsabilidade? É máis, é
É lóxico, se preguntará moita xente, é lóxico que se permitan censurar as medidas que agora, por obriga, ten que tomar este goberno. É lóxico, pois seguramente para vostedes é lóxico, pero para moita xente que coñece a situación deste concello económica e para moita xente que sabe o que fixeron vostedes durante os últimos anos gastando os cartos que non había, seguramente non lles pareza moi lóxico que determinados portavoces veñen aquí a censurar e a poñer enriba da mesa propostas que a nós, pois, lóxicamente, nos parecen que se poden estudiar, pero que en determinado modo, pois, fan pensar que postura teñen pois determinados portavoces. A verdade é que cando se fala con esa frivolidade, con esa demagoxia dos documentos tan importantes, non para este goberno que o son, senón para toda a cidadanía de Vilagarcía, parece ser que non se lle dá moita importancia. E cando fala a veces o portavoz de Esquerda Unida, non sei se se equivoca de pleno, porque parece que estaba no debate do Estado, do Estado, do goberno municipal, pero a verdade logo cando fala unha outra vez o que te das conta é que dá igual, é igual no pleno que este, porque o señor Fajardo repite o mismo. Mire, cando vostedes falan do maior fraude electoral da historia de Vilagarcía, de trapichés, de compra, mire, se non o poden soportar, eso non é o noso problema. Se vostede non pode soportar que agora o Partido Popular este gobernando neste concello, non é o noso problema. Vaya ao médico que lle dé unha pastilla e que lle tente tratar a situación. Pero a realidade é que é porque, mire, non pode servir a democracia, non pode servir a democracia. Cando a uns lles interesa e cando a outros non lles interesa, non sirve a democracia. E resulta que vostedes din que este orzamento era para tapar as irresponsabilidades do goberno. Miren, vostedes cando puideron destapar moitas irresponsabilidades non o fixeron, calaron. E agora, cando se trae un documento responsable para afrontar a situación económica deste concello, sacar a crise económica que está a acontecer neste momento, vostede o que din é que un documento, xa sei que cando falou non lles interesa, pero a min dame igual, porque falo para moitos cidadáns, máis non só para vostedes, e din que é para tapar as responsabilidades. Miren, aquí parece ser que vostedes, pois, agora o que van a facer é isto durante toda o mandato, pero miren, alá vostedes e a súa responsabilidade. O que teñen é dúas varas de medir: tapar cando gobernan os que vostedes pois consideran como amigos e dende logo pois denunciar aquilo que non acontece agora que goberna o Partido Popular. E logo outros portavoces piden sentido común, pedían máis tempo para estudiar o documento. Caramba, nós esperamos 3 anos a que vostedes presentaran un documento de orzamentos. A verdade, nós non queríamos esperar 3 anos para presentar un, sobre todo porque era necesario presentalo, e vostede o sabe, e sabe que este documento é sensato e ademais sabe que este goberno está tendo sentido común cando presenta esta proposta. E non íbamos a esperar as decisións do goberno central, pois mire que se todos os concellos para presentar os orzamentos teñen que esperar as decisións do goberno central, entón nin a Xunta de Galicia nin moitos concellos poderían presentar uns orzamentos. E claro, di que a responsabilidade hai que compartila, seguramente, tamén hai que compartila cando se goberna, pero o que sí pedimos neste momento é apoio para que aqueles que tiveron responsabilidades agora boten unha man a aqueles que heredamos un goberno e que temos que sair dunha situación cara adiante. E dende logo este orzamento non responde a unha filosofía, é que a esquerda, como eles queren vender a esquerda, pois é a que se preocupa por servizos sociais, a que se preocupa por atender a xente, e resulta que ahora a dereita, como ten outra filosofía, recorten todo iso. Vostede sabe que non é así, e a nós nos consta que vostede sabe que non é así. Vostede sabe perfectamente cal era a opción deste goberno, e vostede sabe perfectamente cales eran os números de cando vostedes deixaron o goberno, e vostede sabe que é responsable presentar este documento tal e como se presenta. E por suposto que son gobernos antagónicos, se vostede o compara cos presupostos, por suposto, porque mire, vostedes viviron os anos felices, os anos do champán e os anos das rosas, e agora nos toca pagar todo iso.
Pero mire, para iso nos votou a cidadanía e para iso estamos neste momento no Concello de Vilagarcía. E dende logo é o que nos consideramos que por responsabilidade e por coherencia temos que facer. Pero moitos cidadáns se preguntarán que clase política, cando se falan de determinados números, nin hai responsabilidades en riba da mesa e dende logo poñen en riba da mesa as súas solucións ante unha situación que eles tiveron a oportunidade de arreglar durante moito tempo. Dende logo, isto é unha proposta responsable. A nós gustaríanos que determinados grupos da oposición tamén fosen responsables en relación ao que este goberno heredou. Moitas gracias. Penso que as posturas señor Fajardo, sobre a posición dos documentos que se traen ao pleno están máis que aclaradas, máis que debatidas, pero a min, aparte de eso, claramente xa dixeron claramente cada un dos grupos que é o que vai a facer cos orzamentos, co plan de saneamento, cas propostas de ordenanzas. Pero a mí me gustaría rematar este turno de intervención solamente reportar 4 cousas, se me permiten, porque algúns aproveitan, a mellor que quen falaba na exposición como compañeiro, pois non ten os anos de experiencia aquí no Concello, como vostede, como máis eu, que levamos 8 anos compartindo bancada, e a mellor se ven algunhas cousas porque a mellor pois pasa eso, aparte de unhas afirmacións totalmente fora de sitio, fora de lugar, que lle gusta moito a vostede. Vostede sigue sendo o maior fraude democrático, o maior fraude electoral. Aquí se ganaron as eleccións democráticamente, este goberno, este alcalde foi elexido democráticamente, non co seu voto, que marchou por falta de respeto cando foi a tomar a investidura, pero bueno, cada un actúa como quere, pero di que foi comprando, pero vostede, nos 4 anos anteriores, non se acorda, nós non compartimos o que vostede di, a que vou decir para aclararlo, nós estábamos de acordo co que se fixo no goberno bipartito. No goberno bipartito, o ano pasado, no 2007, ganou o Partido Socialista, gobernaba, e según a súa forma de pensar, comprou a vontade do grupo do BNG con 2 concellerías liberadas. Nós non pensamos así, vostede sí parece, pero non dixo nada en 4 anos. Nós non pensamos así, eu moitísimo menos, estou falando eu, perdona, Tania. Entón, según parece vostede, comprou as vontades do BNG, pero a diferencia é que vostede votou a favor desa compra de vontades. Vostede votou a favor de que os concelleiros do BNG tuvieran 2 concellerías liberadas cos que nós estábamos de acordo. De acordo? Entón, se realmente hai que aplicar o conto, que facer acusacións, vamos a aplicar o conto, non? E vi que realmente, bueno, que nunca entraron no goberno porque iban a ser unha desfeita. Vostede xa no 2007 era visionario, xa sabía que ia a pasar todo eso, pero eso non entrou. Este, pois realmente, se é tan visionario, non sei que fai hoxe aquí, porque cando vostede antes das eleccións dixo, si goberna o Partido Popular, eu emigro. E aí está vostede e aquí estou eu. Aí está vostede e aquí estou eu. Non sei onde ia emigrar, se ia emigrar para a esquina esquerda que antes estaba a esquina dereita. Pero non emigrou de ningún lado. E se quere, pois, aí va. Esas son palabras súas. Eu o compromiso que as cumpla ou non, que non teño interese ningún de que vaya a emigrar a ningún lado. Que este aí moi ben. E logo a súa proposta, sí, señor Fajardo, a súa proposta, evidentemente, para solucionar todos os problemas é inchen o presuposto. Aí está. Non sei, vostedes decían que o PP é o goberno dos hinchables, na Praza de Galicia igual. Eu lle digo que o partido a que vostede apoiou 4 anos, ese sí que hinchou o desfase económico que ten Vilagarcía, hinchou os 4 anos de orzamentos ca súa proposta. Ben, entón que non hai inversións, por favor, señor Bueno, si usted quiere ser portavoz, pues le pide permiso a su compañero y hable cuando le da, y si no, ya está. Bien. Vamos a ver, sí, pero es que si no se da cuenta, como su compañero no emigró, quien modera el debate es el alcalde. Entonces, si el alcalde quiere tener un turno de réplica, lo tiene. ¿Le parece bien? ¿Le parece bien? ¿Le parece bien? El debate lo modera el alcalde. Bueno, señor Bueno, si quiere, pues siga hablando usted solo. Entonces, usted hablaba y criticaba que no había inversión. Y yo le pregunto cómo usted aprobó y cómo usted apoyó las inversiones en la Plaza de Abastos a medias, las inversiones en el balneario donde usted quería poner la empresa de limpieza o la empresa municipal de servicios que realmente nunca llegó a nada, y continuamente apoyó la gestión de este gobierno
apoyó la gestión de este gobierno para nada, para dejar todo a medias como es su idea de inversión, Y si le fastidia ahora, señor Fajardo, que la Diputación invierta en Villagarcía, dígalo alto y claro, que no se invierta en renovar la Escuela de Música, que no se invierta en recuperar la Casa de Cultura. Antes, la gestión del gobierno bipartito se caracterizaba por perder subvenciones de la Diputación, y ahora se caracteriza porque vengan inversiones de la Diputación. Si a usted le fastidia, pues dígalo alto y claro. Señor Castro Ratón, yo solo una sugerencia, que di que aplicamos a Teixeira. Pois sí, porque eu vou decir que non, hai que aplicar a Teixeira, os números cantan. En casi 6 millóns de euros temos que aplicar a Teixeira, pero temos que aplicar a Teixeira, pero vostede ten que tuvo que deixarnos a roda para fiar bastante, porque realmente se hai que fiar a Teixeira é por a súa xestión. E di claramente que ademais axustar o gasto, atención á frase, axustar o gasto ao ingreso non é operativo e non é de esquerdas. Evidentemente así estamos. Axustar o gasto ao ingreso non é operativo nin é de esquerdas. E xa me mostraron que axustar o gasto ao ingreso na Xunta de Galicia cando gobernaran, e así o deixaron, e xa de esquerdas tamén non é axustar o gasto ao ingreso, e así o deixou estes 8 anos de goberno socialista en Madrid, e así deixaron agora o bipartito, o vostede é responsable por non facer e non axustar o gasto ao ingreso, ou axustar o gasto ao ingreso, deixaron Vilagarcía como está. Pois se me van a dicir, prefiro que me recorden como alcalde de Teixeira e non como alcalde de Bombín, que inflou presupostos hasta reventaron e agora hai que empezar a emparchalos. Pois mire, se me vou postos a elegir, efectivamente prefiro que realmente me tachen ou me recorden deso, ¿no? Señora García San Martín, pois critican que agora pois se recorten algunhas cuantías en algunhas áreas. Igual, eu non creen que iba a caer un pouco con menos intensidade da demagoxia que o señor Fajardo, non? Que cando di que agora ten que ser todos os ingresos a través dos ingresos, as tasas en función dos ingresos das persoas, evidentemente, pero cando se traen propostas, cando se trouxeron propostas, vostede ainda non era, estou me referindo ao señor Fajardo, que está despistado, cando se trouxeron propostas de que realmente se estableceran precios, estableceran servicios ou funcións ou actividades ou actuacións políticas de diferentes administracións nas que marcaban realmente que quen tiña que pagara máis, aí se poñía en contra. Entón, esa é a demagoxia. Cando ten que ser todo gratuito, di que non. Cando ten que ser todo por os ingresos, di que non. Cando di ao contrario, di que tampouco. O sea, realmente, a mensaxe do señor Fajardo xa sabemos. En función do que se plantexe, ten que dicir o contrario para que realmente pareza que fala e que ten ideais. Fai pouco nos criticaban por a inacción da cultura, pero ben, agora nos deixan critican o orzamento que podemos ter agora para a cultura e o resto das actividades que van nese 10,4% de marxe, pero claro, se critican a cultura e critican que criticarán dentro de uns días que non haxa as subvencións para os deportes e claro, realmente é que o todo gratis xa non pode ser, como facían vostedes, xa non pode ser o todo gratis. Faga o que se faga, onde sexa, nas casas de cultura, nas entidades deportivas, en calquera sitio, non pode ser, pero porque a realidade o marca, non porque nos queramos, porque a realidade o marca. E se vamos, señora García San Martín, se vamos a mensaxes, digamos, contundentes para sair na prensa, no lenguaxe coloquial de bestial recorte, bestial es la deuda que ustedes dejaron en este Concello, bestial son los pufos a que día a día tenemos que hacerle frente, que vienen empresas todos los días a intentar cobrar esa bestialidad de deudas, y bestial es la irresponsabilidad con la que ustedes actuaron durante 4 años. Usted durante 8 meses contagiada de la irresponsabilidad de otros 4 años. Y ustedes dicen que teníamos que tener vergüenza detrás de este presupuesto. Y yo les digo que realmente debería darles vergüenza de haber dejado Vilagarcía como está y de aún, encima, como decía mi compañera, criticar lo que están criticando. Y dice que traemos los presupuestos por capricho. No, traemos los presupuestos porque primero hay que llevarlos antes incluso, pero el tiempo en este año, ya lo dijimos claramente, no nos iba a dar tiempo de cumplir las fechas legales de presentar los presupuestos. Y dijimos ya hace 2 o 3 meses que nuestro objetivo era presentarlos antes de acabar el año. Y no por capricho, por responsabilidad, porque decimos, y yo creo que es buena costumbre,
y es buena costumbre intentar cumplir los compromisos. Si no los presentásemos ahora, nos estarían criticando no haberlos presentado, porque usted dijo en agosto que iba a presentarlos antes de final de año, y si nosotros presentáramos en enero o en febrero estarían exactamente diciendo eso. Hagamos lo que hagamos, le van a criticar. Va a ser su modus operandi de aquí en adelante. De aquí en adelante. Nos lo han demostrado. Mucha palabrería, usted dice talante y diálogo, mucha palabrería, pero en el mes de agosto o en el mes de julio, iniciando el mandato, ustedes, dos grupos de antes de gobierno, nos decían que ahí estarían para intentar sacar a Villarcía de la situación que ustedes dejaron, que ahí estarían intentando apoyar los presupuestos, que ahí estarían intentando aprobar las ordenanzas, y ustedes hoy dicen que no a todo. Esa es su voluntad de ayudar a Villarcía a salir de la situación. Esa es su voluntad. Entonces, a mí me explicarían, porque realmente dicen una cosa en un lado y después demuestran la contraria. Eso es lo que realmente me gustó aclarar, porque hay veces en lo que precisamente la experiencia de estar 8 años aquí en el Concello, sabe lo que uno dice, también a veces se echan cara a uno, y a veces es bueno aclarar las cosas. Entonces, aclaradas las posturas, insisto, sobre los puntos que hoy se darán a aprobación, pues secretaria, empezamos, si me parece, por el punto 9, punto por punto, iremos puntuando, iremos valorando, hasta llegar al 22, que se diferenciarán las posturas. Sí, señor Castro. ¿Qué? No, intervención no. Eu entendo que esqueceuse de dicirme que non a proposta que lle presentei en forma de emenda, pero debo entender que eu non entendín, porque nadie se dignou a facelo así. É unha demostración tamén do estilo do talante, e de que unha cousa é predicar e outra cousa é darte. Fechas o incumpliendo ustedes antes y después exactamente igual. Si ustedes mueren, pues sacamos ustedes de la anunciaron que los dos estamos haciendo lo que decimos, planteando mensualmente para que ustedes tengan puntualmente, como creo que no pueden tener ninguna queja del plazo y el tiempo en que se ha presentado. Respecto a años anteriores se han presentado la documentación. O sea que pasamos, secretaria, a la votación. Castro. A cortesía política de decir un non a unha proposta. Vale. Creo que menos que eso non se pode. Pensé que había quedado claro con la exposición de mi compañero, lo siento. Asunto número 9. Aprobación se procede de recoñecemento extrajudicial de créditos. Sométese a votación a proposta tal como estaba presentada, que ascenden as facturas comprendidas ao importe de 198.935,66. ¿Votos a favor de esta proposta? ¿Votos en contra? Queda aprobada. Gracias. Aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 2, tasa por recollida de lixo. Proponse a modificación das tarifas do artigo 6 da ordenanza fiscal actualmente en vigor, tomando como referencia a tarifa L, pasa dos actuais 8 euros mes a 8,52 euros mes, na mesma porcentaxe incrementaríase o resto das tarifas. ¿Votos a favor da proposta punto 10? ¿Votos en contra? Abstencións non hai, queda aprobada o punto 10. Aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 3, tasa por licenzas de actividades e instalacións. Esta non sufre variación nas tarifas, o que si sufre variación é a redacción dos artigos 2, 3, 4, 6 e 9, para adaptarse ás directivas europeas de servizos. ¿Votos a favor da aprobación inicial da ordenanza fiscal número 3? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Queda aprobada a modificación da ordenanza fiscal número 3. Gracias.
Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 5, taxa do cemiterio municipal. Proponse un incremento do 3,10%. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Gracias. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 8, taxa por licenzas urbanísticas. Un incremento do 3,10% e o tipo impositivo pasa do 0,67 ao 0,69 e ao mesmo tempo engádese un artigo 6 para os instrumentos de planeamento urbanístico e de xestión urbanística. Votos a favor da aprobación inicial. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Gracias. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 9, taxa por recollida e retirada de vehículos da vía pública ou terreos adxacentes e almacenaxe dos mesmos. Proponse un incremento do 3,10%. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 13, imposto sobre construcións, instalacións e obras. Proponse un incremento dun 3,10 para o 2012, o tipo impositivo pasa do 3,03 ao 3,12%. Votos a favor da aprobación inicial da modificación. Votos en contra. Abstencións. Gracias. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 14, imposto sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana. Os novos tipos son entre 1 e 5 anos o 24%, ata 10 anos o 23%, ata 15 anos o 22%, ata 20 anos o 21%. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a aprobación inicial. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 16, taxa por utilización das instalacións existentes nos mercados do concello. Proponse un incremento do 3,10%. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 20, taxa por ocupación de terreos de uso público con mercadorías, materiais, entullos, valados, grúas e andamios. Proponse tamén un incremento do 3,10% para o ano 2012. Votos a favor da aprobación inicial. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a aprobación inicial. Gracias. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 21, taxa por ocupación con postos, barracas, casetas de feira, espectáculos ou atraccións localizadas en terreos de uso público, industrias ambulantes e rodaxe cinematográfico. Proponse un incremento do 3,10% para o ano 2012. Votos a favor da aprobación inicial. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a aprobación inicial. Aprobación inicial. Se procede da modificación da ordenanza fiscal número 31, taxa por servizos especiais ou transportes. Proponse un incremento do 3,10% e así como as tarifas contempladas no artigo 5 propostas polo encargado do Servizo de Xestión de Emerxencias e Protección Civil. Votos a favor da aprobación inicial. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a aprobación inicial. Gracias. Modificación da ordenanza fiscal número 32, reguladora do prezo público pola autorización da Escola Municipal de Música.
Incremento dos prezos de 10 euros mes para a linguaxe musical e para a música en movimento e 15 euros mes nos supostos de ensinanzas instrumentais. Entraría en vigor para o curso 2012-2013. ¿Votos a favor de esta aprobación inicial? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? En contra tamén. Vale. Queda aprobada a aprobación inicial. Perdón. A aprobación se procede do Orzamento Xeral do Concello e da Fundación para o exercicio de 2012 no que se inclúe a relación de postos de traballo coa correspondente amortización, bases de execución e plan de mellora e saneamento económico-financiero. Aquí recordamos que vamos a votar por separado esos puntos que se habían planteado, ¿vale? O primeiro apartado é o seguinte: a amortización de 17 postos, prazas do cadro de persoal que se indican na proposta e ao mesmo tempo declarar a extinguir 7 prazas postos que se produciría a súa vacante durante o ano 2012. Os que se desprende unha reducción estimada de 616.000 euros con 10 no capítulo 1 de gastos de persoal para o ano 2012. É dicir, no momento que se produzca a súa vacante por xubilación, procederase a súa amortización. Votos a favor desta proposta? ¿Votos en contra? Queda aprobada la propuesta. Gracias. Punto número 2. Aprobar o cadro de persoal, plantilla e relación de postos de traballo deste Concello coas súas retribucións que se unen como anexo á proposta. Reflítese o mantemento das retribucións do persoal segundo fixado na Lei de Orzamentos do Estado para o ano 2011, establecendo as pagas extraordinarias conforme o disposto na mesma, así como as retribucións do persoal laboral conforme o convenio colectivo do persoal ao servicio do Concello de Vilagarcía e o acordo plenario de 30 de decembro de 2010 de equiparación salarial. ¿Votos a favor de esta proposta? ¿Votos en contra? No hay abstencións. Queda aprobada la proposta. Apartado número 3. Aprobar inicialmente o orzamento consolidado do Concello de Fundación para o exercicio de 2012 que ascende a cuantía de 24.037.225,03 euros en gastos e en ingresos na mesma cuantía, en o que se inclúe o anexo de inversións referido únicamente aos traballos de redacción da revisión do Plan Xeral. ¿Votos a favor da proposta de aprobación de orzamento? Sí. Aprobar inicialmente o orzamento consolidado do Concello da Fundación para o exercicio de 2012 que ascende a cuantía de 24.037.225,03 euros en gastos e ingresos, en o que se inclúe o anexo de inversións referido únicamente aos traballos de redacción da revisión do Plan Xeral, o anexo de inversións. ¿Votos a favor? ¿En contra? No hay abstencións. Queda aprobada a proposta. Apartado número 4. Aprobar inicialmente así mesmo as bases de execución do orzamento para o exercicio de 2012 xunto co Plan de Saneamento Económico-Financiero 2012-2014, no que se inclúen, entre outras, medidas relacionadas coa xestión dos recursos humanos que foron obxecto de negociación coas organizacións sindicais a través da Mesa Xeral de Negociación Conxunta, tal e como consta nas correspondentes actas das sesións celebradas ao efecto. Neste apartado hai que indicar que a redacción definitiva é a que se entregou hoxe á tarde aos portavoces dos grupos. Pegar na votación, porque a nosa postura é distinta, as bases son as bases do orzamento que se acaba de aprobar, especificamente para ese orzamento, e o plan de saneamento é un documento que é para 2012 a 2014, eu creo que... Sí, vale. Vale, pues votamos. Entonces, quedaría aprobar inicialmente as bases de execución do orzamento para o exercicio 2012, logo se vota o plan de saneamento, se vos parece así, ¿sí? Vale. Primeiro bases de execución, vale. Sí. ¿Votos a favor da proposta? En contra? No hai abstencións. Queda aprobada. O
O seguinte sería o Plan de Saneamento Económico e Financiero 2012-2014, con esa apreciación no tema dos recursos humanos, que é a proposta última que se reparteu esta tarde. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a proposta. Gracias. E nada máis, xa está. Sí. Seguimos co seguinte punto de orde do día. Punto número 23. Aprobación inicial. Se procede a modificación da ordenanza reguladora de actividade de ocupación de terrazas de uso público con mesas e cadeiras. Dictamen emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas en sesión celebrada o día 27 de decembro. Dase conta da proposta da Alcaldía do peor seguinte: a Corporación Municipal en sesión plenaria ordinaria celebrada o día 26 de novembro de 2009 aprobou inicialmente a ordenanza reguladora da actividade de ocupación de terrazas de uso público con mesas e cadeiras, e contra a mesma, durante o prazo de exposición ao público, presentáronse reclamacións que foron desestimadas, procedéndose á súa aprobación definitiva na sesión plenaria ordinaria celebrada o día 28 de xaneiro de 2010. O actual grupo de goberno, consciente das demandas formuladas polo sector hostaleiro que reclaman cambios na actual ordenanza de terrazas, presenta unha serie de modificacións no texto actual para a súa aprobación polo Pleno, que se resume no seguinte: a zonificación nas áreas do núcleo histórico, fachada marítima, zonas de interese especial e outras zonas, a concreción da unidade de superficie que se corresponde cun velador e as características da unidade, a ubicación do mobiliario no exterior durante o período do 15 de maio ao 15 de outubro, a posibilidade de colocar macetóns ou mamparas que poderán fixarse mediante unha ancoraxe, a autorización de actuacións musicais en directo e a creación dunha comisión de seguimento composta por representantes do Concello, Oficina Técnica Municipal e representantes do sector hostaleiro. Non obstante, o Pleno da Corporación adotará o acordo que estime conveniente. Na Comisión Informativa propúsese asimismo a modificación do artigo 5 coa finalidade de regular as terrazas situadas en terrenos de dominio público ou de uso público. Non habendo intervención, sométese este asunto a votación co seguinte resultado: os representantes do Grupo Político Municipal do PP informan favorable, os representantes dos grupos políticos municipais do PSD, PSOE, BNG, Esquerda Unida din que se manifestarán no Pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora da actividade de ocupación de terrazas de uso público con mesas e cadeiras. Bien, la modificación de la ordenanza de terrazas creo que es ya... No voy a entrar en todos los antecedentes que se produjeron desde septiembre, octubre del año 2009, que es cuando se llevó por primera vez al Pleno de la Corporación. Después se aprobó en un pleno posterior de ese mismo año, y a partir de ahí pues esta ordenanza pues estuvo continuamente, ya antes, ¿no?, la confección de la misma, generando polémica y generando realmente, pues yo creo que poca aceptación por parte del sector de la hostelería, y también por parte, como fue sabido, de parte de algunos grupos políticos, como es el actual grupo de gobierno, ¿no? A partir de ahí, durante un periodo pues muy largo, pues casi todos los locales que estaban de García establecidos con terrazas o con lo que regulaba la terraza, pues estaban incumpliendo de alguna manera, en algún artículo u otro, pues lo que es la ordenanza que estaba en vigor. Cierto es que a esos servicios, hostelería, a esos hogares, se dio un plazo de casi un año, 11 meses, para adaptar su situación desde el punto de vista de la instalación de toldos, veladores, etcétera, a la normativa, a la ordenanza que estaba en ese momento y actualmente en vigor, ¿no? Después de ese plazo, de ese periodo, siguió sin cumplirse la mayoría de las cosas. Hubo una nueva, se retomaron conversaciones con el anterior gobierno para empezar a valorar cuál sería el tipo de mobiliario, color, etcétera, que deberían tener las terrazas, cuando realmente ya había pasado un año desde la entrada en vigor, que tenían que estar desde ese mismo día todo el mundo con
con la ordenanza vigente y cumpliéndola, ¿no? Bueno, a partir de ahí nosotros hemos planteado continuamente, es bien sabido, la necesidad de esa modificación de la ordenanza. Nos hemos puesto manos a la obra una vez tomado posesión de gobierno, hemos estado continuamente hablando tanto con la Asociación de Hosteleros, única que sabemos que exista en Vila García, como con otros muchos afectados de la hostelería, y nos han transmitido, pues sí, la necesidad de que realmente esa ordenanza tenía que modificarse. Hemos tenido una primera reunión en el mes de octubre, en donde surgió por la iniciativa del propio sector que el Concello, el Gobierno local, elaborase como un documento, como una encuesta, como un sondeo, de cuáles serían los puntos que deberían recogerse y deberían modificarse en esta ordenanza. Se envió, se aceptó, estuvo bien por parte de la asociación, hubo respuesta por parte de ellos, hubo estudio de esas contestaciones, y a raíz de la aprobación de esas contestaciones hicimos una propuesta de modificación de ordenanza que fue presentada de nuevo, para que luego digan que no hay diálogo, de nuevo a los grupos, a la Asociación de Hosteleros y a otros hosteleros más que acudieron a esa reunión, que consistía en lo que le planteamos ahora a los diferentes grupos de la corporación para su aprobación, para la aprobación de la modificación. Cierto es que no son muchos los cambios, sabíamos que la polémica y las circunstancias generaban la variación o la necesidad de la variación, de la modificación en algunos puntos concretos, como podía ser la necesidad o no, la posibilidad de poder poner mamparas móviles, de la necesidad o no de zonificar Vila García, pues para en función de esa zonificación establecer y organizar lo que es el uso público de las terrazas y también su aspecto estético, el ampliar en la medida posible el plazo de tiempo, el periodo de tiempo en el que podían estar los elementos de los veladores, o sea, mesas y sillas, fuera del establecimiento comercial, la utilización o no de actuaciones en directo, en las inmediaciones o delante de los establecimientos hosteleros, y a petición del grupo de gobierno, como habíamos planteado también en el momento que se había debatido en el mandato anterior de esta ordenanza, la necesidad, creo, de crear una comisión de seguimiento de lo que es el cumplimiento de esta ordenanza. Todos estos puntos se reflejan en el texto que hoy traemos al debate del Pleno, acompañado de un informe favorable a la Oficina Técnica respecto, y también de Secretaría respecto a lo que son los puntos que afectan a la legislación urbanística, los puntos que afectan además al cumplimiento de demás normas, y yo creo que no procede ya, si tenéis la copia de la ordenanza, con la variación, lo que se os ha planteado, la variación vaya en rojo, pero como hay público aquí que desconocerá eso, pues podemos hacer una breve estudios históricos que coinciden con las áreas de rehabilitación integral que actualmente se están desarrollando en Vila García, Carril, Vilaxuán y Centro Vila García, la fachada marítima que va desde Bamio hasta Vilaxuán, zonas de interés especial que son zonas peatonales, semipeatonales, plazas, parques, centros comerciales, paseos fluviales o marítimos o entornos de protección de edificios singulares o patrimonialmente protegidos. Y luego otra serie y otras zonas que, que pueden tener la posibilidad de establecer también estas terrazas. Se hace un pequeño añadido en el punto 4 del artículo 5, donde se hace referencia a la instalación de terrazas e instalaciones auxiliares, haciendo expresa referencia a otro tipo de instalaciones como mamparas, macetones, separadores, etcétera. Se hace referencia, se modifica el artículo 9 en su punto 2, donde hacía referencia a lo que es la dimensión de los veladores, que antes únicamente recogía lo que son los veladores de superficie de tamaño 2×2, y ahora se abren una serie de posibilidades nuevas a petición también de los diferentes de los afectados, de los hosteleros, que recogen superficies como de 1,80×1,80 o de 1,80×1,50 o de 1,80×1,50 o de 1,80×1,50 o de 1,80×1,50 o de 1,80×1,50. Si seguimos
En todo caso, también ampliamos que en todos estos casos de superficie será preceptivo para su aprobación el informe favorable de la Oficina Técnica Municipal. En el artículo 11, en la instrucción del procedimiento, se añade un punto 5 que dice que todos los criterios de actuación en cuanto a diseño y estética general de las terrazas e instalaciones auxiliares serán establecidos en función de la zona correspondiente de las clasificadas en el artículo 4 de la presente ordenanza por la Oficina Técnica Municipal con el consenso del sector. Se hace también una ampliación del artículo 13 en su punto 4, en el que hace referencia a la devolución de las tasas en casos en los que tengan que solicitarse la retirada de las terrazas. Dice, en casos en que no habiendo derecho a la devolución de las tasas, cuando supere el plazo de 3 días, se podrá, si en el caso supera los 3 días, podrá solicitarse la devolución proporcional de las tasas en función de los días en que se mantuvo suspensión. En el artículo 15, su punto 4 y 5, sencillamente es un cambio de ubicación. Antes estos dos puntos exactamente igual, con esa redacción, estaban encuadrados en el artículo 4, en el artículo 3, donde hace referencia a las definiciones de los veladores y de terraza. ¿Cuál? Na norma actual, eliminas unha frase, na norma actual, as naciones, a mesma aplicación por clase das ruas permite máis de una censura. Aí son comiseros, non sabemos. Realmente esta fue una sugerencia del sector, donde realmente ahora mismo la realidad actual de Vilagarcía, en las calles peatonales, efectivamente lo que pretendíamos y planteábamos era que esta ordenanza, la modificación, se adaptase lo más posible a lo que es la realidad de Vilagarcía, sobre todo en esas cuatro zonas que se determinan, ¿no? Entonces, si hacemos una pequeña exploración, sea mental o visual, lo que son las plazas de Vilagarcía, cada una de ellas están, la Plaza de Galicia, por ejemplo, no hay ningún, que yo sepa ahora, ningún establecimiento de hostelería, ni creo que muchos años lo haya, por los establecimientos y actividades que hay ahora. Tania, sí, te doy razón, pero es que las ordenanzas se pueden modificar cada año, o sea que realmente estoy hablando de un tiempo bastante largo en la que no pueda haber eso. Entonces, las calles peatonales de nueva peatonalización que puedan tener este ancho son, posiblemente las nuevas peatonalizaciones sean Castelao y Rey da Viña, que están exactamente en la misma situación, con un mínimo de bares de superficie, y realmente las calles que pudieran tener este ancho que si fueran afectadas, pues evidentemente tendrían un perjuicio muy grande en la situación actual si se le aplicase lo que es el 40% del total, o sea, que tendrían que retirar el 60% de lo que estaba actualmente ocupado. Pues evidentemente, si estamos diciendo, y aquí podría entrar la contradicción, que tenemos que estar intentando fomentar la actividad, fomentar la riqueza económica, si ahora mismo a esas plazas, a esas calles que tienen una ocupación mayor, le aplicas esto, se quedan evidentemente muy afectadas. Por eso, a sugerencia de ellos, entendimos que era viable, con la distribución actual de esas zonas, eliminar este párrafo, por esa sencilla razón. Lo que queráis, vale. Seguimos con la aplicación, con la explicación, lo que decía, el 4 y 5, que son un cambio de ubicación. El artículo 19 se modifica. Antes eliminaba o prohibía lo que es las actuaciones en directo, y se modifica el total del contenido, poniendo lo que actualmente refleja que las actuaciones en directo, así como la instalación de equipos audiovisuales en los plazos de terraza, necesitará autorización expresa de la Gerencia de Urbanismo previo informe favorable de la Policía Local, atendiéndose en todo caso a dispuesto na normativa vigente o correspondente, por exemplo, a lo que son ruidos ou actividades molestas. No artigo 21, no ancoraxe, se engaden esos dous puntos, o punto 2 e o punto 3, que reflexan que no caso de non ampares e demais instalaciones destinadas a delimitar e ou protexer as terrazas, poderán fixarse mediante un ancoraxe que garanta a súa estabilidade, cumprindo as medidas de seguridade e accesibilidade necesarias e adaptándose en todo caso a normativa existente nestas materias.
No suposto de que aunque se necesitase perforar o firme, o titular do establecemento deberá comprometerse formalmente á restitución do mesmo a súa costa, unha vez sexa retirada a instalación. Exclusivamente neste caso será necesario o depósito dunha fianza que estableza a seguridade ao Concello de volver o firme ao seu estado original se o titular por calquera causa non o fixera. No artigo 25, a uniformidade se modifica a tipoloxía autorizada para as terrazas en canto mobiliario, material, cor, etc., mamparas, peches, separacións, etc., nas zonas definidas no artigo 4, zonificación farase extensiva a todos os locais situados nelas. No artigo 26, mamparas, separadores, cortaventos, marquesiñas e outras instalacións, estas instalacións estarán acorde no que respecta ao material, cor, uniformidade cos veladores das respectivas terrazas e a súa dimensión non poderá exceder a proxección admisible de toldo nin a superficie autorizada para os veladores. As ditas instalacións terán que ser retiradas ou recollidas ao final de cada xornada. Así mesmo, deberán garantir as debidas medidas de seguridade tanto na súa estrutura como na súa colocación. E, se non hai máis, por último, se non lembro, se engade un capítulo terceiro de participación donde no artigo 41 se engade, como que decía antes, a Comisión de Seguimento, que literalmente de todo relacionado con esta ordenanza darase conta a Comisión de Seguimento que estará integrada por representantes do Concello, Concellerías de Turismo, Urbanismo e Policía Local, Oficina Técnica do Concello e representantes do sector hosteleiro. As competencias desta Comisión de Seguimento serán seguimento ao desenvolvemento da ordenanza e coñecemento das queixas e asuntos que poidan presentar os veciños e os propios hostaleiros. E engádese 3 disposicións. Unha adicional primeira, no non previsto na presente ordenanza, será de aplicación á legislación xeral urbanística de réxime local e autonómico. Disposición adicional segunda, para dar cumprimento ao recollido no capítulo 2 do título 2, no seu artigo 10, relativo ás obrigas económicas, deberá actualizarse a ordenanza fiscal adaptándose á nova clasificación das zonas susceptibles de ocupación de terrazas. E engádese a disposición final da entrada en vigor, que esta ordenanza entrará en vigor conforme o establecido nos artigos 70.2 e 65.2 da Lei 1985, Lei 7, non? Falta aí. Lei 7, 1985, 2 de abril, reguladora de bases de réxime local, aos 15 días hábiles da súa publicación completa no boletín oficial da provincia, unha vez aprobada definitivamente polo Pleno da Corporación, e permanecerá en vigor ata a súa modificación ou derogación expresa. Isto é, en resumo, literalmente, as modificacións que se plantexan nesta ordenanza, insisto, plantexadas co consenso, entendo, da maioría do sector, en da que pois pode haber que xente que non está de acordo. A nós, polo de pronto, non nos chegou ningunha, suxerencia en función da modificación da proposta que fixemos na reunión que tivemos, na última reunión que tivemos ca Asociación de Hostaleiros e con representantes do sector da hostelería. Tampouco nos chegou nin aquí ao Concello pois outro tipo de suxerencias particulares ou individuais, polo que entendemos que, neste senso, pois a proposta de modificación que plantexamos ao debate e aprobación a esta corporación, pois ten ao apoio mayoritario do sector. Espero, porque realmente isto pois xa ven de moito tempo, causando pois dificultades ao que é o desenvolvemento normal da actividade de hostelería. Penso que tamén respeta o que moitos cidadáns individualmente decían do abusiva ocupación de espacio público por mesas e cadeiras. Entón, eu penso que a modificación actual cumpre, os requisitos e as suxerencias recollidas durante todos estes 2 anos, tanto de hostaleiros, como de cidadáns, como de comerciantes, como de realmente todo aquel usuario da vía pública e usuario das instalacións hostaleiras. É o que plantexamos a corporación e xa, sin máis, dou turno de intervencións a quen quera intervir. Xer Fajardo. Nos volvemos a preguntar se o portavoz do Grupo Municipal de Vil quere intervir, por cortesía. Non. Non, digo porque como aquí se dice que son situacións paralelas, nos queremos coñecer de novo o acordo para poder establecer se un acordo asumible en termos políticos ou non. Simplemente coñecelo por transparencia democrática. Ao respecto da ordenanza,
vostede fala e enche a boca da súa capacidade de negociación e demais, hai que dicir que esta ordenanza chegou o luns, as modificacións ao conxunto de compañeiros, o luns pola tarde ou a última hora da mañán, e que, bueno, pois está claro que moita intención de negociación non había, pero é verdade que cada un pode asumir as posicións que quere, vostedes teñen unha maioría e, por lo tanto, toman unha decisión. A nosotros a ordenanza, coas modificacións, nos introduce varias dudas. A primeira é que está claro que vostedes non cumpliron coa súa responsabilidade de facer que se cumpra unha ordenanza que existía e que foi reiteradamente pois vulnerada por moitos establecementos e que non nos parece lóxico que eso se permitise, non? En segundo lugar, as modificacións que introduce creemos que xeneran dudas non tanto sobre as aportacións que algúns hosteleiros que todos conocemos querían introducir na ordenanza, sino sobre o uso do dominio público e do terreno público por parte dos cidadáns, non? Sabemos que o grande problema, e aquí o que suscitou esta ordenanza, para min non era tanto o tema da uniformidade, sino como regular de forma clara que a xente tuvera espacio para convivir coas terrazas, e que coas modificacións que introducen a nós eso nos genera dudas e cremos que se vai a convertir de novo pois nunha pequena selva e que moi probablemente os veciños verán outra vez eliminado a súa capacidade para disfrutar de determinadas zonas, non? Eliminacións como esa que se plantexa das súas peonís e demais deixan pouco claro, igual que deixaban antes, que eso sirva para que haya espacio, igual que esa determinación de que poderán os servicios técnicos determinar outros espacios para instalar, que non sea precisamente o fronteo local e tal. Entón, hai un montón de cuestións que a nosotros nos parecen que non axudan a que se compatibilicen os dous usos. Hai unha cuestión que non entendemos como se vai a proceder a seu, digamos que, uso diario, cando se permite ou autorizan as actuacións musicais. Se permitirán na terraza, por lo tanto, ou no anexo a terraza, e que non queda claro. Se permiten actuacións musicais, onde? Na terraza do local, onde colocan as sillas? Fora da terraza, entonces non ten moito sentido. É dicir, hai unha cousa que non acabo de entender. Por lo tanto, eu creo que, sinceramente, a presa por terminar e aparentar que vostedes fan cousas antes de fin de ano, pero que hai cousiñas que sería bo limar e estudiar entre todos se queremos en realidad unha ordenanza que sirva. Se o queremos cubrir o expediente e aparentar que estamos facendo cousas e que al final todo siga igual, pois seguiremos indo pois a Cibeles a que pasar en línea de A1 India para que vea todo o mundo o modelito de cada un, seguiremos tendo dificultades en Praza de Liberdade como Carril e demais, e teremos problemas, insisto, para compatibilizar os dous usos. Entonces eu o que insisto é a premura da presentación nos grupos. Eu creo que daría tempo a que lle déramos unha voltiña todos un pouco máis. Hai algunhas dudas técnicas que me xurden sobre esa circunstancia, igual que unha que saliu na Comisión Informativa sobre que se abre a vía a que vai a pasar na TIR e en sitios dese tipo que, bueno, que poden ser obxecto de interpretación desta ordenanza tal como aparece redactada. Entón eu creo que merecería unha revisión profunda e conxunta, e a partir de aí o que si espero é que non se faga deixadez de función no sentido de obviar a realidade e permitir o que se permitiu este verán, que foi a lei da selva, non? Entón, nese sentido, eu lle pediría ao grupo de goberno que non é tal a premura e que, polo tanto, permita reestudiar a cuestión e que haya unha postura consensuada. Se non é así, evidentemente, ante as dudas que nos exerce a ordenanza no sentido de que non parece claro cal vai a ser de limitación e non parece claro que as posibilidades que se dan de deixar as cadeiras fora, de panéis móviles, non me queda claro que eso se vai a retirar cada día, tal como está a ordenanza, que era un pouco un planteamento que tiña Esquerda Unida. Non estábamos en contra que se pudiera delimitar con panéis e tal, pero sí que nos parecía lógica que eso se pudiera retirar en calquera momento. No momento en que hai un anclaxe, pois non nos parece claro que eso se pueda retirar todos os días, igual que non nos parece claro o seu encaixe co pexón, non? Porque o pexón sí que deixa dúbidas técnicas de que se pode ter un anclaxe, non? E o informe do arquitecto pois tampouco determina esa cuestión. Entón eu creo que por seriedade xurídica e por eficacia deberíamos deixalo, e se non se deixa nós temos que votar en contra, porque, insisto, nos genera moitas dúbidas, e se sai adiante veremos como este verán a solución non vai a ser tal e os problemas van a ser incluso meirantes que este. Ana, sí.
En primer lugar, quiero decir que discrepo bastante, e o digo con todos os respetos, pero dese talante negociador e dialogante do cal presume o señor alcalde. E isto digo a raíz de que a día de hoxe, despois de, da proposta que se nos trouxo hoxe a este pleno nos orzamentos e do recorte que se lle mete ás entidades sociais, teño que decir, compañeiros e compañeiras, que a día de hoxe non estaban enterados, se tiveron que enterar pola prensa deses recortes, non podendo, por tanto, facer os axustes necesarios na súa programación, contratacións e demais, causándolle, por tanto, un perxuicio enorme, ademais do recorte en sí. Ese é o gran talante dialogante e, de consenso que ten o señor alcalde. Logo nos atopamos con un goberno sorpresa. E digo que é un goberno sorpresa porque, primeiro, nos anuncian durante semanas que non iba a haber recortes nos servizos sociais, hai recortes nos servizos sociais. Un goberno sorpresa porque nos din que non vai haber festa das uvas, que solamente se van a dar 400 euros a unha asociación para que a xente faga festa na rúa, porque estamos en crisis, evidentemente. Resulta que agora sí hai festa das uvas, con animación, con DJs, champán, uvas e demais. Cousa que fixemos no goberno anterior, efectivamente, o recoñecemos, o asumimos, pero o que non estamos é dicindo unha cousa para logo facer todo o contrario. Seguimos con sorpresas. Tan pronto o señor Tomás Fole chegara á alcaldía de Vilagarcía, iba a derogar esta ordenanza. A ordenanza das terrazas a iba a derogar. E iba a presentar un texto alternativo, porque a ordenanza que había, aparte de crear unha enorme polémica alrededor de unha ordenanza, que era unha ordenanza normal, pois ele iba a presentar unha proposta alternativa, un texto alternativo. E máis, durante a fase de alegacións, durante o tempo de exposición pública daquela ordenanza, o Partido Popular presentou 29 alegacións. 29 alegacións. É dicir, prácticamente unha alegación a cada párrafo de cada artigo. E hoxe nos trae a este pleno unha proposta de modificación con 4 modificacións puntuais. 4 modificacións puntuais, das cales 2 o máis seguro é que non sean posibles porque contraveñen a normativa existente, normativa urbanística e normativa autonómica. E outras 2 que quedan supeditadas ao criterio da Oficina Técnica Municipal. Por tanto, ante esta proposta, eu me pregunto, é dicir, que é o que pretende o señor alcalde? Tomarnos o pelo a todos os concelleiros e concelleiras que formamos parte desta corporación e por extensión a toda a ciudadanía? Ou que sexa máis probable contentar a eses 2 amigos que tanto lle axudaron a facer a campaña electoral polemizando con unha ordenanza que ao final nos dá razón de que era unha ordenanza acertada e correcta e necesaria? Vostede fala de que hoxe nos trae aquí un texto consensuado, que foi consensuado ca asociación, que foi consensuado con hosteleros que non forman parte desa asociación. A ordenanza que todavía hoxe está en vigor tamén foi consensuada. Foi consensuada con a asociación de hosteleiros, foi consensuada con establecimentos que non formaban parte desa asociación e é máis, foi consensuada ou intentou consensuarse cos grupos da oposición. Vostede fixo? Non, o traio aquí para que, pois debatamos sobre un texto que vostede trae pechado e que, sobre o cal non hai ningún tipo de alternativa para, enmendar absolutamente nada, non? Meténdonos nos puntos que se intentan, que hoxe nos trae aquí como puntos que se modifican, decir que ahora se fala de áreas, na anterior ordenanza se falaba de zonas. En canto a unidade de superficie, na anterior ordenanza se falaba de veladores de 2 por 2 metros. Agora se fala de veladores de 1,80 por 1,80. É dicir, 20 centímetros de diferencia. 20 centímetros de diferencia. Esa era a gran revisión
e a gran proposta alternativa que nos iba a traer o Partido Popular tan pronto chegar á alcaldía. Ben, 20 centímetros de diferencia. Logo, a continuación, fai unha relación de distribucións alternativas para, finalmente, seguir recollendo unha cláusula donde di que, con carácter excepcional, se poderían conceder outras distribucións, sempre cando non afecte aos metros totais correspondentes. O cal xa recollía tamén a anterior ordenanza. Por tanto, non sei por que vostede se esmerou en facer tantas distribucións cando, ao final, recolle unha cláusula ampla que permite outro tipo de distribución sempre cando non se supere esa superficie. O que está claro é que, bueno, parece que aquí o que se quere é, bueno, cumplir con unha promesa que se fixo no seu día, pero que agora resulta que estamos asistindo a un simple lifting ou lavado de cara daquela ordenanza con esta nova proposta que, xa digo, non significa nin implica ningún cambio sustancial con respecto á anterior. Existe unha contradición clara e evidente entre o que dispón o artigo 21 e o artigo 26. Aí se fala da posibilidade de ancorar de forma fixa as mamparas, e no artigo 26 se di que estas instalacións se deberán recoller todos os días. Por tanto, explique vostede, señor alcalde, como se vai a facer si cabe esa posibilidade de anclarlas de forma fixa, pero que ao mesmo tempo terán que recoller todos os días. Tamén nos gustaría que nos explicase como vai a afectar ás distintas zonas esta posibilidade, é dicir, si se vai a permitir eses anclases fixos, pois en Rei da Viña, na Rúa Castelao, na Rúa Méndez Núñez, si na propia Rúa da Baldosa tamén se vai a permitir, a quen, se os bares da dereita ou os bares da esquerda, porque evidentemente a ambos lados non vai a ser posible por unha cuestión de espacio. Con respecto a estes anclases, se establece que deberán adaptarse, en todo caso, á normativa existente nestas materias. E ben, como decía o compañeiro de Esquerda Unida que me precedeu na intervención, a mí me gustaría que tamén o señor alcalde explique que significa isto exactamente, é dicir, que diga cal é esa normativa e que é o que permite, porque o PSOE, polo menos cando estaba o goberno anterior, non permitía colocar anclases fixos. Por tanto, nos gustaría, de verdade, que explicase que é o que significa isto de que se terán que adaptar á normativa existente nestas materias, porque eu penso que se trata dun arma de doble filo e do que pretende realmente enganar, bueno, pois a ese seguramente par de amigos, non? Por último, fala no artigo 19 da autorización de actuacións en directo. Eu non sei se vostede sabe que, bueno, aparte da normativa que exista en materia de ruidos, existe un decreto da Xunta que impide a realización deste tipo de espectáculos en establecementos hosteleros que non teñan licencia ou permiso para ese tipo de actividades. É dicir, non sei se vostede o sabe. En Vilagarcía se dá a casualidade de que o 99% deses establecementos non contan con esa autorización ou con esa categoría. En primer lugar, porque o tipo de tasas que hai que pagar pois son bastante máis elevadas. E para actuacións na vía pública, pois evidentemente o Concello terá que dar a autorización ou licencia correspondente no seu momento. Por tanto, tampouco entendemos moi ben que o que quere decir o que quere, bueno, recoller nese artigo 19. Por último, fala tamén no artigo 24 e 25 do material a empregar e da uniformidade. Vostede sabe que coa anterior ordenanza isto xa se puxo en marcha e que hubo moitos hosteleiros que xa mercaron un mobiliario novo e que xa foi instalado.
Entón tamén nos gustaría saber e que vostede explicase se se lle vai obligar a esas personas a devolver ou a retirar ese mobiliario porque vostede agora vai a implantar outro, non? Ademais, tamén quería aproveitar para preguntarlle que a respecto da compra de material sabe que había unha partida destinada para a subvención, que hubo unha convocatoria pública para conceder esas axudas, se presentaron moitas solicitudes e queríamos saber como está ese tema porque quedou pendente de resolver. Entón, xa para concluir, para o noso grupo, dende logo, esta proposta que hoxe se trae aquí, entendemos que se trata non dunha modificación, sino dunha simple pose do señor alcalde, a través da cal intenta aparentar que fai algo, pero que en realidade non fai absolutamente nada. Esta proposta que hoxe se trae aquí a este pleno ven a recoñecer de que a ordenanza anterior era unha ordenanza necesaria, era unha ordenanza correcta, era unha ordenanza acertada e ademais ben acollida pola ciudadanía en xeral. E evidentemente, pois, ante esta pose, ante este lavado de cara, pois o BNG dende logo non vai a poder apoiar esta proposta. Moitas gracias. Gracias, señora Lorenzo. Gracias, señor alcalde. Outra vez toca. Bueno, é evidente a cantidade de dúbidas que xenera o documento que hoxe se nos trae aquí. Eu comparto o que dixeron os anteriores compañeiros. É evidente, vostede quixo decirle á ciudadanía que presentaba a modificación da ordenanza, porque ademais foi un tema no que vostede fixo bandeira, encargouse de ir polos locales dicindo que vostede iba a cambiar todo, e máis, como lle dixen outro día, houve un establecemento que o día 23 de maio puxo as mamparas anclándoas no chan, porque vostede precisamente provocou esa situación na que todo o mundo pensaba que se podía facer de todo e xenerou as situacións como a que pasou fai 3 semanas na Baldosa, que foi o que realmente o detonante que provoca que vostede hoxe traia esta ordenanza. Vostedes gobernan a golpe de titular. Unha evidencia máis, se nos entrega o documento o mesmo día 26 ás 2:15 do mediodía. Tarde, mal e arrastro. E máis, é unha evidencia de que esta ordenanza se precipitou co tempo polo detonante da Baldosa, se temos en conta que o propio informe do técnico municipal informa o mesmo día 26. Entón, aquí, evidentemente, precipitouse, vostede quixo decir que cumplir cos seus deberes e chegar a final de ano dicindo, bueno, fixen algo máis que ser alcalde, porque parece que aquí o que é a xestión diaria non existe, o que existe é moita pose, moita foto, que pasou co inicio do pleno cos representantes do Bosco dos Desamparados. Vostede encargouse de provocar este tipo de situacións indo á prensa dicindo vou desbloquear, xa está desbloqueado, dentro de 15 días desbloqueo, e estamos 7 meses despois da súa toma de posesión e o tema sigue enquistado porque non é capaz de resolvelo. E con isto, máis do mesmo. É unha ordenanza que no seu día xerou polémica porque evidentemente había que quitarlle espacios hosteleiros para disfrute dos cidadáns. Eso foi un acordo programático do anterior goberno, porque nós gobernábamos cun acordo programático, cun programa electoral. Eso é un acordo. As outras cousas son intercambio de cromos e compras e vendas. E ainda por riba o documento que nos trae, como dixeron antes, xenera unha serie de dúbidas, non resolve as principais problemáticas que ten agora mesmo a ordenanza de terrazas, deixa todo de maneira arbitraria a criterio da oficina técnica e non resolve as principais dúbidas que plantexan con respecto ás mamparas ou ás anclaxes. As anclaxes están prohibidas literalmente, textualmente, polo plan. E máis, tanto ao chan como ás fachadas. A normativa do plan di que non pode estender ningún elemento máis de 15 centímetros da fachada, co cual, aínda que queden retiradas, a maior parte das mamparas que se puxeron, que se instalaron en algúns establecementos, superan esos 15 centímetros que non se pode exceder da fachada. Entón, é evidente que esta ordenanza non resolve ese problema. Ese problema ten que pasar, se se quere resolver, por unha modificación desa normativa.
Con isto non se ata nada. Non se ata nada, porque a primeira licencia, a autorización que se solicite vai vir informada negativamente pola oficina técnica. Entón non resolve, vostede promételle aos hosteleiros que vai permitir sempre cando a retiren, pero incumple a propia normativa urbanística deste Concello. Despois, quero pensar que foi un erro, un despiste, a omisión dentro das modificacións que vostede plantexa con respecto á ordenanza anterior, da omisión da frase a que lle fixen mención antes, porque parece que non significa nada, pero bastante importante a modificación. Na anterior ordenanza quedaba textualmente recollido que non se podía ocupar máis do 40% das plazas, do espacio público das plazas, e que a mesma limitación establecerase para rúas peatonéis de máis de 8 metros. Vostede elimina esa frase sin decirle nada ao resto dos grupos, que tivemos que traballar o documento para poder velo, porque non o marcou en vermello como o resto do texto, e ainda por riba non resolve. Como quedan nas rúas de máis de 8 metros? A 1,80 como o resto? Que superficie poden ocupar? Porque estamos vendo rúas como, pois poñer un exemplo, pois na Alameda, que só terían que deixar 1,80, porque é unha rúa de máis de 8 metros. O sea, poderían ocupar prácticamente hasta a beira rúa, con mesas e cadeiras. O que pasa que isto é un guiño, porque vostede encargouse de animar a un sector a parte dese sector, que foi o que despois se creou con dereito a todo, porque vostede o fixo creer así, e isto evidentemente vostede fala das rúas de Castelao, e isto ao que ven é a facerlle un guiño aos hosteleiros da Baldosa, que teñen que cumplir a normativa exactamente igual que os que teñen un bar en Duque de Rivas, ou en Méndez Núñez, ou en Trabanca Padiña. Exactamente igual. Non queda recollido na ordenanza. Entón, é evidente, estamos plantexando unha serie de cuestións e de dudas que esta ordenanza non recolle. Creo que o momento, xa que vostede ten tanto afán de dialogar, de chegar a acordos e de consensuar, que deixemos isto en riba da mesa, que nos sentemos a negociar, como no seu día fixo o anterior goberno, negociando con vostede, e busquemos solución precisamente a todas esas dúbidas que non resolve esta modificación que vostede plantexa. A nosa proposta, dende logo, é que vostede lle dea unha volta máis. Nós estamos dispostos a sentarnos con vostede, a plantexarle as nosas propostas, e podemos levar estamos en pleno inverno, temos tempo. Vostede fixo o esforzo, trouxoa, pero é evidente que con moitos flecos. Bueno, pois deixémolo en riba da mesa, traballémolo, vexamos, corrixamos as deficiencias que poida ter, e despois sometamos outra vez a votación. Pero que o documento que vostede nos trae hoxe, nós non o podemos aprobar, porque é totalmente ambiguo, non resolve a problemática que lle plantexan os hosteleros, e deixa todo a criterio da oficina técnica, que xa lle digo, no tema das mamparas, vai rexeitar todas as autorizacións que se soliciten. Entonces estamos na mesma. Démoslle unha volta. Desde logo, tal e como está o documento agora mesmo, nós non o podemos aprobar. máis nada. Gracias, señora García San Martín. Primeiro, esta ordenanza, a diferencia da anterior, ven con informe técnico. A anterior non venía con un informe técnico. Ben, non viñe con ningún informe técnico. Non viñe con ningún informe técnico. Entón, todas as cousas, realmente, de que si, agora por lo visto, hai arquitectos aquí oficiales, donde ahora poden permitirse o luxo de decir si realmente lle costa traballo leer un artigo para saber si falta algo ou non. Imagino realmente o que será leer todo o plan xeral de ordenación municipal para saber con ciencia fija e certeza de que isto non cumpre todas as normativas. Hai un informe técnico que di que todo o que pon esta ordenanza é compatible co PEXON. Ahora, si vostedes saben máis que o ingeniero que o arquitecto, pois entonces díganos vostedes. Aquí hai un informe, se o viron, o expediente, que di, bueno, realmente por lo de pronto, señora Lorenzo, vostede di que hai dúas propostas que non cumplen a normativa de PEXON autonómica, pero indicales. Por outra parte di que nós vimos ao pleno ou na campaña para derogar a ordenanza, e iso non é certo. Móstreme onde eu dixen que iba a derogar a ordenanza. Móstreme. Non, así, sí, non. Móstreme en un sitio por escrito onde eu houvese dixo que que se iba a derogar a ordenanza. Na Valdosa tamén estuveron vostedes moitas veces, e despois, cando tiña que aprobar isto, non viñeron ao pleno. Iso é a formalidade súa, Non viñeron ao pleno cando facían compromisos por ir pola rúa e por os bares. O sea que, cuidadiño co que di cada un.
Eso é o que pasou. Se non, vai a mirar a hemeroteca das actas por que se aprobou esta ordenanza. Por que se aprobou? Porque un señor do SEA que está a Lausero non apareceu no pleno. Por algo sería. Ben, entonces, vamos, ve como cando aquí le damos tempo as cousas, se din... Bueno, entonces, no interrumpa usted cuando yo hablo. Bien, vale. Entonces, voy de adelante atrás, señora San Martín. Acuerdo programático, y le fastidia parece ser que nosotros cumplamos los compromisos. Una vez más, está equivocada y realmente, cuando hace acusaciones de casado, aunque sea con muy buen tono, y a salir de aquí, pues, tengamos un trato muy cordial, infórmese y venga con la documentación, con los datos exactos. Nosotros, antes de que se instalaran las terrazas famosas que usted dice, por lo que yo tengo amigos allí, tengo muchos amigos allí en otros lados, bien. No, o sea, ya habíamos tenido 2 reuniones con la asociación, públicas, que había estado la prensa, antes de esa reunión. O sea, ellos ya sabían, y ustedes ya sabían que nosotros teníamos intención de traer a este pleno las ordenanzas, lo sabían perfectamente. ¿Qué están diciendo? Si nosotros lo dijimos claramente allí, de la primera reunión, el compromiso, y a ellos, y a los medios de comunicación, el compromiso es llevarlo al último pleno del año, bueno, pues no sé si dije que fue anterior posiblemente a la reunión con ellos. Bueno, pero ahí está. Entonces, ni uno me puede demostrar que yo quería derogar la ordenanza. Sí dijimos siempre modificarla, y la otra persona tampoco me puede demostrar que es un capricho y que es justo además, el día en que resulta que le doy la ordenanza, que según parece, si dice usted, que retiran las mamparas de la baldosa, hace el informe técnico el arquitecto. Pues evidentemente lo que queríamos es darle la documentación con el informe técnico del arquitecto. No para que dijeran, nos damos la documentación y es que nos falta el informe técnico del arquitecto. O sea, si hacemos una cosa, malo. Si hacemos de otra manera, peor. O sea, realmente ustedes no están contentos nunca con nada. Siguen sin decirme, bueno, espero que me digan cuáles son esas 2 propuestas que no cumplen la normativa autonómica, no sé cuáles normativas autonómicas hay muchas, y la del PSOE, cuál es lo que lo cumple. Por lo de pronto, nosotros le hemos presentado delante un informe técnico que dice que todo lo que pone esta ordenanza es compatible con el PSOE. ¿Vale? Bien, ahí tiene otro. Bueno, pues haberme lo dicho antes. Que, señora Lorenzo, que cumplimos con el compromiso, por supuesto, que nosotros empezamos y seguimos intentando cumplir los compromisos que decimos. Y por eso trajimos el plan de saneamiento, los presupuestos, las ordenanzas y ahora la ordenanza de terrazas, porque teníamos un compromiso con un colectivo, por supuesto, y porque hay que escuchar y decir que no. Y ustedes, para ir un poco, que voy acordándome de las cosas que dice, no tenían zonificación, tenían zonas de atracción inmediata donde le exigían a esas zonas quitarlos todos los que tenían, no por aplicar la ordenanza, señora Valencia, no se olvide. Ustedes sí tenían alguna fijación, no a favor de nadie, sino en contra de determinadas personas, no sé por qué, que en la baldosa, Plaza Libertad y esquina de Valentín Vigueira, con otra calle Carril, querían que quitaran específicamente las terrazas de allí. Solo faltaba poner en esa ordenanza nombres, apellidos y DNI de las personas que tenían que retirar las ordenanzas. Era lo único que le faltaba. Era una fijación suya o de su compañera hacia eso. Y hizo falta de diálogo. Mire, yo, con su anterior compañera, que fue la propulsora de esta ordenanza, que tenía un inicio y una filosofía perfectamente definida, que compartíamos, y se lo dije el primer día, dije, es compartido por nuestro grupo, determinar y regular el uso de las mesas y sillas porque es muy abusivo. Bien, una reunión tuve con ella, en donde estaban representantes de la Asociación de Hosteleros y algunos que otros afectados que no estaban en la Asociación de Hosteleros, que resulta que después son los que salieron en prensa criticando, decían que habían perdido 2 puestos de trabajo por haber quitado las mamparas en Carril, ¿de acuerdo? Y claro, ahora estamos hablando de generar empleo, pero resulta que está comprobado, según dicen esos hosteleros, que la ubicación y permitir colocar determinadas instalaciones auxiliares a las terrazas, que genera empleo porque tienen que tener personal para atender fuera de las... Y ahora resulta que se toma una medida para favorecer eso, pero no cuaja con la filosofía de los grupos de la oposición. Qué pena, ¿no? Entonces, realmente ahí es donde hay que ver lo que se dice un momento, lo que se dice justo en el punto siguiente, a cambiar todas las cosas. A anclar de forma fija y retirar. Yo no sé si ustedes han ido algún día y han salido de Villarcía, supongo que sí, pero si salen de Villarcía hay muchos concellos que tienen terrazas y me imagino que ustedes, como yo, cuando estamos
trabajando sobre eso, pues a lo mejor por la formación, por interés, te vas fijando en todo lo que hay por alrededor, y un anclaje fijo significa que cuando tú quieres poner una instalación permita la seguridad, y en ese momento, cuando hacen un anclaje fijo, los que no se pueden hacer anclajes fijos son, como dice la ordenanza y como decía, son los elementos del velador, que es la mesa, la silla y la sombrilla y el parasol. Esos no pueden estar fijos, evidentemente. Pero las instalaciones auxiliares sí pueden tener puntualmente un anclaje fijo para que no le vaya el viento, para que no le tire, y después quitar ese anclaje y plegarlas perfectamente, o retirarlas perfectamente. Perfectamente, es que bueno, si yo realmente no sé, yo lo he visto en concellos gobernados por el Bloque, en concellos gobernados por el PSOE, en concellos gobernados por el PP, no hay color político en esa permisión. Hombre, evidentemente cada uno tiene su plan general, y podrá permitir o no permitir eso. Pero por lo de pronto, ya que son tan exigentes, decía que llevamos un tiempo permitiendo que se incumpliese la ordenanza. No, me acusaba usted, señora Lorenzo, ¿no? Pues ustedes, no, pues fuiste tú. Bueno, es igual, cualquiera de los dos. El caso es que estaban acusando de que estábamos incumpliendo a este gobierno que se permitiese, o sea, el incumplimiento de la ordenanza. Pero es que desde el día 31 de octubre de 2009, hasta que hubo cambio de gobierno, el 22 de mayo, se incumplió continuamente cada uno de los puntos de la ordenanza. Y aquí nadie decía nada. Yo no escuché al señor Fajardo venir aquí a decir nada, ni a señor Lorenzo decirle a su compañera de patio, de butacas, pues realmente están incumpliendo la ordenanza, ni decía tampoco a ningún miembro del Partido Socialista, oye, Rosa, que están incumpliendo la ordenanza todo el día. Aquí se aprobó, es más, un año después, cuando tenía que entrar en vigor, empezaron ese consenso con los hosteleros para empezar a trabajar sobre la unificación del color y del material de las terrazas. Un año después de entrar en vigor. Es que aquí estamos jugando. ¿Qué me están diciendo? ¿Qué me están diciendo? ¿Cómo que no? Es que los datos están ahí. Y es más, ya que tanto estudio tienen, señora San Martín, García San Martín y señora Enzo, tan estudio detallado del PSOE, díganme ustedes cómo concedieron autorizaciones para todos los toldos que están instalados en Valdosa y en Rey de Viña y en Méndez Núñez y en Rosalía de Castro, en Castelao, todos y cada uno de esos toldos incumplen el PSOE. Todos. Ah, no se dieron cuenta antes. Ah, no, sí, se dieron cuenta. Pero es igual, ahora incumplen. ¿Eso se puede incumplir? Eso no. Hombre, es que no, todos incumplen. Todos incumplen. Pues si le dices al PSOE, que tanto conocéis, los toldos solo pueden ocupar 2,30 metros. ¿Vale? Bien. Pero resulta que ahora está... no. Eso incumplía y no pasaba nada. Solo es la modificación esta. Insisto, modificación. Nunca derogación, modificación. Y creo que la modificación... Y ustedes me decían que también tenían consenso con el sector. Por eso resulta que todo el sector incumplió durante año y medio la ordenanza que ustedes dicen que se ajusta a la totalidad de los ciudadanos y a la totalidad del sector. Y todo el sector la incumplió durante año y medio. Ese es su consenso. Esa es su exigencia, ese es su cumplimiento. Año y medio sin cumplir la ordenanza. Año y medio. No digo el total de la ordenanza, pero la ordenanza es para cumplirla en su totalidad. Puedes incumplir un artículo y ya estás incumpliéndola. Entiendo yo. Bien, pues se han incumplido durante año y medio. Y ahora vienen a decir que no tuvieron tiempo. Pero vamos a ver, ¿cuánto tiempo llevamos con la ordenanza en vigor? 2 años. Y ahora resulta que traemos, según dice usted, 5 modificaciones puntuales y me vienen aquí rechinando porque salimos del lunes para el jueves. Es que, vamos a ver, no tuvieron tiempo para estudiarlo del lunes al jueves. Entonces, ¿qué problema hay? ¿Qué problema hay? O sea, yo realmente, por lo de pronto, no le digo la contestación que tuve que escuchar de su compañera cuando empezábamos a hablar en el pleno aquel que se aprobaba y hablaba este portavoz, es decir, dame pereza contestarle, señor Foley. Pues yo nunca le diría eso. Esa es la diferencia, a lo mejor, del talante que usted decía, que había antes y del que hay ahora. Es diferente, bueno, pero son quien defendía esta ordenanza, ¿no? ¿Tenemos tiempo para estudiarla? Por supuesto. ¿Que teníamos compromiso con el sector de presentarla antes de final de año? Por supuesto, y vamos a cumplirlo. Y no vamos a retirarlo. Tenemos 30 días de alegaciones para hablar, porque si la retiramos, la llevaremos en enero o en febrero, cuando ustedes quieran, y retrasaremos. Ahora tenemos 30 días para hablar sobre las modificaciones que estimemos oportunas, para que no haya que demorar más en el tiempo. Si no hay alegaciones, sabemos que al cabo de 30 días queda aprobada definitivamente, ¿no? Si hay alegaciones, en el próximo pleno se dan las alegaciones y queda aprobada definitivamente. Bueno, yo creo que es tiempo suficiente, llega.
los 30 días del periodo de exposición pública para poder hablar y para poder sugerir, pues posiblemente, no, vamos, en absoluto negamos que pueda haber muchas cosas que mejorar en la ordenanza. Y a lo mejor, pues con más tiempo nos hubiese gustado, pues bueno, tener a lo mejor alguna modificación más ambiciosa. Bien, pero insisto, estábamos intentando ajustar esta ordenanza que está en vigor a la realidad de Villagarcía. Por eso la zonificación para abrirla, no para ir en contra de nadie, para intentar ir en favor de muchos. La diferencia de la zonificación nuestra con la suya es que la suya iba en contra de algunos y la nuestra intenta ir en beneficio de casi todos. Esa es la diferencia. Las zonas de actuación inmediata, solo estas que tenían los toldos, qué casualidad. Las zonas, las terrazas, las mamparas, a las que hace referencia que pusieron en carril, evidentemente lo que sí le voy a reconocer es que durante este verano, efectivamente, pues se ha incumplido la ordenanza y se han permitido muchas cosas, como cualquier otro verano anterior, O sea, no se incumplió más el uso y la permisividad en este verano que en el anterior, creo yo. Y si hay algún sitio que se haya habido un desfase de ocupación de vía pública respecto a años anteriores, díganme en dónde y a lo mejor estaría equivocado. No creo que haya sido indiferente a ninguno de los anteriores. Igual que permitieron ustedes en años anteriores, pues también permitimos nosotros en este año, porque realmente creo que las condiciones así lo requerían y además decíamos que para empezar a modificar íbamos a dejar pasar el verano para entrar a ajustar estas modificaciones. Y eso sí también lo dijimos públicamente y claramente. Aunque que estamos reconociendo públicamente que estamos dejando incumplimiento, bueno, y ustedes lo dijeron encubiertamente, o sea, al fin y al cabo estamos intentando con todo ese tiempo recibir sugerencias tanto de ciudadanos como de hosteleros para volcarlas e incluirlas en la modificación de la ordenanza. Creo que todo lo que ustedes quieran sugerir tenemos tiempo suficiente para hablarlo en periodo de delegaciones, estamos dispuestos a hablar con ustedes las veces que haga falta y creo que es mejor no retirarlo ahora, primero porque es un compromiso del Grupo de Gobierno y segundo porque tardaríamos más para aprobarlo definitivamente. Es que, ¿por qué le molesta que nosotros queramos cumplir un compromiso nuestro? No, o sea, nos recriminaste 3 veces. Es que es un compromiso, es que es un capricho traernos de... No, es que nosotros hemos quedado en intentar llegar antes de fin de año determinados documentos y los hemos traído. Y parece que fastidia que nosotros cumplamos los compromisos. Pueden gustar o no gustar, pero estamos cumpliendo compromisos. A diferencia de ustedes en el periodo pasado. Bueno, a diferencia de ustedes... Vale, muy bien. Nosotros cumplimos compromisos, sin hinchar nada. ¿Vale? Sin hinchar nada. Entonces, con el compromiso de poder hablar, y si no hacemos otro turno cuando las veces que queráis, del compromiso de poder hablar las veces que se necesiten durante el periodo de delegaciones, y ponemos reunión cuando sea, procedemos a votación. ¿Quieren tener otro turno de intervenciones? Bueno, dígame. Vostede, é dicir, nós ao vostede lle facemos preguntas e vostede non responde a ninguna, é dicir, solta un carrete, o carrete que vostede considera, pero realmente non contesta nada do que se lle pregunta, pero nunca. E vostede me fai a mí unhas preguntas, entón eu sí llas quero contestar. Vostede di que hai un informe do arquitecto técnico municipal. Da outra vez, evidentemente, a ordenanza se elaborou coa opinión e co criterio do arquitecto técnico municipal, que decía exactamente o mesmo que neste informe. O mesmo. Vostede o que non pode facer é unha lectura sesgada dese informe. O informe di que efectivamente é compatible co plan xeral, pero logo hai un segundo párrafo donde moi inteligentemente o arquitecto municipal pon que todas esas instalacións deberán contar coa licencia urbanística correspondente. E se existe unha norma superior como é o plan xeral de ordenación municipal que di que en Vilagarcía non se permiten os anclases fixos, pois usted interpretou como queira, pero non van a poder ser, por moito que establezan esa ordenanza, señor Fole. Entón, aí está, o sea, vostede me preguntaba, primeiro, a lectura que vostede fai do informe técnico. En segundo lugar, o tema dos anclases fixos contravén unha norma superior como é o PSOU. E logo me preguntaba cal era a outra cuestión que tamén infrinxía a normativa, neste caso a normativa autonómica, que é o das actuacións en directo, que tampouco é posible, pero vostede, é dicir, como ten o seu rollo interno, pois e o seu mundo, pois sigue aí con esa historia. Entón é un pouco o que lle quería aclarar. E logo que efectivamente vostede alardea en este momento de que está cumplindo cun compromiso, e eu, sinceramente, yo digo, non o entendo así.
Vostede tiña un compromiso, sí, pero un compromiso ben diferente do que hoxe trae a este pleno. E, de feito, está nas actas onde se aprobou definitivamente a ordenanza anterior, onde vostedes presentaron 29 alegacións, volvo a repetir, a ordenanza anterior, e que non se corresponde ni por asomo co que hoxe nos trae a este pleno. É o único que lle quero decir. Que pasa? Que un pouco, que decía a compañeira, un guiño cara a galería. É dicir, se trata simplemente de traer aquí unha proposta con unhas pinceladas, co fin de cumplir unha promesa que vostede lle fixo a unhas persoas que en aquel momento, pois, polo que fose, polemizaron moitísimo con esta ordenanza. Con unha ordenanza que, volvo a insistir, era unha ordenanza correcta e unha ordenanza ben acollida pola cidadanía. Nada máis. Moitas gracias. Sí, eu... Si quieres para una impresión fuerte, pero para la corporación, pues no hay... No, si quita por los ustedes. No. Entonces, vamos a ver el código para los hechos de punto no vale, ¿vale? No, si no, cuando a hacer que no contemos y no para nosotros. Vale, señor Macán. O sea, que yo quiero acabar con el chat. Eso es lo que vamos a hacer aquí. Sona que leva históricamente aguantando, pois tamén é preocupante que teña pensado que pode falar e que ao final non poda, e iso tamén é... Eu simplemente quería pedirlle respeto, porque vostede leva continuamente faltándolle respeto a esta organización e aos dous concelleiros que estamos aquí. Este concelleiro se asentou, eu creo que de 2 ou de 3 plenos en todos os anos que son concelleiro, e un deles foi porque tiña unha intervención de 7 horas, outro foi por unha prova diagnóstica e outro foi por un tema laboral absolutamente inaplazable. Por lo tanto, eu lle pedía respeto para que non interprete esas cuestións de outra forma, porque se falamos de ausencias falaríamos de moitas cousas. Entón eu lle pido que, por respeto, obvie ese tipo de
interpretacións das ausencias que non se corresponden coa verdade. Senón me vai a obligar a traerlle os informes das intervencións para que vexa que en algún momento que un non estaba neste pleno estaba nunha UCI, e creo que eso non é de recibo. Bueno, eu lle pido, por favor, que opie dunha vez ese tipo de acusacións. E despois eu simplemente, para insistir nese mecanismo que vostede ten de que parece que ahora as cousas cambiaron e xa nada parece o que era, vostede neste pleno nos estuvo repetindo moitas veces aquilo da realidade e a legalidade, e hoxe solamente queda unha cousa clara, que a vostede a realidade tamén lle supera a legalidade, porque nas temas das terrazas non fixo nada e había denuncias presentadas. Quería ver cal foi a resolución desas denuncias presentadas. Por tanto, estas cuestións hai que ter cuidado, porque todos os que estamos aquí temos un pasado político e unhas declaracións neste pleno, e vostede facía ese tipo de declaracións, e agora me gustaría que explicase como é posible que lle pasara a vostedes, que agora xa a legalidade non está por encima de todo, senón que hai circunstancias, hai temas, non? Entón, bueno, é bastante preocupante, pero eu lle insisto, a modificación da ordenanza vai a complicar a compatibilidade do uso lúdico e o uso hosteleiro, e tampouco é de recibo que vostede diga que este tipo de cuestións de non permitir terrazas elimina emprego, porque entonces poñamos unha terraza en todo o Río da Viña e nos empleamos todos aí, que eu tamén estou no desemprego a día de hoxe. Porque en realidade o que pasa cando se amplía o espacio útil de un local é que estás competindo con outros espacios útiles de outros locales, porque ao final o nivel de consumo nun concello é sempre moi semellante, e cando un non ten sitio no local vai a outro. Polo tanto, se distribuye o gasto hosteleiro entre máis hosteleiros, e iso é un análisis que parece que aquí ninguén está facendo, non? E iso hai que terlo en conta, porque se vostede se saca desas zonas que aquí zonificamos e pregunta aos hostaleiros que pasa cando alguén non ten o seu local hostaleiro en zona pública que é de todos e polo tanto ten menos espacio, resulta que esa xente se desplaza a outros lugares hosteleiros que non teñen a sorte de ter unha calle peatonal diante, e iso é reparto do ingreso dos hostaleiros, e é algo que deberían de ter en conta, e parece que se obvia. Por tanto, bueno, eso hai que analizalo, e dunha forma bastante importante. E eu o que sí que lle insisto é que lles pido respeto, porque estou farto de escoitar como Esquerda Unida insulta non sei que, e resulta que pleno tras pleno eu non fago ningún insulto máis que valoracións políticas, aquí se me dice que teño que ir ao médico, que me falta non sei que, bueno, por favor, un pouco de respeto, porque senón, a partir de agora, o nivel lingüístico vai a ser tamén semellante desta parte, e espero ser máis educado do que demostran ser vostede co resto de concelleiros desta corporación. A mí non me molesta que vostede faga as cousas sempre cando as faga ben. Aquí non lle está criticando por traer a ordenanza, estamos criticando porque trae unha ordenanza que non resolve e que incumple a normativa. É o que lle estamos criticando, nada máis. Non recolle temas importantes, como dixemos antes o tema das anclaxes, deixa aberto un montón de posibilidades de xeito arbitrario que non sabemos, entón se postos a regular a actividade, fagámoslo ben. É o único que lle pedimos. Eu alégreme que vostede traballe, que traballe moito, porque outros o fixemos moi mal. Pero bueno, o vosso partido tamén ten unha historia e tamén ten unha xestión en outros sitios, e aquí tamén. E tamén o coñecemos, porque tamén falta un pouco escoitar que fixemos isto aquí, que fixemos isto alá, e que arruinamos aquel sitio, que esgotamos o outro. Aquí este concello, estes cidadanos de Vilagarcía teñen unha serie de servicios, equipamientos e demais que foron esforzo de moitos anos de goberno socialista. E cando vostede fala das casas de cultura é un exemplo, o auditorio, o ter unhas rúas humanizadas como temos, por certo, que vostede votou en contra, que ahora mismo temos que regular tamén co tema das terrazas. Entón, un mínimo de respeto, porque parece que aquí vostedes o fan moi ben, e se nos poñemos a buscar exemplos, vamos aquí a Vilanova, ou se non, imos a Madrid, que é o concello co burato máis importante que ten este país. Así que non dean lecciones, porque tamén teñen moitos erros, e os cometen, e acertos tamén. E o que lle digo, nos alegrámonos de que vostede faga o traballo, pero que o faga ben. Entón, vemos que este documento non reúne as condicións para resolver a problemática que temos ese día que temos as terrazas. Pois, non o quere deixar en riba da mesa, pois tenemos que negociar a posteriori. Vostede mañá sairá dicindo que sí que cumpriu, aínda que este documento está aberto porque ten flecos por todas partes. O único que lle pedimos é que nos chame, nalgúna ocasión,
non solamente para sentarnos na xunta de portavoces cando ni siquiera nos dá toda a información, porque como ben lle dixen antes, na última xunta de portavoces vostede non falou para nada a ordenanza de terrazas, nos sentamos, dialogamos e cada un expón o seu punto de vista, como fixemos cos orzamentos, que lle pasamos unha proposta e nin contestou. Eso é o seu talante. O único que lle pido é que cambie de actitude, porque é evidente que agora mesmo teñen unha maioría holgada, pero non actúen vostedes con esa prepotencia coa que están facendo. Teñan en conta que nós estamos aquí representando unha parte importante da cidadanía. Nos chama, nos consulta e llevamos o noso parecer. Se vostede acepta ben, pero polo menos teña a deferencia de cara a galería tamén de chamarnos en alguna ocasión, porque estamos dispostos a colaborar con vostede. Estamos dispostos. Cos orzamentos estábamos dispostos a colaborar con vostede. Xa yo dixo no primeiro día que me sentei con vostede, que compartí o recorte. Ahora, fagolle unha proposta de incremento, non me ten en conta, nin me di nada, pois non lle vou votar, evidentemente, porque eso non é consensuar. Pois o mesmo pasa con isto. Consensuemos, sentémonos, demos mostras á opinión pública de entendemento. Vostede ten boas ideas, pero os demais tamén as temos. E vostede comete erros e nós tamén. Pero entre todos podemos facer un traballo máis serio. Nada máis. Moitas gracias, señora García San Martín. Pero si quero decir unha cousa, que es, si realmente quiere que trabajemos tan codo a codo, lo que pasa es que habrá que estudiar las cosas y habrá que leerlas, porque si me dice, Tania, déjame hablar, por favor, si me dices que realmente toda vuestra aportación, de todo el presupuesto, de todo el plan de saneamiento y de todas las ordenanzas, es decir, que queréis colaborar para eso, es dar la impresión, y no es por falta de respeto, que tuvisteis que mirarlo a toda prisa y cambiáis 3 partidas de un lado para 3 de otro, que ya os dijo el concejal lo que no se podía hacer. Entonces, de 3 vais de todo el grueso del documento, os centráis en eso y solo por eso decís estamos dispuestos a apoyarlo, y eso es lo que os voto en contra. Evidentemente se ve que no tenéis intención ninguna de apoyarlo y había que buscar alguna excusa para votar en contra. Y Juan, yo no creí realmente que personalmente fueras a publicitar tanta demagogia en el tema personal. Tú sabes perfectamente a qué día me refiero del día que faltaste. Ni ese día estabas operado, ni en UCI, ni con estornudos, ¿vale? Entonces el respeto en mí, en ese sentido, siempre es máximo. Y en ese caso yo creo que tú di pruebas suficientes para saber el respeto que tenía en ese sentido, ¿vale? Entonces el día que tú faltaste, y lo saqué, porque fue el día que se aprobó la ordenanza de terrazas, no sé, evidentemente ni me importa dónde estabas, pero ni estabas en la UCI, entonces no vengas ahora con ese cuento y con esa historia, muy importante, pero para ese día es una excusa de que aquí estamos faltando respeto, porque yo estoy escuchando de ti constantemente que compra a la gente, que vulnera la democracia, y que gracias a determinadas compras y ventas de puestos, estamos aquí gobernando, ¿vale? Y aquí gobernamos porque 8.000 y pico personas nos votaron. ¿Vale? Y estamos gobernando por eso. Y después democráticamente hacemos los pactos que nos dé la gana. ¿Vale? Entonces, ¿podrás compartirlos o no? ¿Podrá gustarle a la gente o no? Pero son totalmente democráticos. Entonces, aquí no se compra ni se vende nadie. Y tú constantemente nos lo estás diciendo. Y eso es un insulto. ¿Vale? Y eso es un insulto. Porque está diciendo que esto estamos vulnerando. Estoy hablando con Juan, por favor. ¿Vale? Eso, que fue el que me comunicó. Eso es un insulto. ¿Vale? Bien. ¿De acuerdo? De esta propuesta, votos a favor de la aprobación inicial de la modificación de la ordenanza reguladora de actividades de ocupación de terrazas de uso público con mesas y cadeiras. Votos a favor. Votos en contra. Abstenciones no hay. Queda aprobada la aprobación inicial, con ese compromiso de empezar a trabajar durante el periodo de acciones para revisarla en su contenido. Seguimos en el punto 24. Aprobación se procede a la moción presentada por el Grupo Político Municipal de BNG sobre anulación de la tarjeta sanitaria a las personas desempleadas y sin recursos económicos. Secretaria. Ahí. Dictamen emitido por la Comisión Informativa de Obras e Servizos en reunión celebrada o día 27 de decembro. Dase conta da moción presentada polo Grupo Municipal do BNG coa data 29 de novembro, no que propoñen o seguinte. Proponlle ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo.
instar a Xunta de Galicia a primeiro retirar de xeito inmediato o protocolo que desenvolva a orden de 5 de setembro de 2011 publicada no DOGA do 9 de setembro. Segundo, restituir todos os dereitos das persoas que foron prexudicadas polo mencionado protocolo reactivando as tarxetas anuladas. Terceiro, evitar que os cambios burocráticos que se deban realizar repercutan no exercicio dos dereitos sanitarios da poboación galega. Os representantes dos grupos políticos municipais do BNG, PSDG, PSOE e Esquerda Unida informan favorable. Os representantes do grupo político municipal do PP din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a aprobación da moción presentada polo grupo político municipal do BNG sobre anulación da tarxeta sanitaria ás persoas desempregadas e sen recursos económicos. Señora Rodríguez Arias, señora, ¿quién va a intervenir por Castro Otón? Señor, perdón. De todas formas, si quere paralizar o pleno, porque habíamos planteado na reunión previa, eu estaría disposto a que esta ordenanza fose posposta para o próximo pleno ordinario. Sí, a moción, sí. Bueno, recorde que queda pendiente desa trata. Gracias, señor Castro Otón. Con la proposta retirada por el propio grupo que ha presentado para el próximo pleno. Pasamos ao último punto do orde do día, que é examen das reclamacións presentadas e aprobación definitiva, no seu caso, da modificación dos estatutos da Fundación Pública de Servicios Deportivos Municipais. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Obras e Servizos en sesión celebrada o día 27 de decembro. Dase conta da proposta do presidente da Fundación de Deportes do teor seguinte: vistas as reclamacións presentadas polo Grupo Municipal Socialista do Concello de Vilagarcía de Arousa a modificación dos estatutos do organismo autónomo Fundación Pública de Servicios Deportivos e unha vez estudiadas proponse: primeiro, no relativo aos capítulos 2 e 3 na determinación do número total de conselleiros con voz e voto, así como das súas designacións, xa foi debatido no pleno do Concello en sesión de data 31 de 10 de 2011, no que se aprobou inicialmente a modificación dos devanditos estatutos, considerando que todas as entidades de ámbito deportivo e social están representadas no órgano consultivo. No relativo ao capítulo 3, no que solicita que o señor presidente ou a persoa que delegue será responsable da correcta organización e funcionamento da Asamblea Xeral do Consello Consultivo, debe ser o propio órgano a través do seu regulamento interno quen estableza e sempre cunha figura de asesoramento pero non de responsabilidade. Terceiro, por último, no relativo ao capítulo 2, artigo 12, no que indica que o Consello Reitor celebrará sesións en vez de trimestralmente cada 2 meses, indicar que no mesmo artigo se establece que, extraordinariamente, cando así o acorda o seu presidente ou solicita un terzo dos compoñentes do Consello Reitor, que deberá celebrarse nun prazo máximo de 7 días hábiles á solicitude, polo que ao longo de cada exercicio poderánse convocar as reunións extraordinarias que se estimen precisas. Polo anteriormente exposto, proponse a desestimación das reclamacións presentadas e a aprobación definitiva dos estatutos da Fundación de Deportes, tal e como quedaron aprobados na sesión do Pleno de data 31 de 10 de 2011. Non habendo intervencións na comisión, sométese este asunto a votación co seguinte resultado: os representantes do Grupo Municipal do PP informan favorable a desestimación das alegacións e a aprobación dos estatutos, e os representantes dos grupos políticos municipais de BNG e Esquerda Unida din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense. O representante do Grupo Político Municipal do PSDG-PSOE informan negativamente a proposta do presidente da Fundación. En consecuencia, por maioría, infórmase desfavorable a desestimación das reclamacións presentadas e, polo tanto, tamén favorablemente a aprobación definitiva dos estatutos da Fundación de Deportes, tal e como foron aprobados inicialmente polo Pleno da Corporación de data 31 de outubro de 2011. Tengo un turno de intervención ao grupo que presenta as alegacións, señor Serén. Gracias, señor alcalde. Señor alcalde, señores concelleiros, concelleiras, señor Ríos, o noso grupo municipal lamenta a desestimación das nosas alegacións a proposta de estatutos da Fundación Pública de Servicios Deportivos Municipais do Concello de Vilagarcía de Arousa, que foron feitas
como consecuencia do noso exercicio de responsabilidade e a suxerencia de integrantes de colectivos e axentes que inciden de forma activa e salientable na vida deportiva municipal e que se ven discriminados na composición do órgano colexiado de goberno da Fundación. Asemade, a nosa proposta de redacción pensamos que resolve posibles diferencias de interpretacións que no futuro poden traer complicacións á hora de elixir os componentes ao Consello Reitor por parte do órgano consultivo. Teríamos que ver o artigo 10 e así despois está claro que hai para a noso entender un fallo de redacción. Se facemos un pouco de memoria e recordando as palabras do señor alcalde no debate mantido sobre os estatutos, temos que dicir que o noso grupo si entende o que quere e o que dice, e por esta razón sabemos que estes estatutos supoñen un retroceso democrático e de participación importante. É dicir, que os colectivos marxinados están representados de igual maneira que os clubes e asociacións deportivas, e faltar a verdade é un insulto á intelixencia. Tampouco tendemos a razón de non ser convocada a Fundación de Deportes nestes 7 meses de goberno, xa que están en vigor uns estatutos que hai que cumplir. Creemos que a falta de fe na Fundación, e isto o vou decir como diría un dirixente noso, sin acritude, e o menosprecio amosado por este órgano de participación en máis dunha ocasión é a causa delo. Ademais, os actuais estatutos, no seu artigo 16, apartado E, indican expresamente que todos os membros da Xunta Rectora cesarán cando remate o mandato da Corporación Municipal, quedando en funcións ata tanto non se designe unha nova Xunta Rectora. Isto creemos que supón un grave incumprimento das funcións que lle compete ao actual grupo de goberno. Polo tanto, este é un exemplo claro de falta de democracia neste Concello. Polo que considero bastante desafortunada a recente intervención neste pleno de hoxe en día por parte do señor alcalde a pregunta formulada polo meu compañeiro de grupo sobre a convocatoria e constitución da Fundación de Deportes. Para rematar, é unha mágoa que a Fundación non se puidese reunir para aprobar a proposta de orzamento como así o recollen os estatutos en vigor e a súa nova redacción, os que pretenden aprobarse no día de hoxe. Supoño que sería a consecuencia, unha vez máis, da confusión que teñen vostedes de interpretar a xilidade burocrática con control totalitario. Moitas gracias e nada máis. Gracias, señor Serén. Señor Garrigós. Gracias, señor alcalde. La verdad es que creo que en este caso los estatutos están, y con el grupo del PSOE creo que están más que dialogados, más que debatidos. Hemos hablado mucho y largo y tendido, ya lo saben, siempre he sido en ese aspecto y no me pueden negar que he sido dialogante en este aspecto. Decimos y sigo que tenemos un criterio muy parecido en lo que es la constitución de los estatutos, y lo sabemos. Que tengamos pequeños matices no quiere decir que hay grupos de entes sociales, entidades sociales que quedan excluidos de la Fundación de Deportes. No es cierto. Por primera vez creamos un órgano consultivo donde aúna a todas las entes sociales y deportivos, los aúna, y dentro de ellos van a tener la capacidad de reunirse, de redactar un reglamento de régimen interno para su funcionamiento, donde todos tienen voz y tendrán un representante, pero ese representante será la voz de todos ellos. Hasta ahora la Fundación de Deportes nombraba, cada vez que se constituía, cuando se constituía en la legislación se nombraba, y la comunicación no fluía en ningún sentido. De hecho, aquí tenemos un ejemplo claro. Se suprimen las subvenciones y nadie se entera, ni siquiera los clubs se enteran de que tienen conocimiento de que eso pasa. Estamos intentando consensuar, hacer un órgano consultivo donde todo el mundo esté representado, tenga la capacidad de organizarse. Tengan esa capacidad. Para eso se ha redactado una propuesta de reglamento de régimen interno de desarrollo, donde realmente nosotros creemos, y a petición de la gente creo que tenemos una capacidad de ayudar
tutelar en este caso y asesorar, pero no controlar el funcionamiento. No creo que no sea nuestra función. Creo que los entes deportivos y sociales tienen la capacidad suficiente para organizarse, autoorganizarse, opinar en libertad y plantear sus reivindicaciones y sus funciones dentro de este órgano rector que va a ser el Consejo Rector, que van a tener participación y va a tener todo el mundo voz. Tiene voz y voto van a tener por medio de sus representantes que anteriormente le han transmitido. Es una forma de que haya una comunicación activa y que haya un dinamismo dentro del ámbito deportivo de Villagarcía. Yo la verdad es que en el ámbito político a veces no entro, pero llega un momento que cada uno tiene que entrar. Que me diga que es un retroceso democrático y que en algún momento, el primer día que me dijo que era un dominio político férreo, me manifestó el primer día cuando convoco esto. Solo quiero que vean. Propuesta de estatutos del IMD, un organismo autónomo de Pontevedra, consensuados, BNG y PSOE, que se van a llevar tal. Le leo el órgano rector, quién es, para que vea lo que es un dominio, lo que va a ser un dominio férreo político y tal. Presidente, vicepresidente y 8 vocales designados por la Junta de Gobierno Local del Concejo de Pontevedra. Se acabó. Este es el órgano, el Consejo Rector que se propone. Y me dice usted que ideológicamente y políticamente esto no es. A ver, estamos haciendo un planteamiento real. Hemos hecho un planteamiento, un cambio que realmente no discrepa tanto con lo que había antes en el planteamiento. Es un órgano que creo que es una función que el órgano creo que es de un acierto, donde todos los entes sociales y deportivos tengan capacidad de hablar, reunirse, manifestarse, como lo están haciendo últimamente, con el revuelo que se está planteando últimamente con el tema de las subvenciones. Son capaces de reunirse, presentar propuestas y mantener reuniones. Y eso es lo que queremos, que se manifiesten libremente y que participen activamente en la práctica o en el desarrollo de la actividad deportiva. No creemos que sea mucho más allá. Luego, este órgano tiene la capacidad, ahora mismo tiene la capacidad de reunirse trimestralmente y la capacidad de convocar una junta extraordinaria cuando se necesite, que hay momentos que van a ser necesarios elaborar, habrá que valorar si el reglamento de uso de instalaciones es adecuado o hay que ubicar hay que aumentar algunas cosas, el tema de las subvenciones, pues todas las enmiendas que tal, yo creo que serán los momentos oportunos para que todo el mundo se manifieste y seamos capaces de reunirnos extraordinariamente. Por otra parte, la información de la Fundación es pública. El que quiera, si es que creen que hay un oscurantismo o que hay una discriminación o que hay un marcaje férreo político, que vengan, lo vean, si es que es público, si aquí no se está escondiendo absolutamente nada. Y lo único que queremos en este aspecto es participar, y nos gustaría. Creo que no me estoy manifestando en ninguna idea en contra de lo que manifesta. He hablado largo y tendido en este caso con el Grupo Socialista, he hablado con saben que diferimos en pequeños matices, es cierto. Y lo que no entiendo es que me comentéis ahora, que manifestéis que hay un menosprecio a esta institución. Pues me gustaría sinceramente, porque no lo entiendo. Y la verdad es que nada más, no es el afán aquí de decir que hay un dominio político, sino que está justificado, que creo que este órgano consultivo, creo que todo el mundo y todos los entes van a tener la capacidad de hablar, manifestarse y sinceramente incluir cosas y aportar cosas hacia el deporte, y que tenemos que escuchar, y que van a estar representados en el órgano que va a regir el deporte en Villagarcía, dentro de esta fundación de deporte. Y nada más, espero, sobre todo me gustaría que me aclarase sobre todo el tema ese, de que aquí no hay un control totalitario y que no hay el menosprecio a la fundación. Me gustaría. Sí, por favor. Home, eu creo que é moi fácil. Si como antes indiquei, o Consello... ¿sí? ¿Perdón? Sí, no, simplemente é un matiz moi pequeno, porque dixo que quería que yo explicara simplemente ese matiz, non? Acabo de decilo claramente que os actuais estatutos que están en vigor, mentras non se demostre o contrario, verdad? Din claramente que o Consello Reitor continúa, a Xunta Reitora continúa en funcións hasta que non se nomee unha nova Xunta Reitora, se non
se constituye, aí é que realmente aí eu creo que unha falla democrática. Perdonacho, digo con toda a amabilidade que podo, Luís, é dicir, é unha responsabilidade túa non haber convocado esa xunta rectora para que, entre outras cousas, pois poidan aprobar o orzamento, verdad? E poidan efectivamente saber que tipo de subvención se lle vai a corresponder aos clubes. Non acuses agora o tema das subvencións cando tiñades vos representantes no anterior goberno nesa xunta rectora, co sabían si os clubes e os clubes estaban tamén ali representados. Entonces realmente non sei a queren decir de que os clubes non tiñan información de que se quedaban sin subvencións, porque estaban representados, igual que estaban representados todos os grupos políticos nesa xunta rectora. Simplemente por eso me parece antidemocrático que un órgano que tiña que estar constituído que non o estea, nada máis. Gracias, señor Serén. ¿Quién quiere intervenir? Bien. Bueno, se non entendemos mal, as diferencias entre o que propón o grupo do PSOE e o que quere sacar adiante o grupo de goberno son, pois, bueno, o chocolate do loro, que diría outro. É dicir, estamos a falar de 2 representantes máis e que a reunión, en vez de haber 4 anos, haya 6. Eu non me atrevo a decir que isto sea un recorte de dereitos democráticos, pero desde logo que sí me atrevo a decir é que están vostedes perdendo pois unha oportunidade de consenso. Eu esperaba que este fora o único asunto onde puderamos aprobar algo por unanimidade, como decía Paco fai un momento, non? Bueno, vostedes non queren así. Si isto vai a ser o devenir destes 4 anos de aprobar todo coa maioría dos 11 e tal, pois a veces un se pregunta pois que pinta aquí, non? Entendo, repito, que as diferencias son mínimas e, bueno, votaba de menos, pois eso, non? Chegar a un consenso mínimo, porque realmente, pois eso, o que estamos a discutir non é en absoluto trascendente. Nada máis. Señor Abín, hai unha intervención máis. Procedemos a votación. Sí. Las diferencias son mínimas, pero creo que han sido largamente dialogadas. Y yo creo que es cierto. No es que quiero ni protagonismo, ni quiero autoritarismo, ni quiero que sea, como bien se ve a comentar aquí, presidencialista, que no es exactamente. Creo, sinceramente, que está representado esto. Y algunas veces hemos hablado aquí en este caso de porcentaje, que no es ya ni caso de porcentaje ni de porcentaje. Creo que la gente, los grupos van a tener la posibilidad de manifestarse, creo, sinceramente, con este tipo de estructura. Pero lo que no podemos hacer es sentenciarlo antes de empezar a funcionar, que lo hemos sentenciado. Parece que no vale para nada, que no vale para nada. Está estudiado, está revisado de muchas partes, con muchas opiniones, se ha tenido en cuenta. Y me parece que creo que puede ser una oportunidad, y no voy a menospreciar el anterior, ni he criticado el anterior, ni he puesto nada en el anterior, de la anterior fundación, no he dicho nada, pero creo que este proyecto y que esta forma de tal, creo que puede ser muy válida para el deporte en Villagarcía. Sinceramente creo en eso, y creo que se ha planteado un desarrollo, se ha enseñado a todo el mundo, se ha mostrado, nada más. No es que sea un empeño personal, que no es un empeño personal, y lo sabe, y la gente que me conoce lo sabe que no es un empeño personal. Creo que está justificado y no quiero, la verdad es que no quiero entrar en más valoración, y lo siento sinceramente, que lleguemos a estos momentos y que no seamos capaces en tan poquito margen de llegar a un acuerdo. Pero no es un empeño personal, sinceramente no es un empeño personal, y no es un empeño de tal, sino que creo que está razonado y que lo hemos dialogado, nada más. Y gracias. Entonces procedemos a aprobación definitiva da modificación dos estatutos da Fundación Pública de Servicios Municipais. Votos a favor, ¿no?, da aprobación definitiva nos termos que presentou o concelleiro. Votos en contra. Abstencións non hai. Queda aprobada por os votos do Grupo de Goberno. Nada máis, durante a sesión, aos que non vexan aquí en adiante, pois desexoles un feliz ano novo.